Muy bien, muy buenos días. Vamos con el primer pleno del año, cuando es 16 de enero. Un poco tarde ya para decir feliz año, pero feliz año a todos. En este pleno contamos con la ausencia recurrente del concejal socialista Paco Rodríguez, exalcalde, que en este nuevo año 2026 sigue sin dignarse a aparecer por los plenos del Ayuntamiento de Ourense, algo vergonzoso. Y en este pleno tenemos también la ausencia de la función interventora. Han sido convocados, obviamente, pero no han podido venir por distintos motivos, tanto él como la viceinterventora. En cualquier caso, están convocados, no es necesaria su intervención y tampoco hay ningún asunto, digamos, de calado en el que tuvieran que informar de alguna ilegalidad concreta. O sea que se puede desarrollar la sesión plenaria. En el orden del día tenemos 5 mociones y un punto de la parte resolutiva. Y nada, vamos ya a empezar entonces en este primer pleno del año, pleno ordinario del año de enero, en este año preelectoral. Suponemos que este año ya empezará a subir un poquito, a caldearse un poco más el ambiente. Supongo que empezará a haber un mayor ratio de insultos en cada pleno, pero esperemos que hasta el año electoral, que es el 2027, esperemos que no se llegue a las manos, si no tendríamos que hacer algún receso. Bueno, vamos allá. Orden del día para sesión extraordinaria en sustitución de ordinaria no Pleno do Concello de Ourense, cando é 17 de xaneiro de o ano 2026 aprobamos primeiramente as actas. Hai 3 actas que temos que aprobar, se non hai ningunha discrepancia e ningunha declaración que te queiran tomar a palabra, aprobamos as 3 actas de golpe. Votos a favor? Unanimidade dos presentes, nas 3. Posta en coñecemento das resolucións ditadas dende a data da realización do último pleno, en especial dos seguintes decretos. Decreto número 9416 do 1 de decembro do ano 2025, para avocar temporalmente para a alcaldía as funcións da área de seguridade ciudadana durante o período comprendido entre o 1 e o 5 de decembro do ano 2025, ambos os dous incluídos. Decreto número 10214 do 19 de decembro do ano 2025, da alcaldía sobre a delegación de competencias da alcaldía nos concelleiros e na Xunta de Goberno local. Punto número 3, posta en coñecemento do informe de tesorería sobre o período medio do pago correspondente ao mes de novembro do ano 2025. Que, como ustedes xa habrán visto, pois, caíu drásticamente o período de pago, co cual abreviouse moito o tema de pagos de facturas. Vamos xa ca parte resolutiva. Na parte resolutiva temos que facer primeiramente o que se vai facer, vamos, neste punto, é unha validación da ratificación da aprobación do anexo de xornada xeral e ordinaria modificación do artigo 16 do acordo regulador das condicións de traballo dos empleados públicos do Concello de Ourense e do Consello Municipal tamén de Deportes. E nada máis, co cual ten a palabra o señor secretario, despois pasamos o turno de intervencións e votaremos. Entón, señor secretario, cando queira. Ben, bo día. O asunto foi ditaminado na comisión de pleno de 9 de xaneiro de 2026, con 3 votos a favor do Grupo de Democracia Ourensá e 5 abstencións do resto de grupos, dictaminándose favorablemente a seguinte proposta de acordo. Primeiro, validar na súa integridade en todos os seus extremos o apartado primeiro do acordo adoptado pola Xunta de Goberno Local na sesión extraordinaria de 14 de outubro de 2021, punto 22 do orden do día, no que, bueno, cuxo contido consta reproducido. En primeiro lugar, se ratificaba o acordo da Mesa Xeral de Negociación de 8 de outubro de 2021, acadado cos sindicatos CSIF, CIG, UGT, SPPME e SAP, sobre modificación do artigo 16 do acordo regulador das condicións de traballo en materia de xornada, e se incorporaba como anexo dito acordo regulador o cadro horario da xornada xeral. Consta a redacción nova que se dá ao artigo 16 e, en segundo lugar, o anexo coa regulación detallada da xornada xeral, non? Segundo, a presente avaliación presentarase ante a autoridade laboral competente aos efectos do rexistro do depósito posterior publicación no Boletín da Provincia, de conformidade co disposto no artigo 38.6 do texto refundido da Lei do Estatuto Básico de Empregado Público e 154.6 da Lei do Emprego Público de Galicia. Terceiro, o presente acordo de validación entrará en vigor a partir do día seguinte da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia. E cuarto, dar traslado do presente acordo ao órgano xudicial executante de sentencia para o seu coñecemento e efectos. Xa está. Moi ben. Bueno, pois o que traemos hoxe aquí a pleno é realmente un exemplo de lo que es toda lo que es lo que llaman ahora, no sé cómo se llama, warfare, algo así, o sea, el rollo de la guerra jurídica y todo eso. Y lo que significa realmente el caos jurídico que se vive en España, principalmente, que es un país tremendamente burócrata, pero especialmente en el ámbito de lo contencioso administrativo. Me decían los letrados que en el tema penal en España pues están bastante claros, no deja mucho lugar a las interpretaciones, lo que sí en el tema penal es clave las pruebas, es decir, el factor de prueba. En el tema también mercantil, en el tema de alquileres y todo eso, pues parece que está todo bastante arreglado. Yo lo decía porque yo del único tema que entiendo es el tema electoral, y yo veo que cuando son elecciones y hay que cumplir con los requisitos electorales y presentarse a las elecciones y concurrir, y hay un día, pues nunca suele haber problemas de ningún tipo. Aparte, la justicia está obligada a resolver, obviamente, en el tiempo del calendario electoral, y va todo tremendamente rápido y apenas hay, si hay algún fallo claramente, pues se detecta qué fallo es, se tiene que corregir, pero no entramos en una guerra jurídica como la que ocurre en otros ámbitos, principalmente en tema de todo lo que compete al contencioso administrativo, ¿no? Y tal. Entonces, cuando llegamos a ese tema, es realmente una auténtica locura y es un tema de abogados en donde algunos de ustedes dirán, mire ustedes qué chapuzas son el grupo de gobierno que tenemos que traer esto aquí, cuando realmente lo hicieron mal. Nosotros no hicimos nada mal, nosotros hacemos lo que nos dicen los abogados, que son los que van a los que llevan este tema. Ayer trajimos, por ejemplo, aquí en la Xunta de Gobierno local, unas sentencias laborales y un trabajador nos llamó y me dijo a ver si podíamos hacer algo de no apelar, porque la cosa estaba clara, no sé qué. Y dije yo, no, nosotros no podemos no apelar, tenemos que hacer lo que nos digan. Hombre, podemos tomar la decisión de no apelar, pero no puede ser una decisión arbitraria, tenemos que basarnos en algo. Entonces, si los abogados de la casa dicen que hay que apelar, pues nosotros tenemos que apelar. Entonces, realmente, tuvimos que apelar, por ejemplo, ayer unos temas que trajeron aquí a Xunta Local que tenemos que apelar al TSJ. Con esto, ¿qué le quiero decir? El tema, por ejemplo, del tema de los pliegos. Como ustedes saben, los pliegos de la basura se están a punto de adjudicar. Que, por cierto, el BNG había sembrado dudas sobre que el tema del bus se le dio a dedo a la empresa Gavilanes porque eran amigos. ¿Qué tienen que decir ahora de que parece que el favorito es Copasa? También son amigos. Lo digo, pues no. No, tendrás que contestarlo tú. Resulta que si gana alguien que supuestamente es amigo mío, aquí hay gato encerrado. Y si gana alguien que no se ha puesto mi amigo, ¿ahí qué pasa? Bueno, eso demuestra simplemente que es una acusación, obviamente, sin fundamento y donde están acusando además a los funcionarios. Con esto que yo qué le quería decir. Le quería decir que cuando en el pleno de la basura hubo una impugnación que se aceptó y luego otra impugnación que no se aceptó en el Tatgal, ¿no? Y se hace, obviamente, para retrasar, retrasar, retrasar. Nosotros sospechábamos que quien hizo eso, pues obviamente son muchas de las empresas interesadas, que lo hacen, porque además estaban apelando empresas que no tenían nada que ver con el tema. Una que no concurrió. Bueno, con esto que le quiero decir, que recuerda que una reunión en la alcaldía de los jurídicos diciendo cómo había que hacer el pliego de la basura y no se ponían de acuerdo los jurídicos del concello sobre qué era lo legal y lo que no, de cómo hacer el pliego. Y yo decía, si no se ponen de acuerdo de cómo hay que hacer el pliego, ¿cómo no va a haber impugnaciones después? ¿Cómo no va a haber a tirar un pliego abajo? ¿Cómo no vamos a tardar en sacar un pliego 4 años si los jurídicos de una administración pública, el ayuntamiento de todos lados, no se ponen de acuerdo si, por ejemplo, en las horas laborales se debe computar esto, no la otra? Esto es una locura total. Bueno, en el año 2021, que es lo que trae aquí, era por meterlo en centrar el tema, en el año 2021 se negoció la jornada laboral y se tuvo la mayoría de los sindicatos el consenso, excepto Comisiones Obreras y USO. Entonces se hizo, una vez que se negoció la jornada laboral en el año 2021, se llevó la ratificación, para ratificarla, se llevó a la Xunta de Goberno Local, porque los jurídicos del ayuntamiento, los que nos asesoraban, decían que había que llevarla a la Xunta de Goberno Local. Entonces se hizo por la Xunta de Goberno Local y no por el Pleno, como lo traemos hoy aquí. Entonces denunció, de los sindicatos, denunció Comisiones Obreras. Entonces, lo que ocurrió en esa negociación es que hubo una sentencia y se acordó que la primera estimación es que era que había que ir a pleno, ¿no? Sí, entonces la primera es que le dan la razón y le dicen que tenía que ir a pleno, que no tenía que ser solo por la Xunta de Gobierno local. Entonces nosotros apelamos al TSJ y el TSJ dice, le da la razón a los técnicos del Ayuntamiento de Ourense, que es competencia de la Xunta de Gobierno local. Fíjense ya la locura en la que estamos viviendo. Por un lado, aquí en el Ayuntamiento de Ourense, de todos los sindicatos, solamente uno dice que está la cosa mal hecha, ¿vale? Denuncian, ganan aquí en primera instancia. Entonces, apelamos al TSJ y el TSJ dice que no es el Pleno, sino que es el Concello de Ourense. Pero en una interpretación tremendamente rara, dicen que esta negociación realmente no es independiente, sino que es una modificación De otra que ya se había hecho. Entonces, como ya se había hecho otra que había sido por pleno, entonces realmente este sí que tenía que ser por pleno, aunque la competencia en las renovaciones de horario y todo eso la tiene la Junta de Gobierno local, como esta, ellos entienden que es una modificación de una anterior, una revisión de una anterior que sí se hizo en pleno, entonces sí tendría que ser el pleno. O sea, una cosa rarísima, ¿no? Apelamos al Supremo y el Supremo pues dice lo mismo del TSJ, que es competencia de la Xunta de Gobierno local, que no es competencia tal, pero que no tiene interés casacional, con lo cual no se lleva a apelar al Supremo. En fin, en cualquier caso, entonces, al final dice que es de pleno, y lo que traemos hoy aquí, pues es realmente eso, traerlo aquí a pleno, porque ustedes imagínense, los jurídicos del Ayuntamiento de Orense entendían que esto era de la Xunta de Gobierno local, y de hecho el TSJ también y el Supremo, pero hacen unas interpretaciones que es realmente de volverse locos. Por eso España, como España realmente no cambie en este sentido, realmente el país, pues ya vemos el problema que está teniendo Europa en el mundo, que no es capaz de competir, pues España muchísimo menos con esta burocracia. Y le voy a poner dos ejemplos impresionantes que tienen que ver aquí con el BNG, por ejemplo. En un ayuntamiento, en una villa de Orense, una vez apeló por el tema del plan urbanístico y apelaron el PP y el BNG, pero el BNG no quería ir con el PP porque decía, nosotros no podemos hacer un escrito apelando con el BNG, porque somos, perdona, con el PP. El BNG decía que nosotros el BNG no vamos a ir con este partido apestado que es el PP, no queremos hacer un escrito, firmar juntos. Entonces, ¿qué hicieron? El mismo informe lo presentaron por separado, el BNG y el Partido Popular. Hicieron unas impugnaciones de un plan general de urbanismo en una villa de Orense. Y entonces va el BNG y lo presenta por separado y el PP también, pero caen en juzgados distintos. El mismo escrito. Ya saben lo que pasó. En uno le dieron la razón y en otro no. El mismo escrito. El mismo escrito, el del PP y el del BNG. Eso para que vean en dónde estamos jugando. En dónde estamos jugando. El mismo escrito. Un juzgado le da la razón y el de la puerta de al lado, todo lo contrario. El mismo. Increíble. Bueno, pues nada más. Es básicamente lo que se negoció son 37 horas y media y que en verano un horario, una pequeña reducción que tienen en el Ayuntamiento de Orense que sería no recuperable, básicamente lo que se estaba negociando. Vamos ya con el debate, por favor. BNG, primer turno, cuando quiera. Bo día, feliz ano. Calquera diría, alcalde, que o que está facendo é pór a venda antes da ferida, non? Porque a verdad que fixo aí un alegato respecto da xustiza que non sei se o que pretende é mandar un aviso a navegantes ou curarse en saúde ante que poda vir en breve, non? Porque non se entende. Xa nos nomeou tres veces, aínda non empezou o pleno, bueno, pois agradecémosllo, sabe que encarecidamente. Estamos aquí pois porque a xustiza di que ten que ratificar o convenio o pleno. Non hai que darlle máis voltas. A min pódeme gustar máis menos, a min hai moitos dos informes que fan na asesoría xurídica cos que non concordo, e vostede, sin embargo, di que, bueno, que eso vai a misa, non? De feito, o outro día puidemos ver como a mesma persoa facía un informe un día e dicía o contrario ao día seguinte. Bueno, todo é, como di Einstein, todo é relativo, non? A cuestión é que imos a convalidar un acto do ano 21 no que, entre outras cousas, os sindicatos plantexaban, ou algún sindicato plantexaba a reducción da xornada laboral a 35 horas. É certo que a maioría desa mesa de negociación avalou a proposta, entre elas a de manter a xornada laboral de 37 horas e media, pero claro, estamos hoxe a xaneiro do 26 en un contexto completamente distinto. E tan distinto que hai comunidades autónomas que xa levan anos coa implantación da xornada laboral de 35 horas, hai concellos nos que xa se está implantando a xornada laboral de 4 días á semana, hai un número moi significativo de comunidades que en ámbito da sanidade levan implantado a xornada laboral de 35 horas e o Estado vai a implantar con carácter inmediato, me imagino que en febreiro ou marzo, a xornada laboral de 35 horas. Por tanto, nós vamos a ter que convalidar un acto para. Bueno, un acordo no que se fala de 37 horas e media, absolutamente extemporáneo, fora de lugar, fora de tempo, porque efectivamente vostede non sei se ten algunha responsabilidade en todo isto, pero é bastante normal que en todo o que ten que ver co persoal acaben xudicializándose os procesos e habendo conflictos xudiciais. Por tanto, bueno, nós creemos que ao final vai haber que volver á mesa xeral de negociación, porque insisto que o contexto político, social e laboral xa vai por outro camiño, e en todo caso nós vámonos a abster. Luis, ¿puedo hacer el primer insulto del año? Sí. Mira, no sé si eres un mentiroso o un ignorante. ¿De dónde sacas tú que este acuerdo regulador es de 37 horas y media? ¿O por qué mientes? ¿Por qué dices las cosas a medias? ¿Por qué las dices a medias? ¿De dónde sacas tú que es de 37 horas y media? Y que en España se baja a 35. Primero, está claro tu alegato de reducir la jornada laboral. Yo no, yo creo que para competir en el mundo no podemos hacer esta historia, y sobre todo por el agravio comparativo con la empresa privada. La empresa privada tiene una mayor jornada laboral. Yo no quiero que se reduzcan el horario de los funcionarios. Al contrario, me gustaría que se pusiera como la empresa privada, habría que subirlo. Vale, pero tú no, yo ya veo que el BNG lo que quiere es que cuanto menos horas se trabaje mejor, pero el mismo sueldo. Pero en cualquier caso, ¿de dónde sacas tú que este acuerdo con los sindicatos de consenso es de 37 horas y media? Claro, eres un mentiroso porque dices una verdad a medias. Vale, hay un horario de verano que no lo tiene muy poquita administración en España, quizás ninguna, de reducción en el verano, que es mucho menos de 37 horas y media y que si sumas, si haces el ratio al cabo del año, te sale ya casi las 35 horas. Con lo cual, Orense, el Ayuntamiento de Orense, ya tiene un horario laboral de 35 horas semanales. Así dices tú, ahora o Estado español vai no baixar a 35 horas. No, perdona, es que en el Ayuntamiento de Orense ya es de 35 horas semanales desde hace bastante tiempo. ¿Por qué? Porque tiene 37 horas y media, 9 meses al año, pero luego tiene 30 horas semanales, 30 horas semanales durante 3 meses del verano. Y viene saliendo más o menos en 35 horas semanales. Entonces no mientas, no mientas, chico, di las cosas bien. No, no es de 37 horas y media. El Ayuntamiento de Orense tiene una jornada laboral de 35, la media durante el año. En verano tiene muchísimo menos de 37 horas y media y en el invierno 37 horas y media. Vale, con lo cual se va a 35. Por favor, Partido Socialista. Bo día, grazas, alcalde, feliz ano, aínda que é certo que tarde, pero bueno, feliz ano a todos. Hai empresas privadas neste mundo, xa non neste país, senón neste mundo, como Google ou Amazon, que son empresas privadas bastante potentes que penso que tenden cara á productividade, que teñen implantada xornada laboral de 4 días á semana e que teñen xornadas moi flexibles, e non estamos falando de horas. Hoxe estamos aquí porque imos validar un acordo que se negociou cos sindicatos no ano 2021. No ano 2021 as circunstancias, tanto xurídicas como sociais como económicas, eran outras. Estábamos a saír dunha pandemia, negociouse cos sindicatos, existe un acordo e, por suposto, temos que validalo porque é mellor que o que temos actualmente. Pero non responde á actualidade. Hoxe, no mundo, na administración pública, nas administracións locais, estamos falando de conciliación real, de saúde laboral, de implementar beneficios económicos, productividade. E no Concello de Ourense non hai ningún tipo de mellora no eido do persoal, fundamentalmente porque non son capaces nin sequera de pagar as nóminas. As nóminas, por exemplo, o Goberno de España remata de incrementar o salario dos traballadores e traballadoras públicos, cando o Concello de Ourense vai a facer eficaz esa suba aos traballadores públicos? Ya se hizo. A do ano que vén, o sea, a do 2026, xa está incluído nas nóminas dos traballadores públicos. El do 25 ya se hizo. A do 2025 xa se pagou. El 2026 xa non llegaron, no ano 2026. El 25 xa se cobrou todo. Estamos en xaneiro. Ben. Que te equivocaste, pero bueno, es igual, sigue. Desculpe por o erro, eh? Desculpe por o erro. A min gustaríame tamén moitísimo saber, xa que hai tantísima xente que sabe neste salón de plenos como responder a unha pregunta, canto nos leva costado as teimas en materia de persoal do alcalde de Ourense. As teimas, as diferentes teimas. Miren, os traballadores públicos, as traballadoras públicas queren, penso que queren, non o sei, non sei se podo falar por eles, pero o primeiro que queren é respeto. O segundo é cobrar as súas nóminas. E o terceiro é que exista unha voluntade de negociación colectiva permanente. E para que exista negociación colectiva teñen que sentarse vostedes a dialogar e a negociar con capacidade política e non cunha confrontación e xenerando sempre polémicas fronte a eles. Entón, imos a convalidar un acordo que non responde á actualidade, porque é verdade que no 90% das administracións públicas deste país, por moito que neste concello exista xornada de verán, teñen mellores condicións laborais. E as condicións laborais non se refiren a cantas horas se traballan, senón a como traballan os funcionarios, as traballadoras e os traballadores públicos, como, onde, en que condicións e, sobre todo, se contan coas medidas necesarias para desenvolver os seus postos de traballo. Todos os departamentos deste concello se queixan de que existen eivas en medios persoais e técnicos. Todos os departamentos do Concello de Ourense. E o Concello de Ourense ten débedas co persoal municipal. É así. E agora estamos validando un acordo do ano 2021 no 2026. E as circunstancias reais son outras. E se están implantando unha xornada laboral de 35 horas, o acordo que hoxe se ratifica é de 37 horas e media, e dá igual cantas voltas lle queira dar e cantas horas se traballen en verán. É de 37 horas e media, o di o propio acordo. E non me importa o cómputo anual. É así. Pero como non va a importar el cómputo anual? É así. Entón, existen moitos beneficios que se poden implementar. Que di este acordo sobre saúde laboral? Sobre conciliación real? Sobre productividade? Cando se van a sentar a negociar cos sindicatos cos que se pode chegar a un acordo? Neste caso se chegou a un acordo sindical para mellorar as condicións dos traballadores e das traballadoras públicas como se fai nas empresas privadas. Porque na empresa privada tamén se obteñen beneficios. Entón, non saque a empresa privada porque Zara ten mellor convenio que a nós. Yo, de verdad, el primer pleno del año, yo no sé si aguantaré 12, en el sentido de que debatiendo contigo, no pasa nada, ¿eh? Porque es tal la animaladas que dices por minuto, que de verdad, porque con Luis Seara a lo mejor dice uno o dos en su intervención, pero es que la tuya es una batería normal. Acabas ya diciendo que Zara ten mellor convenio que nós. Si tú ahora mismo le dices a los trabajadores de Zara, se queren vir do Ayuntamiento de Ourense e hacemos una permuta, veñen todos. Veñen todos, quero decir, obviamente non os que ganan 5.000 euros, pero vamos, los haciendo veñen todos. O sea, cualquier persona mataría por trabajar en el Ayuntamiento de Ourense porque saben cuáles son las condiciones laborales de este ayuntamiento. Por desgracia. Porque yo creo que se debería trabajar mínimo 40 horas semanales como trabaja en la empresa privada, ¿vale? Oye, pues está así, la ley a veces no te queda más remedio, hay negociaciones, ya vemos lo que pasa con que va a la justicia y te chimpan cosas, y está ahora mismo en 35 horas y media. Entonces dice María del PSOE, o acordo, fíjense lo que miente cuando hablaba de las basuras, aquello que no era cosa, que era cosa del Concello, que no era cosa del PSOE, lo de subir la tasa de la basura. Lo mismo dijo ahora mismo. Dice, oiga, este acuerdo de 37 horas y media se ponga usted como se ponga. Porque dice el papel, claro, de 37 horas y media, 9 meses al año. Hombre, dice las cosas. Es de 37 horas y media, 9 meses al año. Los otros tres es de 30 horas a la semana. Con lo cual, la media, dice, ¿qué importa o cómputo? Pero ¿cómo no va a importar el cómputo? La media es de 35 horas. Cuando ahora, si es verdad, que lo dudo, que se acabe bajando el horario de administración pública a 35 horas en toda España, Orense ya lo tiene implantado. Y en toda España no va a bajar a 35 horas y luego en verano menos. No, no, va a ser 35 horas de media. Entonces, ¿cómo dices tú? ¿Qué importancia ten o brao y el cómputo global? ¿Qué importancia tiene? Es que es vital. Entonces, di la verdad, 37 horas y media, 9 meses al año. Después, 30, con lo cual la media viene siendo de 35. O sea, dices una serie de animaladas, tal. Luego hablaste no dijiste en el anterior pleno, las luces no se van a pagar. Las luces de Navidad ya se pagaron en el año 2025. Non en el 2026, en el 2025. O sea, todo lo que dices es mentira. Y luego lo que acabas diciendo, como te gusta verdades a medias como Seara, buscas lo que te apetece. Si tú lees en una revista que en Google juegan con un futbolín para aumentar la creatividad y entonces trabajan 4 días a la semana para conciliar, pues es lo que hay que hacer. No, perdona, eso lo dices tú en una revista de unos creativos de Google. Pero la realidad, ¿cuál es? La realidad es que tú te metes ahí, en Estados Unidos, las grandes tecnológicas están trabajando 60 horas a la semana. 60, 50, algunos trabajan muchísima más. Y trabajan como auténticos bestias. Y denuncian a Elon Musk y a quien haga falta porque dice que los explota. Pero ¿tú qué crees que es la empresa privada? ¿Tú crees que la empresa privada va a venir aquí, llegar a un acuerdo con los sindicatos que están ahí arriba, que la mayoría de ellos no la rascan? ¿Y tú crees que eso es el mundo real? No, el mundo real es bregar y estresarse y trabajar. ¿Por qué? Porque estás compitiendo. Ojalá no tuviéramos que estresarnos. Ojalá sería maravilloso trabajar 20 horas a la semana y ser todos felices y vivir en el mundo de happy flowers. Pero no es así, chica. Aquí estamos compitiendo con los chinos, ¿vale? Con los rusos, con los americanos. Y lo que no podemos hacer es nosotros meternos en nuestra burbuja y decir a trabajar 30 horas y 25 y a pasear por los parques. No, chica, no, estamos en el mundo real y hay que currar. Bueno, Partido Popular, por favor. Buenos días a todos. Feliz año. Alcalde, no sé en el roscón de Reyes qué vitamina le metían, viene usted henchido de fuerza para este año político. Permítame que le diga que el motivo por el que estamos aquí hoy es porque en el 2013 se aprobó un acuerdo regulador y el gobierno de la ciudad, por la razón que sea, tendría que haberse aprobado en Junta de Gobierno, pero decidió aprobarlo en pleno. Y como estamos modificando el acuerdo un regulador en materia de horario, pues la justicia dice, ustedes decidieron que lo aprobara el pleno, que sea el pleno el que lo modifique. Eso es lo que entiendo yo que ha pasado aquí, que ha dicho la justicia, que aunque es una competencia de la Junta de Gobierno local, como el ayuntamiento decidió aprobarlo en pleno, pues ahora tienen ustedes que ser consecuentes con sus propios actos. Esto vengo porque en la administración hay una continuidad, gobierne quien gobierne, y a veces parece, según qué gobierne, que no hay continuidad, y sí que hay continuidad, y la justicia pues nos lo ha explicado con esta sentencia, ¿no? Entonces, estamos ratificando un acuerdo sobre la base, simplificando sobre la jornada laboral que se tomó en el 2021. Es verdad que ya estamos en el 2026, es verdad que lo mismo ya debía haber otro acuerdo regulador nuevo, ¿no? Pero bueno, no es eso. Nosotros no vamos a obstaculizar la aprobación de este punto. Tiene el apoyo mayoritario de los sindicatos menos Comisiones Obreras. Pero bueno, dado que esto tenía que venir al Pleno, nos hubiera gustado, por ejemplo, que se hubiera hecho pues una evaluación de cómo, de las consecuencias que tuvo este acuerdo en estos años, porque ya hay experiencia de lo que ha pasado en estos últimos años así. Entonces, nos vamos a abstener. Y no va a haber segunda intervención. Muy bien. Bueno, como yo ya hablé bastante en las anteriores interpelaciones, pues entonces ya pasamos al segundo debate, con lo cual ya no digo nada más. Por favor, señor del BNG. No, nada más, ¿no? Y María, tampoco, ¿no? Vale, pues nada más. Pues entonces creo que ya está todo dicho. Pasamos a votar. ¿Votos a favor? Democracia Ourensana vota a favor. ¿Votos en contra? Nadie. ¿Y abstención? Abstención de todos, vale. Si fuera tan fácil hubiéramos salido a pleno hace 4 años. Bueno, vamos ya con las mociones entonces. Bueno, pues nada, el punto 4.2 sería la primeira moción, sería unha moción del Grupo Municipal Socialista para instar ao Goberno Municipal a rehabilitación integral e recuperación da Alameda do Concello como espazo público para a veciñanza de Ourense. Ten a palabra Natalia Benéitez do PSOE, cando queiras. Moi bos días a todos e a todas, feliz ano tamén. E hoxe unha das iniciativas que trae este Grupo Municipal Socialista ten que ver coa Alameda do Concello. A Alameda do Concello eu creo que para todos e todas nós un espazo emblemático, xa non só a nivel natural, senón social, cultural, da nosa cidade. E tamén está chamado a ser un proxecto clave a súa recuperación para Ourense. E traemos esta iniciativa con espírito constructivo, pero tamén con toda a sinceridade e a crítica que este tema merece. Porque Ourense leva case 7 anos vendo anuncios, promesas e discursos grandilocuentes por parte deste goberno municipal sobre que hai que recuperar a Alameda para a cidade, mentres que aporta e aportou cero solucións ao respecto. Dicir que se quere recuperar a Alameda cando non se fai absolutamente nada é frivolizar, é ser demagogos. E, ademais, engadirlle que se utilice como ferramenta para demonizar a xente ou para xerar odio na sociedade, a verdad é que é unha absoluta irresponsabilidade e que só ten que ver, unha vez máis, con enganar a opinión pública con fins electoralistas. E iso é exactamente o que está a pasar e o que leva pasando os últimos 7 anos. Vimos vendo como a Alameda e, colateralmente, a Praza de Abastos número 1 se converteron nunha ferramenta de propaganda do alcalde de Ourense, de Gonzalo Pérez Jácome. Alameda é unha arma política e sigue a ser para atacar aos praceiros e praceiras. A Praza de Abastos, que debería ser un dos proxectos máis importantes para o futuro da cidade, está bloqueada, atascada e paralizada polo alcalde de Ourense. E, finalmente, non se nos escapa que o proxecto ou os proxectos que deberían ser de interese xeral para a veciñanza de Ourense están a converterse en proxectos de negocio e de demagoxia política. E mentres isto sucede, un espazo como temos no corazón da cidade, que é a Alameda, esmorece, deteriorada, perde o seu valor e a veciñanza, loxicamente, berra cada vez máis alto para pedir que se recupere. Dende o Grupo Municipal Socialista defendemos sempre unha idea clara. A Alameda e a Praza de Abastos número 1 nunca deberon nin deben ser unha moeda de cambio política, nin tampouco un arma electoral, nin tampouco un negocio privado. Deben ser proxectos de futuro, proxectos de cidade, goberne quen goberne. E por iso presentamos esta iniciativa constructiva e detallada na que, por fin, despois de 7 anos e cero solucións, instamos a este goberno municipal que o que lle toca rexir os designios desta cidade ata o 2027, que recoñezamos, por suposto, o valor histórico, cultural e patrimonial deste espazo verde da cidade, pero tamén que se poñan as pilas para redactar, por fin, despois de 7 anos, un proxecto integral para rehabilitala. Un proxecto que recupere o xardín histórico, un proxecto que renove todo o mobiliario urbano da Alameda, un proxecto que mellore a accesibilidade, a seguridade, que o realce, que o ilumine, que lle volva a dar luz e, por suposto, con criterios de sostibilidade e tamén de recuperación patrimonial. Que por fin teñamos uns orzamentos municipais nos que se dote orzamentariamente este proxecto. Levamos 7 anos sin que haxa unha partida para recuperar o parque da Alameda. E, por suposto, como noutros proxectos, nos gustaría que se informara e se contara coa participación cidadá, porque logo temos que rectificar e vimos vivindo con moitos proxectos que se levan a cabo por parte do Goberno de Democracia Ourensana, despois temos que rectificar porque non se escoita precisamente os directamente afectados ou aqueles que máis disfrutan no seu día a día dos espazos verdes ou das rúas da nosa cidade. En definitiva, queremos que a Alameda e a Praza sexan proxectos de cidade, non instrumentos, que xa está ben, de demagoxia política ou negocio. Queremos planificación, como sempre, rigor e compromiso co futuro de Ourense. E por iso pedimos a todos os grupos municipais que os apoien esta iniciativa e que o goberno municipal deixe de perder o tempo nas redes sociais e se poña as pilas a traballar e a recuperar de verdade a Alameda do Concello. Impresionante. Acabaste en el segundo justo que acaba todo. Perfecto. Muy bien. Por favor, señor Puga, del BNG. Cuando quiera. Está, ya está. Vale. Pois moi bo día. Bueno, con respecto a esta moción, que imos decir desde o Bloque Nacionalista Galego? Pois, loxicamente, que como non imos estar de acordo, non? Con esta moción, non? Supoño que estaremos todos, independentemente das posicións <clears throat> políticas que aquí teñamos traído, das trabas que en algúns casos se teñen posto, supoño toda a xente de Ourense estará de acordo en que o lóxico e normal é que esa Alameda se devolva para o disfrute de todas as veciñas e veciños de Ourense. Pero claro, para recuperar a Alameda hai un prazo previo imprescindible. E iso é que os praceiros Pasen ao sitio natural onde deben estar, que é na praza de Abastos, non? E aquí é onde reside a Nairoaño, non? E precisamente, como viron, presentamos unha emenda de engádega na que poñemos esa obviedade tamén, que para poder disfrutar da Alameda, o paso previo ten que ser un acordo para que os praceiros se trasladen ao edificio da Alameda. É o único sentido que ten, creo que facilmente explicable, o sentido que ten a nosa emenda de engádega, non? Entón, chegado a este punto, no ano 2026, agora que estamos comenzando o 26, fagamos un exercicio de memoria, non? Alá polo 22 de xuño do 2018 é cando se produce o traslado dos praceiros á Alameda, froito dun convenio entre o Concello e os praceiros, bueno, coa idea estupenda de recuperar, rehabilitar un edificio emblemático, senlleiro, posiblemente poderíamos dicir que o mellor edificio dedicado á Praza de Abastos de todo o noso país, non? No ano 19 adxudícanse as obras e en setembro do ano 2024 prodúcese a, digámoslo así, recepción, inda que con matices, porque houbo informes técnicos contrarios a ela. Bueno, digamos que no 2024, en setembro de 2024 se produce a recepción deste edificio. E, dende setembro de 2024 a hoxe, paus na roda para ese traslado dende a Alameda, desde ese espacio que está, á Praza de Abastos. E paus na roda, básica e fundamentalmente, viñeron postos por parte, xa non digo incluso do goberno municipal, do señor alcalde. E polo medio, con todo eso, que tamén daría para outra sesión plenaria completa todo o que estuvo en torno ás obras, tanto a perda da subvención como que foron as reformas posteriores que se incluíron como complementos cando debían ser obras totalmente distintas, non? Por qué? A ver, nunha sociedade normal, despois de feita este periplo e este exercicio de memoria, nunha sociedade normal, entendo, isto hasta sería de primeiro de EXB, dos que somos da EXB, hoxe xa sei que é do outro xeito, non? O normal sería telo programado, é dicir, no momento en que se produce o proxecto de rehabilitación do edificio, o normal era ter preparado un proxecto de reforma exterior do Rianxo e do acceso ao aparcamento, para ir facendo todo como é normal, en paralelo. Ao mesmo tempo, unha vez que se produce durante todos eses 4 anos ou 5 anos a reforma do edificio, debería estarse traballando nese plan funcional, para que inmediatamente se rematara o edificio, se producira o traslado das praceiras e praceiros a ese edificio. E, mentras se produce o traslado de praceiras e praceiros ao edificio, traballar no plan de recuperación de Alameda, que é a moción e a proposta que nos trae aquí o Partido Socialista. Eso é o normal, eso sería o normal, o que unha persona normal, se llo mandan facer, como di vostede, na súa empresa ou na súa casa, faría. Pero aquí, neste concello, desde que está vostede, é que non hai nada normal, non? Co cal, chegamos a primeiros do 2026 con un pleno conflicto que tuvo oportunidade de solucionar en varias ocasións e que vostede non quixo solucionar, nin ten pinta de que se vaya a solucionar, e iso todo é por un motivo moi claro. Vostede nin quere este modelo de praza, vostede ten outro modelo que non nos quere descubrir, que tamén acabaremos sabendo co tempo, si por desgracia vostede acaba por non darlle unha solución aos praceiros e praceiras, e aí estamos xogando con 200 postos de traballo aproximadamente, estamos xogando con unha zona donde debería ser o núcleo central da actividade, ou unha parte moi importante da actividade económica do Concello de Ourense, é un espazo que podería servir para ter outra cidade totalmente distinta do que é hoxe en día con ese estado de abandono que provocan as imaxes que podemos ver a nada que demos unha volta por o entorno da praza e da Alameda. Otro que también que dice la misa a medias, ¿no? Bueno, las verdades a medias, ¿no? Dice, lo normal, se refería usted a trabajar, se llama técnicamente a trabajar en paralelo, es decir, mientras se está haciendo la plaza de Abastos, ya trabajar en paralelo y que vayan haciendo el plan funcional. Claro, pero usted también cuenta las cosas a medias y no hay mayor mentira que una media verdad. Hasta 3 veces se le requirió a los placeros desde el año 2021 que hicieran un plan funcional para ir haciéndolo, y se negaron desde el año 2021, es decir, se llevan negando desde el año 2021 a cualquier consenso y a hacer ningún plan funcional. Para que cuando llegase el momento de acabar la plaza de Abastos, el momento porque cuando se acabaron las obras estaba sin hacer plan funcional es porque los placeros lo torpedearon desde el año 2021. Entonces, diga la verdad, no cuente las cosas a medias como el señor Seara o María. Por favor, Partido Popular. Señor Araujo, del Partido Popular, cuando quiera. Bo día para todos, gracias, señor alcalde. Señor Puga, a don Gonzalo Pérez Jácome interésalle tanto que os praceiros estén donde hoxe están como a vostedes que don Gonzalo Pérez Jácome siga sendo alcalde. Empatando con outros debates que temos tido en anteriores ocasións, porque así hai en quen mallar, e neste caso vostedes hoxe acaban de comprar o discurso e o Partido Socialista o discurso do alcalde de que o mal estado da Alameda é culpa dos praceiros. E a nós, desde o Partido Popular, parécenos terrible que vostedes compren ese discurso. O alcalde leva dicindo durante todo este tempo que o mal estado da Alameda é culpa de que a praza de Abastos este, a provisional este donde está. Si vostedes acuden á praza de Abastos, verán que os praceiros teñen todo limpo e ordenado, dignamente colocado no lugar que se lles asignou desde a administración municipal para facer frente, para facer mentres a obra do seu edificio orixinal. O que está en mal estado é a contorna da praza, e iso non é culpa dos praceiros. Que ahora mesmo o mobiliario este en mal estado non é culpa dos praceiros, nin fai falta desplazar os praceiros para reparar o mobiliario urbano. Que ahora mesmo a poda se deficitaria non é culpa dos praceiros, é culpa de que o Concello non fai ben o seu traballo. Que ahora mesmo os viales da Alameda estén en mal estado e non se poda atravesar porque é un barrizal non é culpa dos praceiros, é culpa de que o Concello non fai ben o seu mantenimiento. Que a zona infantil que ten ahora mesmo a Alameda, que poderían utilizar os nenos e as nenas da cidade, este tan cutre, non é culpa dos placeiros, é culpa de que o Concello non fai ben o seu traballo. Que ahora mesmo aquel lugar se convertira en un lugar donde durmen mendigos, persoas que están na rúa porque non teñen alternativa, non é culpa dos placeiros, é culpa de que os servicios sociales do Concello de Ourense están colapsados e non atenden a xente que está dormindo nas rúas, porque presumimos de ser un concello con moitos recursos e, sin embargo, permitimos que na cidade a xente durma nas rúas. Que ahora mesmo aquelo apeste a orina non é culpa dos praceiros, é culpa de que o Concello permite que esa situación este ahora mesmo dándose. Entonces, eu penso que a moción do Partido Socialista é a caída porque a praza está en mal estado, evidentemente, ou perdón, a Alameda está en mal estado, evidentemente, pero non fai falta desplazar aos placeiros ao edificio que todos queremos. Tanto queremos que o Partido Popular, desde a Xunta de Galicia, desde a Deputación, leva acompañándoos en esta dura transición un montón de tempo precisamente para ofrecer todas as solucións posibles para que eso se poña en marcha. E é precisamente Gonzalo Pérez Jácome quen está impedindo que esa circunstancia se dé. Pero que ahora mesmo o mal estado da Alameda o asignemos a que están ahora mesmo provisionalmente alí os placeiros, eu penso que é un discurso que non lle deberíamos comprar a Gonzalo Pérez Jácome. Moitas gracias. Moitas gracias por a intervención. Espera que subimos un par de minutos porque me había Fran Lorenzo por parte do grupo de goberno cuando queiras. Vale, gracias, Aníbal. Buenos días a todos. Bueno, voy a empezar refiriéndome al Partido Socialista, que es quien trae esta moción. Y me gustaría preguntarle a Natalia si esta moción va en serio, de verdad piensan lo que y proponen lo que han escrito o no. Sí, bien. Pues vamos a comprobarlo, porque si esta propuesta es en serio, la solución está en su mano y yo le tiendo el guante a que apoyen mañana mismo al Grupo de Democracia Orensana para remunicipalizar el servicio de gestión de la Plaza de Abastos. Si lo hacen, todo lo que viene en esta moción se puede cumplir y la apoyaremos. Si no, si se ponen de perfil, lo único que están demostrando con esta moción es que es puramente humo y postureo, que es lo que nos tienen habituados a traer este pleno. Porque el conflicto realmente, y esto es lo que hay que explicar a la gente, no es con los placeros. El conflicto realmente es con una empresa mercantil que es la concesionaria del servicio de gestión de la Plaza de Abastos. Y esto es lo que hay que entender. ¿Y por qué es el conflicto con esta sociedad? Pues por muy sencillo. Si ustedes tuvieran un negocio a 25 años en el cual ahora mismo tienen el plazo suspendido, no pagan nada al ayuntamiento y ustedes siguen cobrando puntualmente el canon que le pagan los arrendatarios de la plaza, pues seguramente lucharían con uñas y dientes para no deshacerse de él y no marcharse de la plaza de Abastos. Y eso explica muchas cosas. Respecto a la... Y está en su mano arreglarlo, porque precisamente es lo que estoy diciendo. Si remunicipalizamos el servicio, un servicio que el Partido Popular le dio a una concesión a 25 años a esta sociedad mercantil, podemos hacer el traslado ordenadamente tanto de los placeros como remodelar y recuperar la Alameda, que es el principal objetivo de Democracia Orensana. En cuanto a la enmienda del Bloque Nacionalista Gallego, a mí me gustaría preguntar al Bloque Nacionalista Gallego cuándo pasó a defender los postulados del capitalismo salvaje, porque a este pleno ya ha traído mociones para defender los intereses privados de promotores inmobiliarios. También rechaza, los defensores de lo público rechazan la remunicipalización de un servicio tan sencillo como la Plaza de Abastos. Una enmienda en la que lo único que hace es defender los intereses de esta mercantil que gestiona el servicio. ¿Qué será lo próximo? ¿Defender que Audasa siga manteniendo la gestión de la AP9? Porque es lo único que les falta. Respecto al Partido Popular, bueno, ya es, digamos, yo creo que la intervención por la intervención, porque las personas que le dieron, externalizaron el servicio a 25 años por un canon irrisorio. Le regalaron la Plaza de Abastos, le regalaron la Alameda con un convenio que es de todo menos beneficioso para el Concello de Ourense, que cedieron ante, porque ustedes, decía el señor Puga, de cómo se deberían haber hecho las cosas, ustedes, ¿quién creen que impuso que el proyecto de la reforma de la plaza no llevara a la distribución interior? Lo impuso la actual gestora en su momento, cuando se firmó el convenio, de que eso se quitase del proyecto de reforma de la Plaza de Abastos. Eso explica muchas cosas. Entonces, el Partido Popular creo que es el que debería estar más tapado en este tema, porque es verdad que la culpa del estado de la plaza no es de los placeros, es del Partido Popular por habérsela regalado. Gracias. Bueno, nada más. Gracias, Francisco Lorenzo, de Democracia Ourensana y Grupo de Gobierno. Bueno, como no hablé en el turno anterior que salí, voy a hablar ahora. En cualquier caso, estuve escuchando las intervenciones cuando salí, que era la de Araújo. Bueno, nada, simplemente decir que me llamó la atención tres frases de Araújo y que hacía reiterada que la culpa de que tal, tal, tal es de Democracia Ourensana o de Gonzalo Jácome, la culpa es del alcalde de Orense. Y realmente es todo al revés, porque realmente la culpa realmente es, acabando con las frases que dijo mi compañero Fran, hilando con esas frases, la culpa de todo es del Partido Popular, que es el que realmente nos ha traído esta situación. Estaba diciendo que la culpa de todo esto es de Gonzalo Jácome. No, la culpa es de quien metió a los placeros en la Alameda, que es el Partido Popular. Claro, ahora no se quieren ir porque las condiciones que tienen son impresionantes. Si ahora mismo los placeros hiciéramos una reforma de lujo en la Alameda como ellos piden, se tendrían que ir sí o sí. Pero tampoco. O sea, preferían seguir en la Alameda. ¿Por qué? Porque la situación que tiene la Alameda no se la va a dar nunca el nuevo edificio. Tienen un local con una mayor visibilidad que el otro edificio, porque obviamente todos los coches que pasan, pues se ve más que el otro porque está de frente. En el otro, el frontal está ya para la calle que está bajando para abajo, ¿no? Si vemos un lateral. Pero miren, el edificio tiene una visibilidad, tiene una cercanía con el peatón que no tiene obviamente el nuevo edificio. No tiene que bajar ni subir escaleras porque está en la misma cota. Tiene las paradas de autobús, tiene la parada de autobús justo a 5 metros, tiene la boca de parking a 2 metros, tiene unas condiciones que no van a tener en el nuevo edificio. Por eso no se quiere marchar de ahí. Y ¿cómo se dice esto? El movimiento se demuestra andando. No se quieren ir ni a tiros. Por eso obviamente tenemos que ir a la justicia para ver si podemos lograrlo. Antes dijeron ustedes que sin un acuerdo no hay forma de arreglar esto. Hombre, no. Entonces, si es como dicen ustedes, los placeros podrían estar toda la vida ahí, porque como no quieren llegar a un acuerdo, y no es así. Es decir, para eso está la justicia. O sea, no es verdad. Se puede marchar de ahí o por un acuerdo o cumpliendo la ley. Y ahora vamos a ver la ley de qué forma podemos, obviamente, conseguirlo. Nosotros creemos que tenemos razón, ellos lucharán por lo de ellos y esperemos, obviamente, que la justicia nos dé la razón a nosotros porque creemos que el interés público se está dañando muchísimo. El Partido Popular dijo una serie de animaladas tremendas, que esto es culpa de Gonzalo Jácome, no, es culpa de Jesús Vázquez, el anterior alcalde que lo metió ahí. Pero dice también que el estado actual de la Alameda, la culpa no es de los placeros, que los placeros están en su lugar. La culpa de cómo está la Alameda, el resto de la Alameda, es de Gonzalo Jácome. No, perdona, la culpa es de los placeros que meten los camiones y los coches todos los días. ¿Pero qué estás diciendo? Que, por cierto, tenemos que creo que además no sé si estaba ahí contemplado eso que se puede hacer, creo que no está permitido y tenemos que meter mano ahí. La culpa de que la Alameda, media Alameda está ocupada y la otra está destrozada por los coches de los placeros. ¿Qué me estás contando? Que la culpa no es de los placeros. Claro que es de los placeros. No hay más que mirar cómo tienen destrozada la Alameda sus coches y sus camiones. Que esa es otra, es una ventaja que tampoco van a tener en el otro lado. Aquí pueden meter el coche justo hasta la puerta. En el otro edificio no lo van a tener. Están como quieren, por si no se quieren ir de ahí ni a tiros. Es una ocupación a todo libro y esperemos que solucione esto. La pérdida de subvención no fue pérdida de subvención, fue que el PSOE nos la quitó. Fue mi primera negociación con el interventor que fuimos a Madrid. El PSOE quitó esa subvención. ¿Por qué? Por una inepcia del Partido Popular. ¿Por qué? Porque el Partido Popular tardó tanto en hacer la licitación que se pasaron los plazos y el PSOE no dio ningún margen y nos quitó. ¿Por qué? Porque en el último plazo, que fue una cuestión de meses, y aquí hilando con lo que dije al principio del pleno de temas jurídicos, fue una inepcia jurídica. Quedaban unos meses y el PSOE en Madrid no dio ningún margen. ¿Y por qué no dio ningún margen? Porque resulta que ocuparon la Alameda unas personas que ocuparon la Alameda, 3 o 4 personas se metieron dentro y en vez de echarlas al día siguiente, hicieron un trámite de desahucio, cuando en una instalación municipal tú no tienes que hacer trámites de desahucio, los puedes echar al día siguiente. Se metieron un trámite de desahucio que duró meses, por lo que recomendaron los jurídicos del Concello, y en Madrid dijeron que no creo que de aquellas estaba en el tema de urbanismo, se estaba Sonia Ogando. Recuerdo aquella reunión que estaba Sonia Ogando aquí en salón de plenos y estábamos discutiendo cómo echar a las personas que se metieron dentro de la Alameda. Optaron por la vía más lenta y al final pues Madrid dijo, esta es la mía, y le quito la subvención. Fue un robo puro y duro del PSOE de Madrid, otro agravio comparativo con la pobre ciudad de Orense, que es lo que están haciendo. Bueno, vamos ya con el segundo turno. Sería Natalia Benéitez, 4 minutos, por favor, cuando quieras. A verdade é que está perdendo moitísimas facultades, señor alcalde. Dicía o compañeiro... Pero no le copies a Luis Seara el argumento, que es el que tenía. Tenía ese argumento que estoy pidiendo, pues, ahora coges tú y se lo copias. Cuando no sabes qué decir, dices eso, pero coño, no se lo copies a Luis. Vaya, vou no copiar a usted, que seguro que é máis productivo, no? Dicía o compañeiro Puga que o normal neste concello non é o habitual, e este é un exemplo máis, non? Eu, para empezar polo principio, por suposto que aceptamos a emenda do BNG á moción, que xa digo que ten espírito constructivo, é algo que levamos demandando os tres grupos municipais que estamos na oposición neste concello, sen conseguir que o goberno municipal polo menos intente desbloquear a situación. Ben, por outra banda, contestarlle ao Partido Popular co discurso da culpa. Isto é todo moito máis sinxelo de que se interprete unha moción para quedar ben con certas persoas, non? Aquí se hai un culpable de que algo suceda, coincidirán comigo que é Gonzalo Pérez Jácome. E se hai un culpable de que Gonzalo Pérez Jácome sexa alcalde desde fai 7 anos, é o Partido Popular. No, pois desde logo, a ver, desde logo, pois disimúlano moi mal, pero é así, é certo. Si nalgún momento vostedes queren revertir o futuro á plaza, quizáis houbera sido distinto se non puseran a ese señor nesa cadeira desde fai 7 anos e constantemente o sigan apoiando por acción ou omisión. E claro, está ben quedar moi ben, señor Araújo, pero a realidade é outra, é outra. A culpa non é dos praceiros. Eu creo que todos temos claro que os praceiros e praceiras, os grupos políticos, a veciñanza, todos os que estamos aquí, queremos que se libere a Alameda. Pero este goberno leva 7 anos, 7 anos, e cero solucións. E señor Lorenzo, vostede tende a man, e sí que vamos en serio, eu téndolle outra man, traía unha modificación de crédito exclusiva para o proxecto de rehabilitación integral da Alameda do Concello, que é do que estamos a falar, e por suposto que a imos a apoiar, porque despois de 7 anos algo haberá que facer, que é do que se trata esta moción. Todo son falacias, discursos valeiros, que ao final utiliza o alcalde de Ourense para facer campaña e xerar odio na nosa sociedade, mentres a Alameda esmorece sin alternativa para o día despois, mentres se intenta levar por diante a 200 persoas ou familias de comerciantes da nosa cidade, e mentras que o proxecto da Praza de Abastos, que o único que fixo nestes 7 anos foi perder 2,5 millóns de euros de subvención, foi perder a oportunidade que lle tenden de que outras administracións e os propios comerciantes asuman ese financiamento do plan funcional e adecuación do espacio, e, mentres tanto, vostede pois recurre á xusticia pa enlodar este asunto, que a Praza de Abastos nunca se abra, ou se abre, loxicamente, sexa por intereses seus e non polo interese xeral da cidadanía, e, mentres tanto, que se maten os demais. Pois mire, xa está ben, levamos 7 anos, eu creo e considero que o goberno municipal se ten que poñer as pilas, non só para rehabilitar esta alameda, este espacio verde, senón para desbloquear a situación da Praza de Abastos número 1. Xa está ben de oportunidades perdidas e xa está ben de botarlle a culpa a todos sen asumir ningún tipo de responsabilidade, cando estamos a falar de proxectos de futuro, independentemente de que goberne vostede, por desgraza. Gracias. Natalia, pues nada, te recogemos el guante. Se dice que nos vas a apoyar en una habilitación de construir los stands de puestos individuales para hacer en la Plaza de Abastos, que están sin hacer. Vostede non entende nada. Non dijo eso. Proxecto de rehabilitación da Alameda do Concello. Ah, vale, perdona, entendí, sentí al revés. Perdona, pois perdona, entonces, vale, vale. A ver, non Gracias. se columpie. Venga. Pero, a ver, lo que pasa é que ese es el siguiente paso. Primero tenemos que sacar los placeros de aí. Non vamos a hacer rehabilitación con eles. Bueno, por favor, BNG, señor Puga, cuando quiera. Bueno, a ver si dou resumido nos 4 minutos, si non deixarame así un pequeno marxe, non moito máis. Bueno, a ver, primeiro, sin acritud, Pepe, sin acritud. A ver, nós apoiamos esta moción do Partido Socialista porque o queremos é que esa alameda sexa de disfrute para todos os ourensáns e non botamos culpa a ninguén nin responsabilidade de por qué está así, nesa situación bastante decrépita. Non, lle compramos o discurso ao señor alcalde. En todo caso, cando vostede andaba por outras terras lonxanas que non era o Partido Popular, que saiba que tirando de hemeroteca, os seus compañeros do Partido Popular, cando gobernaban con Gonzalo Pérez Jácome e se plantexaba o arranxo da Alameda, decían, e eso está na hemeroteca, eu non era concelleiro daquelas, decían de que non se podía arranxar a Alameda mentres estiveran os praceiros alí. Vale? Eso decía o Partido Popular cando estaba gobernando con Gonzalo Pérez Jácome. Vale. Despois, con respecto aos alegatos dos dous representantes do goberno e de Democracia Ourensana, o señor concelleiro e o señor alcalde, bueno, é que non dou crédito, desde logo, é que, primeiro, señor alcalde, ten máis visibilidade un edificio con un volumen extraordinario que todo o mundo di que un galpón montado encima da Alameda, é que desde logo non ten desperdicio. Segundo, o tema das ocupacións, que vostedes non queren ocupacións, se tuveron ocupada a pajarera cun amigo alí que non deron sacado durante máis dun ano. E chámanlle ocupación a que manteñan a actividade económica unha xente que dignamente está facendo o seu traballo e que non ten nada. E despois, aínda encima, teñen o santo morro de dicir que vostedes o que queren é a remunicipalización da praza. É que, desde logo, non dou crédito. Vostedes o que queren é botar dali os praceiros para facer negocio con outros amiguetes que terán por aí adiante, non lle den voltas, a que eso sabe todo o mundo. Os que teñan, pois acabarán aparecendo si realmente temos a desgracia de que vostedes sigan aí, non? E por último, que os praceiros non pagan. Non é certo. Os praceiros pagan máis de 200.000 euros ao ano por estar aí. Quen acomete todos os gastos que deriva de todo eso? O único que se sospende porque está no propio convenio é o pago do cano, pero porque así foi acordado entre praceiros e o Concello. É o único que quedou suspendido. Non diga vostedes que non pagan, vale? Entón, eu vou facer un exercicio de intentar facer unha proposta que si toda a xente que estamos aquí dentro representando a cidadanía fóramos capaces de chegar a ela, sería o mellor que lle pode pasar á cidade de Ourense. Imos ver. Hai un convenio do ano 2018 no que se establece en esa cláusula, bueno, na cláusula segunda no punto terceiro, claramente que se acorda entender como interrumpida a concesión durante o período no que a concesionaria permaneza nas instalacións provisionais da Alameda. Ben, ao mesmo tempo hai un contrato de 25 anos prorrogables durante 5 anos que os propios praceiros en estos momentos acaban de decir que están dispostos a non facer valer. Por lo tanto, están dispostos a que sexa os 25 anos descontando o tempo que non puideron estar aí. Polo tanto, Mirando os prazos, señor alcalde, si somos capaces de chegar a este acordo, o que lle propoñemos é o seguinte. Solo dices tonterías, hombre. Bueno. Vamos a ver. Si o traslado foi en 2018 e a recepción foi en 2024, xa non nos metamos na demora que hai entre o 2024 e o 2026, no que estamos agora. Non nos metamos en eso, quitemos ese prazo. Por tanto, estamos falando de 6 anos, porque desos retrasos a responsabilidade, desde logo, non foi da mercantil que forman parte todos os praceiros que están hoxe e que teñen alí os postos, non é unha sociedade que sexa chupona de cartos, sino que está pa traballar alí, e forman todos os praceiros que alí están. Ben, son 6 anos. Si nestos momentos se fai con boa vontade ese 30 segundos. Si se fai ese plan funcional, lóxicamente habría que axilizar administrativamente os trámites para que as obras se fagan. En 15 meses, señor alcalde, fíxese, escóiteme, en 15 meses os praceiros poden marcharse da Alameda para a Praza de Abastos. Estámoslle poñendo aí, fácil, en plena campaña electoral do ano 2027 vostede pode ter a plaza e a Alameda como tiñan que estar. E o único que piden os praceiros é 6 anos máis. Déixame acabar, despois falas pero tú. Es que es lo que déixame no acabar. tiene ni idea de lo que está diciendo. Eu teño a idea que me corresponde a que, bueno, estás a ver, mintiendo. Déixame acabar e despois, como fas sempre, desparrama o que consideres. A ver, si durante Parece 15 Luis Menor. meses Digo que ahora mismo parece Luis Menor porque propone lo mismo que él, omitiendo una cosa, que es lo que hay que decir. Durante 15 meses fagamos as obras. No mes de maio ten vostedes No son 15 meses. Bueno, porque o dis tú, claro. Tú, como sabes de todo, desde tocar o piano hasta cando se tarda en facer as obras esas, estoulle dicindo que nese tempo hai técnicos que aseguran que se pode facer e se poden trasladar sempre que se cumpran os prazos administrativos. No mes de maio vostede ten Alameda pa poder traballar e dispoñer todos os ourensáns e os praceiros na Praza de Abastos. E os praceiros confórmanse con 6 anos de prórroga, por tanto, no ano 2023 o edificio habría que volvelo sacar a concesión ou como vostedes consideren, pero bueno, evidentemente isto non lle interesa porque nese 2033 vostede non vai estar aí. Muy bien. Luego te cuento. Venga, acaba. Bueno, no, es que a ver, estás desviando ahora el tema, ya para no perder tal, estás desviando el tema y te pusiste ya con el tema de fondo de los placeros sin hablar realmente de la plaza, por eso antes me equivoqué, porque dirá Natalia, yo aquí venía a hablar de mi libro, aquí estamos hablando de arreglar la Alameda y tú entraste en el fondo del tema, que es realmente la Plaza Abastos. Lo que estaba diciendo ahí es que cometiste una mentira. Primero, dijiste casi más mentiras que María cuando hable. O sea, vamos a ver, dice, es que los placeros sí que pagan, hombre, claro, pero no al Concello de Ourense. Los placeros pagarán sus gastos. No te jodes, tendrán que pagar seguridad, tendrán que pagar agua, yo qué sé, las cosas que tienen que pagar ellos como su negocio privado. Pero al Concello de Ourense no le están pagando nada. No, el canon está suspendido. Entonces, ¿por qué mientes? Dices que pagan 200.000, como si pagan 6 millones de euros. Al Concello de Ourense no le pagan nada, pero fíjese cómo miente. Dice, sí que están pagando. Sí, pero no al Concello, están pagando sus gastos, no te jode. Estarán pagando a sus proveedores. Bueno, por un lado. Luego lo de la visibilidad. Mira, tú nunca montaste una empresa, no sé si la montaste, no, pero yo, sea pequeño o grande, pues siempre viví de la empresa privada. Entonces, ¿qué ocurre? Los placeros también. Los placeros también. Entonces, son muy listos. Dicen, aquí estamos mucho mejor que el nuevo edificio. Y claro que tenemos más visibilidad. Hombre, el edificio es más grande y tiene más visibilidad el otro. Pero visibilidad comercial es muchísimo mejor la plaza de la Alameda. Por eso no se van ni locos, no se van ni a tiros. ¿Por qué? Coño, porque estás mucho mejor, porque estás a la misma cota que la calle, que los peatones, que el autobús, que el parking, todo igual. Si te vas para el otro sitio, sabes que tienes que bajar escaleras y subir. Y ellos no quieren, que aparte que está más retranqueada. El nuevo edificio está más retranqueado. Todo el mundo, cualquier persona que monte un negocio, prefiere estar en la Alameda que en el nuevo edificio. ¿Qué ocurre? Coño, que en los parques no se puede estar. Pois si no, mañana mismo Carrefour te pedía alquilar el Parque San Lázaro. Pero no le vamos a alquilar el Parque San Lázaro. Excepto que gobiernen ustedes, que se lo acabarán dando. Bueno, pues le voy a decir una cosa, mire. Dice usted que esto aquí que nosotros queremos hacer es negocio con los amiguetes. Mire, cree el ladrón que todos son de su condición, porque los que hicieron negocio cuando estuvieron ustedes en el bipartito, solo 4 años porque los echaron, los votantes los echaron a patadas, es ustedes con los eólicos y cuando estuvieron aquí en Orense con las pantallas aquellas y tal. Los ladrones son ustedes. Cree el ladrón que todos son de su condición, como el bloque, que si llegan al poder robarán todo lo que puedan y más. Y luego lo que le decía, metiéndome en el fondo de la cuestión. Mire, los placeros han ido bajando las expectativas al ver que la justicia pues pueda darle un revés, que eso esperamos, ¿no? La gran esperanza de los placeros es ganar tiempo y ir a la Alameda. Por eso las cautelares no son unas medidas de protección, sino el premio. Ellos quieren conseguir el premio con las cautelares. El fondo le da igual, porque con las cautelares ya ganan tiempo, porque así el reloj tarda más tiempo en reiniciarse. Pero le voy a decir un dato por decir esto de los 15 meses. Mire, fueron bajando las pretensiones con varios mediadores. Yo me reuní con la Xunta de Galicia en el pabellón de los Remedios una vez, que vinieron allí, con el Luis Menor también, que está ahora de mediador y tal, y todos están dispuestos a poner dinero siempre y cuando, por eso le decía yo al PSOE, perdona Natalia, ¿nos vas a apoyar a arreglar los stands de la Alameda? Y dijo, no, yo me refería a la Alameda, no a los stands de la Plaza Bastos. ¿Por qué? Porque el PP está dispuesto a pagar los stands si es lo que digan los placeros. Si es lo que dice el Ayuntamiento de Ourense, no, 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 no. No quieren arreglarlo, es siempre de la mano de los placeros. ¿Por qué? Porque la mano de los placeros es la táctica de los placeros, que es, se va a tardar lo que ellos digan. Entonces, usted, la última oferta que tenemos es, primero, paga todo la Diputación y la Xunta, y ellos pagan a lo mejor 100.000 euros, un pico ahí, 100.000 en caso de que pase 2 millones. Pero lo normal es que no paguen nada, porque luego el presupuesto van a hacer que baje 2 millones para que no paguen nada. Pero bueno, es igual. En cualquier caso, pagarían un pico muy pequeño, que lo seguramente es que no paguen pico. Lo pagaría toda la Diputación y la Xunta. Primeramente, negociamos y el ayuntamiento iba a pagar la mitad. ¿Vale? Llegamos a un acuerdo hace un año. Como nos vacilaron, no hacían el plan funcional y tardaban, nos tuvimos que salir del acuerdo, pagando nosotros la mitad. Como pasamos de ellos, la Xunta dijo, hey, subo la oferta, paga la Xunta todo, casi todo. Ya no tenéis que pagar el ayuntamiento nada. Pero seguían con rollo de tardar, que es lo que nos estaban liando. Entra en juego la Diputación y la Xunta de Galicia nos pide, pagamos todo, casi todo nosotros, pero le tienes que dar más años de concesión. Claro, empezaban a hablar ya de años y años y décadas. Luego al final cogen y dicen, no, salen en la prensa, lo bajamos solamente a una prórroga de 5 años. Es decir, los 7 que nos quedan desde que entremos tardarían 7, más 5 más. Y yo le digo que ni de coñas. Y ahora nos hace una última oferta, y es la que dices tú, pero no cuentas la letra pequeña, porque eres un mentiroso. Vale, pero eres un mentiroso. Luis Menor por lo menos no mintió, porque Luis Menor no salió en la prensa diciendo esta es la propuesta, no. Luis Menor no mintió, pero tú sí estás mintiendo. Mintieron los placeros a través de Luis Menor porque dijeron, no, con la Diputación hemos llegado a un acuerdo y es este. Y lo dijeron el otro día en la región. Y tú reproduces lo que dije Milucho el otro día en la región. Contando, claro, las cosas sin contar toda la película, es decir, una verdad a medias. Espera, hombre, que acabo de contártelo. Bien. ¿Qué proponen los placeros? Te dicen, mira, que no haya prórrogas. Nos das un tiempo para las obras, que son 15 meses, que es lo que dijiste tú, 15 meses, perdona, ese plazo se lo exigí yo, 15 meses, marzo del año que viene. Y en marzo del año 2027 nos volvemos para el edificio. Y a partir de ahí cuenta el reloj sí o sí, con lo cual quedarían 7 años más, 6 años y pico más, 7 años más, ¿vale? Y entonces en marzo de 2027 nos vamos. Y dije yo, vale, pues ya está. Ah, aquí es donde viene la letra pequeña. Pero, en caso de que las obras no estén acabadas, el reloj que cuente ya, pero seguimos en la Alameda. ¿Y quién marca que las obras estén acabadas? Hombre, como son unas obras muy complejas, que dependen de patrimonio, dependen de tal, imagínate, aquí en el arqueológico llevan 10 años. La biblioteca tardó 17, desde que se licitó hasta que se acabó. 17 años la biblioteca municipal. Entonces dicen los placeros, claro, una vez que acaben las obras, y las obras, quien determina que acaben son los placeros en conjunción con la Xunta de Galicia y patrimonio. Entonces nos vamos, pero el reloj que cuente ya, pero de la Alameda no nos vamos en marzo de 2027, no, no, nos vamos cuando acaben las obras, es decir, dentro de 6 ou 7 ou que faga falta. ¿Por qué? Porque me da igual que el edificio esté acabado, lo que yo no me voy es de la Alameda. Y esta es la jugada. Y ahora pidieron medidas cautelares, no para proteger un posible daño irreparable, que es la filosofía de las medidas cautelares, es porque con las cautelares se para el reloj y el reloj parado sigue más tiempo parado. Y esa es la clave de todo. Partido Popular. Unha cuestión moi simple. Ao Bloque non lle di naide o que ten que dicir. Nós falamos con toda a xente dun lado e do outro, pero non nos din nadie. Pero sabemos contar e sabemos ler, que é o básico e fundamental. E digo, que pon o convenio? Que se suspende mentras estén fora. Cantos anos están fora? E xa estou dicindo, vámonos limitar solamente aos anos das obras, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, yo, eso, 6 sí. anos. No, son os anos que nós decimos, por lo tanto, chegaríamos ao 2033, no que se lles acabaría a concesión. Si a usted lle parece ben e quere negociar con eso, e en 15 meses poden estar alí perfectamente, porque as obras poden Se van a ir en 15 meses, hombre. Bueno, claro, hasta o pitoniso do señor alcalde bueno, dicindo mira, que non se va. Escúchame una cosa, a mí me da igual que en el 2033 acabe el contrato. Yo lo que quiero es que no estén un día más en la Alameda porque están haciendo un daño enorme a la ciudad de Orense. Y ellos, con ese plan, seguirían 6 años más en la Alameda. La Alameda no es un rehén. Y están utilizando la Alameda como un rehén. La Alameda es de los orensanos, principalmente de los niños y de los mayores, que son los que más lo utilizan. Y ahora mismo está secuestrada por unos ocupas. Y usted lo que quiere es que esa ocupación siga sine die. Bueno, ya está. No, yo quiero echarlos de la Alameda, porque la Alameda es el espacio de todos los orensanos y mi responsabilidad como alcalde es recuperar la Alameda. Y esos señores, el Partido Popular, con un inútil llamado Jesús Vázquez, los metió en la Alameda. Y esa es la única explicación. Bueno, el Partido Popular, por favor. Dáse conta, doña Natalia, que vostede presentou unha moción para mellorar a situación da Alameda, pero realmente centramos a atención nos praceiros, que é o que quere o señor alcalde. Este é o que lle plantexaba eu no debate anterior. Miren, hoxe, como unha vez máis, Democracia Ourensana e concretamente o alcalde demoniza aos praceiros e tamén o seu concelleiro, e fala dunha mercantil como se estivéramos a falar aquí dunha sociedade de fondos buitre, non? Cando estamos a falar de un grupo de comerciantes da cidade que teñen unha sociedade e teñen traballadores que pagan os seus impostos e que manteñen en perfecto estado un espacio que é concretamente a zona acementada da Alameda. Eles ocupan o espacio da zona acementada. E todos sabemos que o resto da Alameda está feita un follón, está feita un desastre. Pero eso, que é obligación do Concello, non se atende, igual que non se atende a sustitución dos árboles da Plaza Bispo Cesáreo, non? E os malos son os comerciantes da Praza de Abastos. Voulles facer unha reflexión para que todos os veciños sepan como funciona este goberno municipal. En canto ao mantemento da Alameda, en canto á situación na que se atopa, na que se seguirá atopando a Alameda. Casi 7 anos de goberno municipal de don Gonzalo Pérez Jácome, dos cales en todas as festas importantes da cidade, chámese Entroido, chámese Samaín, chámese Festas do Corpus, acotan a zona da Alameda con vallas, para que a xente este dentro de ese espacio e coloca unha barra para distribuir bebidas alcohólicas, e dos 7 anos só en un ano e pico lle levan cobrando ao empresario da provincia da Coruña para que lle venda aos veciños de Ourense o alcohol necesario, o alcohol que se consume nunha festa, para que todos destrocemos mentras facemos esa festa o que está a Alameda en mal estado. Xa lles decía antes que é un lugar donde dormen persoas sin teito e o Concello non está a facer nada, e durante estos últimos anos o mesmo hosteleiro casualmente, sin pagar ningún canon, ao Concello de Ourense, estivo a vender bebidas alcohólicas para todos os que disfrutaron das festas. Vostedes saben onde foi a parar o beneficio de ese hosteleiro da provincia da Coruña que se leva beneficiando das festas de Ourense mentras se destrozaba a Alameda acotándoa con vallas? E ahora estamos a falar de que os culpables de que a Alameda este en mal estado son os comerciantes que simplemente están cumplindo un contrato e o cumplen regularmente? Como é eso? Esta é a reflexión que temos que facer ou que se farán os veciños, porque o alcalde hoxe conseguiu, unha vez máis, intentar demonizar os comerciantes da Praza de Abastos e, desde logo, desde o Grupo Municipal do Partido Popular non estamos dispostos a que se lles demonice por moito que a él lle interese. Luego le contestaré a toda la sarta de mentiras que dijo el tránsfuga Pepe Araujo. Pero me hace gracia porque, claro, se coge antes a un Perdón aquella expresión, hoy en día sería políticamente incorrecta, lo es, pero bueno, se coge antes a un mentiroso que a un cojo. Dice, vallaron la Alameda para que la gente no pueda entrar a la Alameda. Y luego dice en la siguiente frase, destrozaron la Alameda con ese vallado. Pero vamos a ver, si hemos vallado para que la gente no entre a la Alameda, ¿cómo se puede en el entroido destrozar la Alameda? Si hemos puesto un vallado para que durante el entroido la gente no entre a la Alameda, ¿cómo pudimos destrozar la Alameda poniendo el vallado? Eso es una de las mentiras. Luego te contesto el resto para no pisarle a Fran toda la argumentación, que al pobre ya le pisa todos los argumentos. Bueno, Fran, por favor, cuando quieras. Bueno, voy a contestar a todos los partidos. En primer lugar, a Natalia, que no me ha contestado a mi primera intervención, y le quiero leer parte de su propia moción, en la que dice garantir unha solución definitiva para a actividade da Plaza de Abastos e acometer unha recuperación integral da Alameda. Vuelvo a repetir, Nuestra mano está tendida y la solución está en su mano. Si quieren irse por la tangente, lo único que están demostrando es que esta moción es únicamente papel mojado, como siempre. Al Bloque Nacionalista Gallego decirle que, bueno, mentira tras mentira, tratando de defender la postura de quien quiere convertir la Plaza de Abastos en vez de un símbolo del comercio local en una industria cárnica de distribución a nivel provincial. Y queda demostrado que para el Bloque Nacionalista Gallego tiene unos principios, pero cuando necesita tener otros, pues los pone encima de la mesa. Es decir, no tiene principios. Y sobre el Partido Popular queda demostrado en este pleno, y yo creo que todo el mundo que lo haya visto, que el gran culpable de la situación que hoy tenemos con los placeros y con la Alameda es del Partido Popular, que han tenido que poner a defender esta moción a una persona que se ve, por lo que ha dicho, que no tiene ni idea de cómo funciona la Plaza de Abastos, ni de el motivo real por el que está en el estado de degradación actual Alameda, y eso queda demostrado y ha tratado de salirse por la tangente como ha podido, sacando el tema de una barra de las fiestas, es decir, ha tratado de hacer una cortina de humo del libro. Eso demuestra que el Partido Popular es realmente quien más tiene que esconder en todo esto, porque es el más culpable de esta situación. Nada más. Muchas gracias y por ahí mi intervención. Sí, estaba vociferando el señor Javier Rodríguez. Por favor, tiene la palabra, señor vociferador. No tiene la palabra. No. Perdón, me parece muy bien el chiste y tal, pero yo le puedo dar lecciones de educación cuando usted quiera y de urbanidad, de verdad. Me da igual lo que me califique. Nada, no tenemos que esconder nada, solo digo eso. Gracias. Vociferando dijiste otras cosas. Pero bueno. Perdona, Ana Méndez, por favor, aunque no ya está en el turno, por favor, en aras del debate, Ana Méndez. No, en aras de ningún debate. Como voceira do grupo do Partido Popular, eu pídolle e exíxolle o máximo respeto para todos os membros da corporación, os que estamos aquí. Vostedes fagan o que queiran, pero tanto a vostede como concelleiro pídolle respeto para nós e para todos os concelleiros que estamos aquí. Simplemente dixen que o voceiro estaba vociferando. Digo, respeto, nin insultos, nin voz, nin nada. Por favor. Xa, pero só dixen eso, que o voceiro estaba vociferando. Pero en cualquier caso insultou il, que dixo que os que tiñamos que facer negocio e tal éramos nós, o que tiñamos que facer éramos nós. Insultou il. Bueno, pues nada, simplemente ahora me dirijo a Araujo por las mentiras que dijo. Mira, Araujo, tú eres una persona que eres lo que se conoce técnicamente como doble tránsfuga, que hai moi pocos en España. Primeiro traicionaste de ira, pero despois volviches traicionar o teu partido que fuches, o que transfugaches antes, volviches transfugar, bueno, non sei que fixeches aí. Fixeches unha historia que non hai que la entenda. Bueno, o caso é que volviches ao PP. E claro, todo se basa en el tema de las mentiras. Entonces, dijiste antes unas mentiras, aparte del de la valla, dijiste primero, en una de tus intenciones dijiste que había gente en Orense durmiendo en la calle porque Orense dejaba a la gente dormir en la calle. Bueno, eso es un problema en toda España, que precisamente tenemos un plan, obviamente es multigénesis. Fíjate hasta qué punto la gente quiere acabar con eso, que hasta Richard Gere vino, está afincado en España y quiere hablar de eso. Y tenemos un proyecto, que nosotros otro día hablamos con el proyecto Hombre, parece que forma podemos enfocarlo. Es decir, todo el mundo quiere acabar con el problema de dormir en la calle en el mundo y en España. Pero, oye, no nos puedes achacar eso cuando el PP gobierna en la mitad de las ciudades de España y la gente duerme en la calle igual o más que en Orense. Donde más se duerme en la calle en España es Madrid, que gobierna el Partido Popular. Entonces, no sé si estás criticando a tu propio partido. Por otro lado, también dijiste el tema de que permitimos tener barras en las fiestas, con lo cual la gente toma alcohol. Hombre, eso lo hacen todos los gobiernos del Partido Popular donde gobiernan, en toda España, que hay alcaldes del Partido Popular, pues licitan barras donde realmente se bebe alcohol. Entonces, yo no sé, cuando tú intentas meter ahí el rollo de que permitimos la venta de alcohol, estás demonizando a todos los bares de los vinos. Sí, en España está permitido la venta de alcohol a mayores de edad, chico. ¿Qué quieres que le haga? Y luego has contado una mentira, que has dicho que solamente un año se cobró. No, perdona, se cobró la barra a subasta, se paga en especias y los de las barras llevan pagando, los de las barras llevan 4 o 5 años pagando miles de euros por las barras, porque cuando estaba el Partido Popular no pagaban ni un duro, porque cuando vosotros teníais el mercado medieval, cuando vosotros teníais el mercado medieval, no pagaban ni un duro. Nosotros, por lo menos ahora, en el mercado de Navidad, pagan 15.000 euros. Pagan ocupación, pagan como tienen que pagar. Y ahora las barras, hombre, se lo puedes preguntar, ¿a quién vas a creer? ¿A Araujo, a mí o al jefe de servicio? Pues lo tendrá que decir el jefe de servicio, en este caso, y que lo diga. Entonces, llevan varios años pagando diversos gastos. Y está documentado en la Comisión de Concello. Entonces, eres un mentiroso. Pero claro, ¿quién va a creer a un tránsfuga? ¿Qué credibilidad tienes tú, que eres una persona que traicionaste al PP y luego traicionaste a Ciudadanos? ¿Qué credibilidad tienes tú? Ninguna. La credibilidad que te da tu futuro, la credibilidad que te da tu futuro, que eres lo que llaman un pato cojo en política, una persona que le queda año y medio pa casa, nada más. Pato cojo no es un insulto, es un nombre técnico de aquellas personas que no tienen futuro político y le queda solamente lo que reste de mandato. Se llama pato cojo y coño, perdona, aquí ha habido muchos patocojos. Rosendo yo le llamaba pato cojo porque lo era, y es un amigo mío del Partido Popular. Y en este ahora mismo... Hombre, claro, porque es una persona como Dios manda, no como tú. Pero mira, ahora mismo aquí estoy viendo varios patos cojos. Bueno, pues nada más. Rosendo es una persona como Dios manda, ¿me entiendes? Y su mujer también. Vale. Bueno, pues nada más. Vamos a votar este proyecto. Primero votamos la enmienda. Realmente votamos la enmienda, que si es aceptada, pues ya mata la moción. Vale. Ya está aceptada. Por eso, lo que vamos a votar ahora mismo es la moción con la enmienda. Muy bien. ¿Votos a favor? PP, PSOE y BNG. A favor. Votos en contra nadie y abstención Democracia Ourensana. Muy bien. Nos vamos ahora con otro tema que va a levantar otro debate no menos interesante que el anterior, y es el punto 4.3, que es una moción del Grupo Municipal, también socialista, para aprobar e executar un plan extraordinario de aparcamento e mellora de mobilidade de Ourense tras a implementación da ZVE e a supresión de o sistema ORA. Quen vai falar do PSOE? Tamén Natalia Benéitez, 5 minutos. Natalia, cando queiras. Moitas grazas de novo, alcalde. Sí, é certo que é outro debate interesante que vén propiciado unha vez máis da súa absoluta incompetencia do seu goberno municipal. Imos falar de un tema que non é novo, pero que afecta, sobre todo nos últimos meses, a todos os veciños e veciñas de Ourense, que ás veces pois daría para rirse, pero certo é que cada día nos dá máis pena. Refírome e referímonos á situación da mobilidade na nosa cidade, que hoxe máis que unha cidade parece un laboratorio de experimentos en caos circulatorio. Temos un goberno parece que pensa que Ourense é un campo de experimentos das súas ideas eureka. Rematamos o 2025 coa implantación das novas liñas de bus revolucionario, con menos frecuencias, menos liñas, máis caos, con menos servicios e co transporte urbano que tiñamos totalmente denostado e deteriorado. Temos un servizo público peor do que tiñamos, ademais de gastar diñeiro público nesa reforma fracasada. En decembro, como era previsible, como así o debatemos neste pleno, o 26 de decembro tiña que entrar en marcha e implantarse a zona de baixas emisións. E que fai este goberno cada vez que hai algo en materia de mobilidade? Pois non dar información á cidadanía. Implantouse a zona de baixas emisións e ninguén nesta cidade se entera de absolutamente nada. Foi implantada ás escuras, sen información, sen diálogo e, sobre todo, sen un plan B, porque non é solo implantar medidas, sino ofrecer alternativas para os veciños e veciñas. E a gota que colmou o vaso e a tormenta perfecta en materia de mobilidade nesta cidade chega ca ansiada promesa electoral do alcalde de suprimir a ORA, que pode ser máis ou menos cuestionable, que se fixo en outras cidades, pero que tampouco contaba con un plan B. Empezamos a velo nas zonas ORA, nesas case 700 prazas que hai ao longo da cidade, que siguen pintadas de azul, que siguen cos seus parquímetros instalados na vía pública e nas beirarrúas, e que ademais convertiron precisamente o centro nun aparcadoiro permanente de vehículos pola ineficacia e inexistencia de un plan B por parte deste goberno municipal. Toda esta tormenta perfecta, anunciada a bombo e platillo polo alcalde, supoño que. É unha xestión innovadora en materia de mobilidade, pero certo é que o Concello de Ourense conta dende o ano 2019 cun plan de mobilidade urbana sostible que respaldamos todos os grupos políticos, que o alcalde de Ourense actual se dignou a presentar e facer o seu prólogo para sacar peito na Sala Valente, e agora volve a seguir nun caixón, encima estáselle a dar zapatazos permanentemente. E, bueno, aquí dende o Grupo Municipal Socialista, por suposto, vimos a criticar, pero sempre vimos con propostas. E hai solucións concretas que xa deberían estar implementadas antes de toda esta tormenta perfecta que non están nin se lle esperan. Xa falamos neste pleno da necesidade, que xa vimos que se dera prisa en mandar notas de prensa a medida que se acercaba o final de ano, a necesidade de crear aparcamentos disuasorios na cidade de Ourense. Seguimos na mesma, 7 anos gobernando, cero aparcadoiros disuasorios, moitos titulares e todo fume. A maiores, ao igual que noutras cidades, o aproveitamento de solares de titularidade municipal ou privados como aparcamentos temporais en zonas que poden estar próximas ao centro ou nos aledaños dos barrios e no perímetro da cidade. Nada se fixo que saibamos, a pesar de preguntar sistemáticamente e que o anuncien a bombo e platillo. Ademais, como noutras cidades, porque Ourense non pode contar con sistemas de aparcamento intelixente para residentes nos distintos barrios da cidade? Nese seu centro de intelixencia artificial, no que escasea parece a intelixencia natural porque está totalmente abandonado, quizais poderían crear aplicacións, ao igual que noutros sitios, para que os residentes en cada barrio, especialmente nos máis populosos, poderan atopar lugar e que non foran ocupadas esas prazas por viaxeiros de larga duración ou xente que deixa aí o seu vehículo sine die durante semanas, meses ou anos. E xa non digamos de crear, que se podería crear, unha proposta para que as Esta vez paseime un pouco máis, pero remato. Crear centros microhubs para o transporte de mercancías que fixeran que o tráfico, por exemplo, o casco histórico, chegara as mercancías nese centro máis rápido e sen que os coches tiveran que acceder onde fora posible para repartir esa mercancía, non? Todo isto, a marxe de eliminar o feísmo urbano de todo o que os cadáveres que deixan as súas medidas en materia de mobilidade, creemos que xa tería que estar en marcha. E por iso, unha vez máis, traemos propostas para que vostedes sigan arroutadas sen facer absolutamente nada. Solamente me llamó la atención cuando dice que nuestro plan dijo de transporte público que nos ha costado un pastón. ¿Y cuánto costó? Si resulta que lo diseñamos nosotros. Si lo diseñamos nosotros, ¿cómo costó un pastón? No entiendo. Si no hemos cobrado nada por eso. Bueno, Aínda por non favor. nos contestou canto costou. Escuche, si lo diseñamos nosotros no puede costar nada porque nosotros no podemos cobrar dos veces, ya tenemos un sueldo. Por favor, BNG. Bo día de novo. Ben, esta moción, ben intencionada, chega tarde. E chega tarde porque este debate xa o demos hai varios meses, o 4 de xullo, e tanto o Partido Socialista como o Partido Popular puxéronse de perfil aceitando a proposta de delimitación deste goberno municipal de zona de baixas emisións que levaba implícita a supresión da ORA. Ou acaso non sabían cales eran as consecuencias de que saíra adiante esa ordenanza? Por iso, resúltame difícil de entender que se abstiveran naquel pleno e que hoxe traian esta moción a debate. A posición do BNG non variou un milímetro. Nós estamos en contra deste modelo de zona de baixas emisións na medida en que o obxectivo fundamental non é a loita contra o cambio climático e a descarbonización, senón beneficiar ao lobby automobilístico para que poidan vender máis coches eléctricos. Por iso, nós defendemos que toda a cidade ten que ser unha zona de baixas emisións, pero non por a delimitación de zonas en función do tipo de vehículos que poden entrar nelas, porque iso acaba perxudicando ás persoas coas rendas máis baixas, que son as que non poden comprar un coche eléctrico ou un coche híbrido. Ten que ser pola reducción drástica do número de vehículos que entran e saen na cidade, que circulan polo interior da cidade, máis de 100.000 segundo o PEMUS. E iso, efectivamente, pasa por pór en marcha medidas que se implementan no propio plan de mobilidade urbana sustentable. Un plan que, tamén digo, concitou o consenso das forzas políticas e sociais deste Concello, co complicado que isto é, e que recomenda, entre outras medidas, un plan de aparcadoiros disuasorios nos barrios, aparcadoiros rotatorios no cinturón que configura esa améndoa que acaban de delimitar na zona de baixas emisións, artellar un transporte público, non só un transporte público municipal eficaz e eficiente, sino un transporte comarcal vertebrador. De momento, apenas se ten avanzado nada respecto desta cuestión. E, por suposto, un mecanismo de control do aparcamento en superficie como é ahora. Vostede dixo, alcalde, bueno, é que estou interpelando ao alcalde, non me parece que sexa o momento agora de falar entre vós, pero bueno. Digo que vostede dixo nun pleno, alcalde, que os aparcadoiros disuasorios eran unha merda. Están as actas. Derrogou a ordenanza da ORA sen dar unha alternativa e estamos a ver os problemas de mobilidade que iso está a xerar, algo que nos adiantamos, porque o que se está a provocar é tráfico de axitación, é dicir, máis coches dando voltas para atopar unha praza de aparcamento que non atopan, máis ruido e contaminación, xusto o contrario que dicta o espírito da norma e o elemental sentido común. E os cambios introducidos no seu fabuloso mapa municipal de autobuses, do que xa temos debatido en varias ocasións, acabou xerando un problema estructural de mobilidade onde antes non existía. En relación coa ORA, os redactores do PEMUS, teño aquí o documento, falaban de revisar o seu funcionamento. Bueno, a nós parécenos que eso entra dentro da lógica máis aplastante. Pero di unha cuestión que é moi importante e que vou a ler. Di, en cuanto á ORA ou zona azul, considérase tan necesaria que haberá que definir novas zonas reguladas por esta ordenanza, é dicir, en ningún momento fala de eliminar a ORA, senón o que fala é precisamente de definir novas zonas. Cando vostede nos chamou ao seu despacho para dicirnos que ía suprimir a ORA, nós dixémoslle que si o que quería era non cobrar por aparcar en zona azul, estábamos dispostos a falar, sempre cando se articulara unha alternativa. En esa alternativa, nós creíamos que os traballadores e traballadoras podían xogar un papel sobranceiro, un papel relevante, como axentes de mobilidade, axudando nese labor de control á policía local, actualmente moi mermada de efectivos. Porque agora mesmo o que impera nas rúas é a lei do máis forte, o que aparca antes, do que os grandes beneficiados, por certo, son os aparcadoiros privados, alcalde. E quen pense que a supresión da ORA supón un beneficio económico, xa vimos que é un auténtico desastre. Segundo, por favor. Xa vimos que é un auténtico desastre para a mobilidade. Digo que quen pense que a supresión da ORA supón un beneficio económico, direilles que nada máis lonxe da realidade, como acreditarei na segunda quenda. A continuación, Partido Popular. Inma, por favor, cando queiras. Buenos días a todos y a todas. Quería comenzar diciendo que para nosotros, desde el Partido Popular, quería dejar claro algo fundamental. Para nosotros la movilidad no es una cuestión ideológica, es una cuestión de gestión, es una cuestión de planificación y es una cuestión de sentido común. Y lo que está ocurriendo hoy en Ourense, lamentablemente, es un ejemplo de todo lo contrario, ¿no? En los meses que siguen, se ponen en marcha dos decisiones importantes en el tema de movilidad. Confluyen, por un lado, la implantación de la zona de bajas emisiones y, por otro lado, la supresión de la ORA. Son decisiones de gran calado que se han puesto en marcha sin los medios técnicos, sin los medios humanos y sin los medios informativos necesarios. Solo hace falta ver, la incertidumbre que hay entre la ciudadanía a pie de calle, ¿no? Y nosotros no estamos en contra de suprimir la hora. Lo que sí nos gustaría poner sobre la mesa es cómo una ciudad puede eliminar un sistema de regulación de tráfico sin tener un plan alternativo. Porque la hora no solo es un sistema de cobro, es una herramienta de gestión del tráfico, de acceso al centro, de rotación de vehículos, y el no tener un plan de movilidad previo, lo que lleva es que haya mayor saturación, menor rotación, menor disponibilidad de plazas, con lo cual hay una mayor contaminación y más estrés urbano. Por entendernos un poco, si eliminamos la hora sin ese plan alternativo, sería lo mismo que si cerramos una calle principal y no señalizamos las vías por donde habría que circular. ¿Es malo cerrar la calle? No. Lo que sí puede generar un problema es que no señalices por dónde hay que circular alternativamente, ¿no? Pues a eso nos referimos. Y en cuanto a la moción del Partido Socialista, lo que me gustaría decirle es que nos alegramos de que sigan la estela del Partido Popular en el tema de movilidad, porque nosotros lo llevamos, este tema, llevamos planteándolo desde el inicio de la legislatura. De hecho, en este mismo pleno, en agosto del 2024, planteábamos una moción para la modificación y actualización del Plan de Movilidad Urbana Sostenible. Y ahí, en esa moción, también planteábamos la necesidad de aparcamientos disuasorios, de tener zonas para residentes, de reforzar el transporte público, que fuera eficiente y que fuera de calidad, entre otras muchas herramientas y medidas que, por desgracia, no se han puesto en marcha, ¿no? Y entonces hoy nos encontramos con que es más difícil gestionar el aparcamiento porque al no existir zonas reguladas, sin regulación horaria ni límite de estancia, cualquier conductor puede dejar su coche en plazas céntricas tiempo indefinido. Una persona va a trabajar al centro, aparca por la mañana y puede tener el coche allí todo el día, con lo cual va a haber menos rotación de plazas, menos disponibilidad de plazas y las personas que vayan buscando aparcamiento van a dar más vueltas, con lo cual mayor contaminación, y esto contradice un poco la finalidad que buscamos con la zona de bajas emisiones, que sería disminuir esa contaminación y esas emisiones. Pero no solo eso, sino nos encontramos con que no hay alternativas. Faltan aparcamientos, que es un problema ya de por sí existente en nuestra ciudad y que nosotros llevamos reivindicando, en ruedas de prensa, en redes sociales. Necesitamos aparcamientos públicos bien conectados, aparcamientos disuasorios. Es una necesidad que está en la calle. Solo hace falta, acercarse en el barrio del Couto, detrás del campo de fútbol, enfrente de la policía local, en la zona de Expourense, en la zona de Carrefour. La gente deja el coche porque tiene que ir a trabajar, necesita realizar una gestión. Es decir, es una necesidad que está en la calle. Y por otro lado, los aparcamientos privados son escasos para las necesidades que tiene nuestra ciudad, ¿no? Y luego nos gustaría saber qué impacto económico municipal va a tener la medida. ¿Se hizo algún estudio al respecto? Nos gustaría saberlo, porque cabe decir, y no es un secreto, que muchos ayuntamientos utilizan estos sistemas como un sistema de financiación municipal imprescindible. Pues nos gustaría saber si se ha hecho algún estudio económico al respecto, ¿no? Y en cuanto a los residentes, ¿se han planteado dejar alguna zona para residentes? Pues va a haber un problema, sobre todo en determinadas zonas de la ciudad, que los edificios son antiguos y en muchos casos no disponen ni siquiera de una plaza de garaje, con lo cual las personas que residan no van a poder aparcar el coche cerca de su casa, ¿no? Seguiré en la siguiente, gracias. Sí. Rafael Martínez Cachafeiro, del Grupo de Gobierno de Democracia Ourensana, cuando quieras. Muchas gracias, buenos días a todos. Sí, voy a empezar con la moción que ha traído el Partido Socialista y dice: Ourense leva anos arrastrando un problema estructural de mobilidade. Por supuesto que sí, Ourense y creo yo que todas las ciudades. Pero la cuestión es, ¿cómo está Ourense comparada con las demás ciudades? Y tal y como está aquí en su moción, hai un momento en que pone: o Concello de Ourense atravesa na actualidade unha situación de caos circulatorio, desorde urbano e deterioro xeral da mobilidade. Que queda un pouco máis y aquí estamos con la invasión zombie. No es verdad. Gracias a Dios, Orense, la ciudad de Orense, tiene uno de los tráficos más fluidos y Hoy por hoy está mejor que cualquier otra ciudad. Y se está riendo Pepe Araujo, pero, hombre, yo me fijo en los datos, porque si vosotros no... Mira, aquí ponen... Sí, pero te puedes ir a otras ciudades y verás cuáles son los problemas. Esto no estoy diciendo que no haya que solucionar e ir arreglando los problemas. Estoy diciendo que en ciudades donde gobernáis vosotros, donde gobierna el PSOE, muchas veces el tráfico está muchísimo peor. Pero vamos a ser positivos este año, a ver cuánto me dura. Me hace gracia porque nosotros, aparte de estar haciendo muchas obras, también se está reorganizando el tráfico. Y les puedo poner, por ejemplo, rúas como la calle Blanco Amor, Benito Vicetto, la Rúa Telleira, Rúa Vasco de Ponte, Rúa Dalí, Rúa José Luis López Vázquez, Juan de Angés, Ponte Pedriña, José Antonio Nieves Conde, Explanada del Centro Comercial y a la Rúa Añón Paz, que más o menos hoy por hoy se va a conseguir como mínimo más o menos unas 200 plazas. Y luego también le quiero decir al señor Luis Seara que es verdad que hemos hecho la zona de bajas emisiones, pero también hay que recordar que esto es obligatorio por una ley 7/2021 del gobierno que nos impone no solamente la zona de bajas emisiones, también nos ha impuesto el impuesto, valga la redundancia, de las basuras. Es que muchas veces da la sensación de que nosotros hacemos las cosas porque nos da la gana. No, muchas veces tenemos que hacer las cosas primero porque ustedes cuando estuvieron gobernando no las hacían, o las hacían mal, o porque también nos lo imponen desde el gobierno central. Con respecto a esto, les voy a decir una cosa. Me fui a las declaraciones del director general de tráfico, que es Pere Navarro, y como él dice, al centro de la ciudad vas con transporte público y si tienes prisa, coges un taxi, un Uber o un Cabify. Es decir, que en todas las ciudades el centro se está prácticamente humanizando y va a ser única y exclusivamente para peatones. La supresión de la hora parece que nosotros no la hemos inventado nosotros. Por ejemplo, en Lugo, yo es que me estuve mirando más en las ciudades en donde gobernaba el PSOE, y en Lugo no existen. Y en Vigo, el señor Abel Caballero ha quitado más de 1.100 plazas de la hora. Y no ha quitado todo por motivos más bien de venta de votos. Con respecto a esto, les quiero decir que las estadísticas, antes se reía, las estadísticas que tenemos, porque pone aquí en su moción A experiencia demuestra que urbes como Vitoria-Gasteiz, Pontevedra ou Ferrol las ponen como ciudades a las que hay que mirar para tomar medidas. Me hace gracia porque luego, mirando los datos, que es de la empresa TomTom, que es una empresa holandesa que lleva el ranking mundial de tráfico, elabora que Vitoria-Gasteiz es la ciudad española encabezada en el ranking con 21 minutos destinados a recorrer solamente 10 kilómetros. Es la que está de número 1. Y si miramos la encuesta, la estadística nos dice claramente que Orense no está ni siquiera entre las 25 más conflictivas, Vigo ya está en el número 6 y las demás andan por el estilo. Con respecto al bloque le diré que puedes mirar cualquier artículo en donde pone la odisea de aparcar en Pontevedra. Pontevedra lo tiene muy fácil. Prácticamente las líneas de autobuses las lleva la Xunta de Galicia y ellos realmente no tienen prácticamente nada. Es muy fácil criticar lo que hace una ciudad cuando miras lo que están haciendo ellos en las otras ciudades y ves que no dan una ni aciertan. Es muy fácil criticar. Por ejemplo, con las líneas de autobuses. Yo no sé si alguno de vosotros coge el autobús. Yo soy un Un segundo, Rafa. A ver, que yo le llamo la atención a los concelleros cuando esté hablando otro concelleiro, creo que tiene sentido y tal, pero que ya los que hablen sean los de la prensa, ya es el colmo. Los de la prensa ya no es llamada al orden, es expulsión inmediata. Por favor. Rafa, por favor. Ah, sí. No sé cuántos de vosotros utilizan los autobuses. Yo lo uso muy frecuentemente. Y a veces voy y hablo con la gente que va en el autobús, o los conozco o lo que sea. Y ha mejorado. Yo vivo en la zona mira, por ponerte el ejemplo personal. Yo vivo en la zona del puente del 21 y ahora cada cuarto de hora puedo bajar perfectamente al centro. Eso es así. Y si vosotros queréis ver un caos donde no existe el caos, es vuestra culpa. Pero lo único que puedo decir es que es verdad que hay que ir mejorando Cualquier ciudad tiene que ir mejorando la fluidez en el tráfico y estas cosas, pero Orense es una de las mejores ciudades con respecto a todas las demás de España. Y les voy a decir otra cosa que también me llama mucho la atención. Cuando ustedes hablan de aparcamientos disuasorios, me hace gracia porque ponen en su moción próximos al centro y en los barrios. No, un aparcamiento disuasorio está a las afueras, que por cierto, por norma general, en algunas ciudades, como puede ser Ferrol, como puede ser en Pontevedra, se las está construyendo la Xunta de Galicia. Y en la zona franca de Vigo le va a construir el gobierno central un magnífico aparcadoiro a Vigo con un coste superior a los 12 millones de euros. Así es muy fácil arreglar las cosas. Gracias. Partido Socialista, por favor, que es quien lleva esta moción. Natalia Benítez, cuando quieras. Sí. Está claro, señor Martínez Cachafeiro, que imos a ser positivos neste 2026. Como está Ourense con respecto a outras cidades de Galicia ou incluso de España? Fatal. Pero é unha obviedade, é unha obviedade. Vostede todo o que está falando, ao final, se cae solo. En 7 anos, cantos aparcamentos disuasorios fixo o goberno de Democracia Ourensana? Cantas medidas en materia de mobilidade para dar alternativas de aparcamento á veciñanza se levaron a cabo? Cero. E logo quéixanse de que non hai financiamento. Si non hai proxectos e non hai iniciativas, que se vai a financiar? A nada, nin por parte do Goberno de España, nin por parte da Xunta de Galicia. Eso é unha evidencia, pero eso sí, sexamos positivos. A única medida real, efectiva e estrela do alcalde de Democracia Ourensana en materia de mobilidade é que o coche mostaza se mova fora de toda lei e como queira, porque mellorou efectivamente a súa mobilidade. O resto todo son pantomimas e excusas de mal pagador. A supresión da hora, decía o señor Seara, que iba aparellada a o que é a implantación de zona de baixas emisións. Sí, moi ben, e foi tamén o Partido Socialista o que presentou enmendas a esa ordenanza para pedir que non se suprimira ata que non houbera alternativas de aparcamento reais na nosa cidade. E, por suposto, desbotouse por parte do goberno municipal. E así pasa o que pasa. E hai algo que dentro desta lei da selva que se converteu todo, o transporte público tamén. Nadie está satisfeito cas melloras, supostas melloras do transporte público. O transporte público en Ourense é peor hoxe que fai 6 meses. E iso é unha obviedade. E se é vostede usuario do bus, terá que sabelo. Terá que sabelo, porque o sabe todo Ourense. Uns afectaralle máis e outros menos, pero a todos nos afecta relativamente por igual. Ben, nesta lei da selva na que vivimos, está claro que tamén hai efectos colaterais. Tomar medidas deste tipo sin alternativas, que xa digo, non houbo ningunha durante estos 7 anos de mandato, leva aparellado danos. Danos, neste caso, e o engadimos tamén na nosa iniciativa, a persoas que levan traballando de maneira directa ou indirecta, como queiran chamarlle, para un servicio público concesionado polo Concello de Ourense, que é o servizo ORA. Non pedimos nada máis que se respeten os seus dereitos laborais, que se valore tamén o traballo realizado e que a máxima autoridade desta cidade non nos deixe abandonados. Creo que non se pide nada máis que empatía e humanidade. Son 8 como poderían ser 20. Sí están nunha empresa privada, pero como noutras concesionarias do Concello de Ourense, desenvolvendo un servicio público impecable durante 37 anos e que poderían ser calquera coñecido seu, familiar seu ou fillo ou filla seu, nalgún caso. Pero vostedes prefiren, coma sempre, tomar medidas sin medir os factores humanos que son afectados e afectadas. Polo menos escoiten, defendan os seus dereitos laborais e fagan o posible para que esta xente que traballou para o Concello de Ourense, traballou para os veciños e veciñas de Ourense, que non se queden tirados pola administración pola que sufriron, traballaron e deron a cara durante 37 anos, que este Concello e, neste caso, esta corporación municipal. Moitas grazas. BNG, por favor. Doña Natalia aínda mo pon peor. Vostedes presentaron unha emenda á ordenanza da zona de baixas emisións, igual que o Bloque, pedindo a non derrogación da hora, e, sin embargo, despois abstivéronse. Home, a mí non me parece moi coherente. Señor Cachaceiro, falaba de imposición dunha norma que nos obliga. Pois mire, para Pontevedra, que é o paradigma mundial en canto a mobilidade, a cidade que máis premios leva acadado na última década, é unha excepción á zona de baixas emisións. E sabe por qué? Porque o seu modelo baséase na reducción de tráfico. Por tanto, hai unha norma que impón, pero, sin embargo, hai unha excepción que é Pontevedra, por certo, gobernada polo BNG. E falemos da hora, e vexamos si en termos económicos, porque xa de mobilidade vimos que é un auténtico disparate, foi ou bo ou mal negocio facer ou suprimila, non? A ordenanza da hora facía ata a súa derrogación xunto coa do guindastre parte dun mesmo contrato, falamos dun contrato de 1,5 millón de euros. Esa é a cantidade que o Concello lle ten que garantir á empresa por eses servizos, por cada un deses servizos. A empresa envía todos os meses unha liquidación ao Concello, correspondente á hora e á grúa. Cando as liquidacións son positivas, é dicir, se recada máis do prezo do contrato, a empresa devolve ao Concello a diferenza, e se acontece ao revés, que é o normal nos últimos anos, o Concello paga a diferencia á empresa. Vostede, alcalde, dixo que unha das razóns para finiquitar a hora era que era deficitaria. Bueno, unha media verdade, como din os datos. Mire, se imos á liquidación do ano 24, a recadación da hora en números redondos foi de algo máis de 800.000 euros. Os custes de persoal da hora, 14 traballadores e traballadoras, foron nese mesmo período 623.000 euros. É dicir, houbo un superávit na recadación da hora de casi 200.000 euros. Non aconteceu igual coa grúa. No 2024 recaudáronse 150.000 euros, mentres os gastos de persoal ascenderon a 567.000. É dicir, a grúa foi no ano 24 deficitaria por algo máis de 400.000 euros. Se imos ao ano 25, os ingresos da hora supuxeron máis de 710.000 euros e os custes de persoal 620.000. Volve a haber beneficio na grúa, perdón, na hora. O guindastre recaudou pouco máis de 200.000 fronte aos 567.000 de custes de persoal. Cal é a conclusión a que podemos chegar? Porque a todo esto hai unha cuestión que é importante, que agora a empresa vén cunha proposta de liquidación ao Concello. E a empresa di que temos que pagarlle, conforme aos cálculos que fan en canto a prezos actuais, 714.000 euros de atrasos máis xuros. Que aínda por enriba o Concello ten que asumir a liquidación dos traballadores e traballadoras despedidos da hora, outros 314.000 euros. Por certo, unha pregunta, vano facer? E o máis importante, que 1 de xaneiro de 2026 a empresa pide que se lle pague 1,4 millóns de euros só polo guindastre para continuar coa prestación do servizo. 1,4 millóns de euros, alcalde, cando o total da concesión era de 1,5. Conclusión, suprímese ahora sin ningún tipo de estudo. Minutiño máis. Sí, digo que se suprime ahora sin ningún tipo de estudo técnico nin económico do impacto que isto ía producir, e o que é peor, sin sacar a concurso unha nova licitación para o guindastre. É dicir, imos ter que pagar moito máis por un servizo obsoleto con vehículos que se caen literalmente a pedazos. Bótase á rúa a 9 traballadores e traballadoras que nós consideramos podían xogar un papel sobranceiro como axentes de mobilidade e págase á empresa por un servizo prácticamente o mesmo que cobraba antes por dous. E, por certo, unha das cuestións que deberán de resolver coa empresa é porque se lle estivo pagando por 14 traballadores cando en realidade o número foi inferior. En xuño había 13 En agosto do 2000, en agosto 11 ata marzo do 25, no que un dos traballadores, por certo, mellor remunerados en función coñecida, pasou ao servizo da grúa. Vostede eliminou do contrato a parte do pastel que era a que non daba perdas, quédase ca deficitaria, e non só iso, sino que a empresa que leva desde o ano 16 en precario, agora pide un diñeiro sustancial. A min só se me ocurre... A ver, ya, onde van os minutos sí, xa? Remato xa. A min só se me ocurre un motivo para este disparate e non é outro que favorecer os aparcadoiros privados. E gustaríame, alcalde, que nos aclarara unha cuestión antes de rematar este debate. É unha dúbida que me está a trasladar moita xente, eu entre eles que teño tamén esa aplicación. Que vai pasar con aquelas persoas que teñen diñeiro na tarxeta moedeiro que utilizaban para pagar agora? Quen lla vai devolver? A quen lla teñen que reclamar? Porque estamos a falar de centos de persoas. Moitas grazas. Siempre con verdades a medias. Dice, y usted se ha quedado con el servicio de... Y se queda, dice, se queda con el servicio de la grúa, que es el deficitario y el obligatorio. Ahí te se olvidó decir eso. Y encima se quedan con el deficitario, que también es obligatorio. Eso no lo dijiste. Eso no lo dijiste. Te jode. Bueno, por favor, Partido Popular, Inma, cuando quieras. Nosotros solo decirle que el hecho de no tener alternativas claras y anteriores a la puesta en marcha de estas decisiones, Rafael, lo que va a traer es menor disponibilidad de plazas, mayor congestión y mayor incertidumbre para los conductores y para los residentes. Y en cuanto hablabas del transporte público, decirte que fue fruto de esa improvisación precisamente, que tenéis que corregir errores, pero ¿a costa de quién? De los vecinos. Y por eso hay que plantear y gobernar no es solo tomar decisiones, sino que es anticiparse a las consecuencias de esas decisiones. Y claro que son dos decisiones, tanto la implantación de bajas emisiones, que viene dada por una ley de obligado cumplimiento, ya lo sabemos, por eso hay que hacerlo y estamos de acuerdo. Y la ahora, dos decisiones que vuelvo a decir, lo que tiene que hacerse si no haces con una alternativa, ¿sabe a quién le traslada el problema? A los vecinos, a los comercios, a los residentes, a la policía local. Y nosotros, claro que estamos a favor de la movilidad, de mejorar la movilidad, incluso de avanzar hacia modelos más sostenibles. Pero lo que sí rechazamos, vuelvo a decir, es la improvisación, la falta de planificación y también el desprecio por la realidad diaria de muchos vecinos que necesitan el coche para ir a trabajar, para realizar una gestión, para cuidar a sus familias o simplemente para acceder a servicios básicos. Por otro lado, me gustaría mostrar nuestra solidaridad con los empleados de la ORA y exigimos al Concello, para terminar, que deje de improvisar, que por favor planifique, que informe adecuadamente a los ciudadanos y que dé soluciones reales para mejorar la vida de todos los vecinos. Porque para nosotros, para el Partido Popular, la política municipal va de eso, de dar alternativas, de dar soluciones para mejorar la vida de todos los vecinos, no para generar más problemas. Por eso debemos de garantizar una movilidad segura, sensata y ordenada. Gracias. Rafael Martínez Cachafeiro. Muchas gracias. Inma, me encantó tu últimas frases de hay que anticiparse. Como os anticipasteis vosotros con lo de el problema de la plaza de Abastos, como os anticipasteis vosotros con el problema de la plaza de San Antonio y un montón de cosas, ¿no? Mira, las palabras bonitas son palabras bonitas y no sirven de nada. Cuando vengo a debatir aquí cualquier tema, a mí no me importa, me gusta debatirlos, pero también me gusta que los datos sean fiables. Yo no sé si los sacáis de las famosas inteligencias artificiales, que os voy a dar un consejo, no os fiéis de ellas, porque la mayor parte de los datos, creo, calculo un 65 o 70%, están sacados de Internet. Internet está lleno de mentiras, porque la mentira se multiplica con muchísima más facilidad que cualquier verdad, entonces no os fiéis de los datos. Y con respecto a los datos, claro, a mí me cuesta mucho, porque yo, al contrario que otras personas, yo os tengo mucho cariño, no solo a vosotros, sino a los del PSOE y a los del Bloque. Y le quiero hacer una pequeña rectificación a Natalia. Natalia, te quiero rectificar una cosa que yo creo que si lo enfocas desde mi punto de vista te vas a dar cuenta de que estás equivocada. Y es, nosotros no estamos aquí gracias al PP, para nada. Estamos aquí gracias, primero, a que somos la fuerza más votada, la mayoría, Y luego, si hay que agradecérselo a un partido político, yo se lo agradecería a mis queridos señores del bloque. Y os voy a explicar por qué. Porque al contrario que vosotros, el PP y el PSOE, de los cuales hablo como partidos políticos, sois falsos, mentirosos, traidores, sois todo lo que se pueda como partidos políticos, con todo el respeto, sois así, tengo pruebas y os las puedo traer si ponéis esas caretas. Pero, sin embargo, el bloque, yo me fío de ellos, porque cuando dicen que no, es no, y cuando dicen que sí, es no. Y aunque no digan nada, siempre es no. Y cuando una persona es así y tiene las raíces profundas, hay que fiarse de ellos. Pero aparte de eso, y esto viene a cuento, porque Luis me puso de paradigma Pontevedra. Y yo le digo, pero ¿realmente te crees que Pontevedra es lo que es? O lo que tú vendes? No. <clears throat> Miren, aparcar en Pontevedra es muy difícil, por no decir imposible. Y luego, lo malo que tiene el señor Luis Seara es que es súper desconfiado, incluso más paranoico que yo. Siempre piensa que cuando hacemos una cosa es porque queremos ganar dinero, ay, para ahí, no, y no es verdad. Por extraño que parezca, nos gusta intentar hacer las cosas bien, probablemente pues porque nos gusta Orense, vivimos en Orense desde hace muchísimos años y nuestras familias también, y queremos un Orense mejor. Pero mire, yo le doy los datos y es su paradigma de ciudad humanizada y todas estas cosas, dice, a pesar de que Pontevedra no tiene zona azul, la gran mayoría de superficie para aparcar es zona peatonal, de carga y descarga o zona amarilla, pensada para aparcar el coche como mínimo 5 minutos y hacer un recado rápido y marcharse. Y luego te pondré datos. 1.700 plazas gratuitas y 4.000 de estacionamiento de pago. ¿Esto qué lo hace? Como usted haría así. ¿Esto qué lo hace? El alcalde para sacar beneficio, ¿no? No, hombre, no. Aquí, a ver, los políticos somos lo que somos. Nos hemos ganado a pulso que somos unos verdaderos mamarrachos. Políticos en general. Pero no todos somos iguales. Los hay peores. Y entre ellos están ustedes. Ay, qué razón tienes, Rafa. Bueno, pues para zanjar este tema, simplemente decir aquí lo de Pontevedra ya lo ha dicho Rafa. Se ha hablado también de Vitoria, a mí hace gracia de Vitoria, cuando se habla de Vitoria, claro, oye, é moi fácil, como dice aquel, con boa ferramenta, no. Si tú coges unha ciudad que se duplicó su tamaño en las últimas 2 o 3 décadas en una llanura, aí claro, aí fas o que queres e claro que os coches circulan, sí, claro, si tú fas a media de circulación de Vitoria... Ah, es la peor, vale, es la peor entonces del centro, vale. <coughs> Vale, entonces me equivoqué yo. Porque iba a decir sobre las llanuras de Vitoria que é moi fácil planificar aí a ciudad, obviamente. Bueno, ¿eh? No, sí, la ciudad de Vitoria, que aumentó, duplicó el tamaño, casi lo triplicó en las últimas 3 décadas, obviamente se hizo el ensanche en una zona que es totalmente llana. Hombre, claro, ahí es muy fácil planificar la ciudad como hablan y dicen, es que es modelo de tal, no te jodes, si Orense también fuera así, mira que no era fácil planificar Orense. Bueno, total, lo que quiero decir, yo simplemente quiero decir una cosa, al Partido Popular, muy breve, al Partido Popular yo creo que les emplazo a solucionar el tema del parking en Orense haciendo más plazas de aparcamientos, y yo les emplazo, por favor, ustedes que gobiernan en la Diputación, vamos a hacer, por favor, mientras no se urbanice en la finca Diputación, vamos a preparar aquello, pagaría el Concello lo que sería el preparar la zona para que los coches puedan aparcar allí gratis unos 2.000, 3.000 coches. Entonces entiendo que el Partido Popular estará a favor de eso. O es que dice que no, porque entonces le quitaría clientes a los 2 parkings que hay allí. Yo espero que digan que sí, vale, le vamos a hacer esta propuesta a la Diputación de Orense en donde vamos a hacer que los coches puedan entrar y aparcar gratis en la finca Diputación, aproximadamente unos 2.000, 3.000. Esperemos que la Diputación no se oponga. Espero que no, ¿eh? Entonces yo creo que el Bloque y el PSOE aplaudirían esta medida, ¿verdad? Muy bien, gracias. Respecto al BNG y a lo que se ha dicho aquí, bueno, al BNG para todos. Mire, si ustedes están en contra de suprimir la hora o dicen que es un trastorno y a ver qué plan tenemos, ustedes realmente son contradictorios en sí mismos. ¿Por qué? Digo yo, si ahora se genera un problema enorme con la hora y es insostenible no tener hora, entonces ¿a qué están esperando para pedir que se implante la hora en Herbedelo, en el Couto y en ciertas calles del puente, que están igual de congestionadas que estas? Porque el puente y el Couto y Mariña Mansa y Avenida Zamora tienen el mismo problema que muchas calles del centro. Entonces, oiga, ustedes dijeron, es que claro, aquí en el centro hay gente que no tiene parking y aparcaba y ahora no puede. Pues anda que no hay por ahí En Orense, donde no hay realmente plaza de aparcamiento, edificios que no tienen plaza de aparcamiento y tienen que aparcar en la calle. Entonces, como dicen ustedes, al no haber hora, esto es un auténtico caos. Entonces, ¿a qué está? Ya están tardando para pedir que haya hora o un sistema alternativo. Ustedes dicen que la hora no, pero un alternativo. Coño, pues pídanlo ya, piden un alternativo para la Avenida de Zamora, ya, para el Bedelo, para las Caldas, para... Hombre, por favor, porque si no es incongruente. No pueden decir aquí sí y aquí no. Y luego los trabajadores de la hora. Mire, nadie defiende más a la empresa privada que nosotros, pero ustedes son unos hipócritas. Vale, primero, el bloque cree ladrón que todos son de su condición. Ve ladrones. No, no, es que el parking, ustedes quieren ofrecerles parking. No, y ustedes creen, los ladrones ya habéis demostrado quiénes erais. Pero quien quiere favorecer son siempre vosotros. Y te digo por qué. Acabas de decir, además mintiendo y jugando con los sentimientos de los trabajadores de la hora que están ahí arriba, jugando con sus sentimientos, diciendo es que los trabajadores de la hora se podían convertir en agentes de movilidad. Pero vamos a ver, chico, para ser agente de movilidad hay que hacer una oposición donde todo el mundo tiene las mismas opciones. No podemos meter a los trabajadores de la hora por la puerta de atrás, que es lo que tú querías, para ganar 4 botiños, porque eso es ilegal. Estás jugando con los sentimientos de esta gente. Nosotros no, nosotros vamos de cara. Nos sentamos con ellos aquí hace más de un año y fuimos de cara. Vosotros andáis engañando, pensando en que entre los tres podéis ganar un voto, jugando con las emociones de la gente. Dice que agentes de movilidad, pero ¿cómo lo vamos a meter si hay que hacer una oposición? Y no por haber trabajado en la hora puedes presentarlo como méritos eso. O sea, es realmente flipante. Y luego otro tema. Oiga, ¿qué vamos a hacer con los trabajadores de la hora? Oiga, yo pensé que la obligación de nosotros es preocuparnos de todos los ciudadanos igual. Entonces los trabajadores de la hora, oye, están en la misma situación que una empresa que mañana cierra ahí en Ourense y se van 10 personas al paro. ¿Cómo nos vamos a preocupar y conseguirle un trabajo a los trabajadores de la hora y no a todos los que se van al paro en Ourense? Hombre, eso sería totalmente discriminatorio, aparte de ilegal. Y es lo que ustedes hacen. No, vamos a preocuparnos por estos 8 trabajadores de la hora. No, perdone, nos tenemos que preocupar de todos los que en Orense pierden su trabajo. No solo de 8 trabajadores de la hora. Y segundo, no vamos a mantener un servicio que entendemos que no se puede mantener por mantener 8 puestos de trabajo, porque entonces seríamos tremendamente injustos. Seríamos tremendamente injustos. Y es lo que estáis haciendo vosotros, jugar con esa gente, con la demagogia y jugar realmente con las emociones. Y nada más, ¿qué querías decir? Quería dicir algo por alusións, porque vostede calificounos de ladrós. Home, nin eu, nin ningún dos Cuando gobernabais, sí. No, falou de ladróns, falou de ladróns. E nin eu nin os meus compañeiros aparecemos implicados en ningún contubernio de audios falando de pegar el palo a lo grande nin de mordidas, eh? Entón pediríalle un pouquiño de respeto. E ademais, que eu saiba, non hai ningunha condea. Sí que hay, ya se lo dije un día en el pleno, No, que no. hay concejales del BNG condenados, sí que hay, hombre, sí que hay. Sí. Se lo dije aquí en el pleno, hombre, no haga buscarlo otra vez, ya se lo dije. Están las actas, coño. Pero bueno, en cualquier caso, xa está o PSOE defendendo o Bloque, defendo o PSOE, muller, defendo o PSOE, que bastante tes. E por último, cando nós falamos de axentes de mobilidade, falamos de forma conceptual. Evidentemente, nós non... Claro, efectivamente, poden xogar un papel como axentes de mobilidade. Eu creo que se entende perfectamente o que vostede... Se entende de carallo. O que pasa é que vostede entende o que lle dá a gana. Cuando el PSOE gobernó ya vimos lo que hizo con los parques eólicos y cuando el PSOE gobernó en Orense ya sabemos lo que hizo con los contratos a dedo. Eso es lo que hacía el Bloque y que lo hizo con las pantallas, que después resulta que el PSOE, perdón, el BNG. El PSOE ya no te quiero ni contar, ¿eh? Otra cosa es que después, a nivel dolo, no se le hubiera condena penal, pero las irregularidades obviamente están ahí. Unos auténticos robos para la ciudad de Orense. Lo mismo en asistencia a domicilio. Oiga, no se condenó a la concejala, pero se demostró que había doble facturación, es decir, robo a la ciudad de Ourense. Robo perpetrado por el PSOE. Dime, Natalia. Deme a palabra. Vostede é un mentiroso. Non hai absolutamente ningunha condena e sentencia xudicial que condene o goberno bipartito nin neste concello nin na Xunta de Galicia. E o único ladrón que hai aquí é vostede. No, no, ladrón, mira, perdona que te diga una cosa, Natalia. Yo ya dije eso antes, dije que no, penalmente no ha habido ninguna condena, pero realmente sí que quedó constatado por los jueces los robos que se hicieron. Vamos, tanto en asistencia de domicilio como como Paco con el tema de la Pokémon, es decir, y luego, si aquí hay alguno ladrona, en tal caso es Natalia Benéitez, que es la que salía en el juzgado ingresando el dinero de Paco Rodríguez. Y salía Paco Rodríguez diciendo que usted ingresaba el dinero en esas cuentas. Y está constatado las cuentas y que decía que usted las ingresaba mensualmente. Entonces, ladrón, obviamente, hay usted constatado por papeles del juzgado. Si aquí hay una ladrona como concejala, es Natalia Benéitez, que salía por la jueza nombrada. Decía Paco Rodríguez, Natalia Benéitez, mi sobrina, ou como sobrina política, ou non sei. E decía, estos 3.000 euros, 2.500, 3.000, 1.500, 800. Eso los ingresaba Natalia. La ladrona es usted, del Partido Socialista. Bueno, seguimos. Y ahora que ya acabó, ¿no? Vale, muy bien. Pues entonces vamos a votar esta moción. Por favor. Y nada, y nosotros realmente la ZB es una obligación, la tenemos que implantar por obligado cumplimiento y vamos a intentar mejorar la movilidad en Orense, que desde luego es mucho mejor que cuando llegamos. Y aparte de que ya vamos a visitar en breve un parking en el Couto, en la calle Salvador Dalí, cuyo anteproyecto ya está hecho. Hay también otro anteproyecto hecho para lo que es la zona del pabellón, en el parque que está enfrente de Salesianos, en la zona de la zona soterrada que queremos soterrar, y también hay otros que queremos hacer en la zona de Peña Trevinca y en la zona cerca del Jardín del Posío. Son un poco los que más surgen y queríamos hacer, aparte de las lagunas, que está bloqueado el de las lagunas porque la Xunta de Galicia dijo que iba a hacer allí un edificio administrativo y ni ahí se le espera. Fíjese usted la discriminación de Orense por parte de la Xunta de Galicia, que teniendo ya un terreno, solo tienen que hacer el edificio, llevan 4 o 5 años mareando la perdiz, ¿no? En lo que es la zona de las lagunas, que solamente es triste porque ahí también se puede hacer otro parking, porque debajo del solar se puede hacer un parking espectacular. Con lo cual, realmente, si algo se bloquea aquí, es ahora mismo por quien tiene la sartén por el mango, que es el Partido Popular con la Xunta de Galicia muchas cosas, perdón, y en este caso la ZB que viene impuesta por el Partido Socialista. Así que realmente es el PSOE y el PP los que realmente culpables de las anomalías que podemos tener aquí. Y respecto a soluciones, pues se podría implantar, estamos mirando del Parking Express, lo que vamos a hacer en muchas zonas ahora, que ahora hay, ya se lo anuncio ahora, se van a hacer que se va a aumentar muchísimo la carga y descarga, se van a poner muchas zonas de contenedores nuevos porque ahora van a llegar los nuevos contenedores, con lo cual esas zonas que antes eran plazas hora no se podían mantener, primero por la ZB, segundo porque se van a aumentar más contenedores, tercero, el mundo cambió, ahora muchísimo hay reparto y es necesario más carga y descarga, y después quedarán otras zonas para hacer parking express. Yo creo que es por donde va el tema. Y luego sí que de noche los residentes podrán aparcar de noche para dejar ahí sus coches. Pero es lo que hay, porque el sitio da para lo que da, el espacio da para lo que da. Nada más, vamos a votar aquí esta moción. ¿Votos a favor? BNG, PSOE y PP. BNG, PSOE y PP, votos a favor. Votos en contra ninguno y abstención Democracia Ourensana. En el punto 4.4 sería moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á activación das obras da Estación Intermodal de Ourense e adopción de solucións urxentes ao problema do estacionamento. Vai falar do problema do estacionamento, sí. Vai falar Noelia do Partido Popular, 5 minutos, entón, Noelia, por favor, cando queiras. Bo día, grazas, alcalde. Pois nada, la moción que traemos hoy yo creo que es sencilla de entender, muy fácil de explicar a todos y yo creo que profundamente justa con Ourense. Una moción que nace de una realidad que muchos vecinos de esta ciudad conocen bien y que demasiadas veces pues, se ha intentado maquillar con anuncios, con titulares y con promesas. La alta velocidad llegó a Ourense en el año 2021, fue un hito importante para todos nosotros, ¿no? Pero una ciudad no se transforma solo con la llegada de un tren, se transforma cuando las infraestructuras que lo acompañan funcionan, cuando las infraestructuras avanzan y cuando están a la altura de lo que se ha prometido. Y la realidad que tenemos hoy en la ciudad es que las obras de la estación intermodal pues no están avanzando como deberían, ¿no? Y no lo dice el Partido Popular, lo dicen los datos oficiales que el propio Gobierno de España ha trasladado a diputados populares. Gobierno del señor Sánchez. Las obras de la estación intermodal fueron adjudicadas a comienzos del año 2024. Echen ustedes las cuentas, pero casi 19 meses después, el resultado es que el avance acumulado de esas obras apenas ronda entre un 2 y un 3%. 19 meses después, la ejecución real de la estación intermodal en Ourense es mínima. Yo creo que una tortuga hubiese avanzado bastante más si hubiese llegado bastante más lejos. Y eso, para una infraestructura estratégica para la ciudad, ni es razonable, ni es normal y tampoco, desde luego, es justo para la ciudad. Queríamos saber en dónde está el avance en la cubrición de la plaza de acceso a la estación. 19 meses después de haberse iniciado las obras. Pero bueno, teniendo en cuenta que en 3 años el Ministerio no ha sido capaz de poner una marquesina provisional para que tanto taxistas como viajeros puedan resguardarse del sol y de la lluvia. Es más, es que no fuera capaz de poner la marquesina, es que ni siquiera autorizó a otra administración que sí estaba dispuesta a poner esa infraestructura. Yo me pregunto en dónde está el avance en la pasarela peatonal que une el barrio de A Ponte con o 21, o dónde está el avance en la cubrición de vías o en las escaleras mecánicas. Hay un ascensor en el que caben 2 maletas y la gente tiene que bajar con las maletas a estas alturas todavía por unas escaleras. Los ciudadanos, yo creo que se preguntan algo tan simple como que cómo es posible, ¿no?, que pase el tiempo y que no se vean avances reales. ¿Cómo es posible que Ourense sea de las últimas ciudades en que van a ver modernizada su estación, mientras en otras ciudades gallegas pues las obras avanzan a buen ritmo o incluso algunas las obras ya están finalizadas? Está claro que hai un agravio evidente que los ourensanos están a percibir y están a padecer, y eso es lo que está en esta moción, ¿no?, lo que esta moción quiere poner encima de la mesa. Por eso hoy pedimos cosas muy concretas, que las obras se activen de verdad, con máquinas, con ejecución real, porque aparte, a mayores del problema de la falta de ejecución de las obras, tenemos otro problema añadido que afecta también al día a día de muchas personas, que es la saturación del aparcamiento de la estación. Un aparcamiento que fue construido con dinero público, pensado para dar servicio a los usuarios del tren y a la ciudad, y que a día de hoy, un día sí y otro día también, cuelga el cartel de completo. Porque un número elevado de esas plazas de aparcamiento está siendo utilizado por empresas privadas de alquiler de vehículos. Y cualquier ciudadano puede hacerse una pregunta legítima, que a quién beneficia que estén siendo utilizadas esas plazas por una empresa. Desde luego que a quien no beneficia es ni a los usuarios del tren y tampoco a los vecinos de esta ciudad. Y por eso también planteamos hoy este tema en la moción y pedimos una solución urgente para el problema del aparcamiento, una solución que priorice a los ourensanos y a quien tiene que usar el tren todos los días. Pero bueno, estos son dos agravios, pero podíamos hablar de muchísimos más. Estos dos no son un hecho aislado. De la variante exterior ferroviaria, que no tiene un calendario claro para licitar los tramos pendientes, anuncios hay muchos, pero fechas en el Boletín Oficial del Estado ninguna. Podíamos hablar de la autovía AG56 para vertebrar el interior de Galicia, que sigue rodeada de incógnitas, que cada vez empieza a crecer más el temor de que se va a dilatar en el tiempo, que se va a replantear su alcance. O si hablamos de la variante norte, pues no hace falta más que acercarse a Quintela, no darse una vuelta por esa zona y contar las máquinas que están trabajando y cuánto se ha avanzado realmente. Muy poco también. Y entonces, ante esto, creemos que hay una obligación clara. Yo le pediría... Ah, espera, que sigues. Ante esta serie de agravios creemos que hay una obligación clara que no admite más demoras, ha salido el alcalde, pero es que es el gobierno municipal el que tiene que liderar la defensa de Ourense. En 7 años no le hemos escuchado nunca hablar de estos temas. Están a otras cositas y nosotros hoy lo que le pedimos es que basta ya, que tienen que plantarse y que tienen que exigir formalmente al Ministerio y que tienen que exigir formalmente y sin ambigüedades a Adif Alta Velocidad hechos de una vez con la ciudad de Ourense, hechos en la estación intermodal, hechos para resolver el problema del aparcamiento y hechos en el conjunto de infraestructuras que siguen acumulando retrasos en esta ciudad. Por eso pedimos dos exigencias inmediatas y muy claras. Primero, exigir al Gobierno central por parte del Ayuntamiento de Ourense, de la Corporación, del Grupo de Gobierno, fehacientemente la activación inmediata y real de las obras de la estación intermodal. No queremos más anuncios. Y segundo, dar soluciones urgentes al problema del aparcamiento, pensando en el interés general de los ciudadanos. Adif tiene terrenos en el entorno de la estación intermodal y tiene capacidad para buscar un emplazamiento alternativo para esas empresas de alquiler de vehículos y así liberar plaza para todos los ciudadanos de Ourense y para los usuarios del tren. Yo creo que es algo muy concreto y yo espero que cuente con el apoyo de toda esta corporación. Más nada y muchas gracias. Venga, muchas gracias. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, Erea, esa palabra. Bo día. Bueno, o Partido Popular volve traer hoxe a este pleno un tema do que levamos moitos anos falando, non? Anos de anuncios, de promesas, de titulares, pero de moi pouca cousa feita. E se algo está claro neste asunto é que nin Partido Popular nin Partido Socialista teñen do que se gabar, non? A estación intermodal e a chegada do AVE a Ourense tiñan que ter sido unha oportunidade histórica, unha oportunidade para solucionar unha eiva tamén histórica da cidade, que é a fenda que separa a ponte do 21 pola entrada do ferrocarril, e era unha oportunidade para transformar Ourense pensando no futuro. Pero hoxe non temos iso, o que temos é máis unha oportunidade perdida, porque o que se está facendo en Ourense non corresponde co proxecto inicial, que era ambicioso, que superaba esa eiva da que falei anteriormente, e co paso dos anos fomos vendo que dependera de quen gobernaba, mudaban os discursos. Cando gobernaba o Partido Popular protestaba o PSOE, cando goberna o PSOE no Estado rosma o Partido Popular, e mentras unhas e outras discutían, pois foi Ourense quen perdeu. E eu non quero facer unha clase de historia, pero sí que quero lembrar un momento clave que foi o ano 2017, que é cando o Partido Popular decide dar un cambiazo ao proxecto que estaba inicialmente aprobado, non? Un cambiazo que reduciu, recortou e rebaixou o que tiña que ser unha infraestructura transformadora para a cidade. E o que se está facendo en Ourense non é unha estación intermodal, é unha reforma da estación de sempre, un parche, outro proxecto low cost. Ter unha estación de bus ao lado dunha de tren non é intermodalidade, non transforma a cidade, non cambia a mobilidade e, desde logo, non pecha a fenda histórica entre estes dous barrios. E non é tampouco o que Ourense merece. Este cambiazo ten responsables, o Partido Popular, que cambiou o proxecto no 2017 porque decidiu que Ourense non merecía unha transformación, e o Partido Socialista, que cando volveu ao goberno do Estado, pois aceptou ese proxecto sen rechistar. E o goberno de Jácome? Bueno, pois máis de 6 anos gobernando, moitas queixas, moitos vídeos, pero cero capacidade para defender Ourense diante de outras administracións. Perdemos unha oportunidade de liberar máis de 100.000 metros cadrados, de facer cidade e de construir barrios con orgullo. E o que nos queda hoxe non é unha intermodal, é unha oportunidade histórica tirada no lixo. E se alguén ten dúbidas de que se poden facer proxectos transformadores, que vaia a Compostela, a Vigo, a Coruña ou a Lugo, porque en todas esas cidades se fixeron ou se están facendo proxectos ambiciosos pensados en clave de transformar as cidades. E en Ourense non, en Ourense pois tocou conformarnos unha vez máis, non? E se falamos de responsabilidades, non esquezamos a que ten o goberno municipal, porque Democracia Ourensá leva máis de 6 anos gobernando e máis alá de vitimizarse e de dicirmos que somos a borrallenta da Galiza, non hai resultados. E non hai nin capacidade de negociación, nin de interlocución, e no tema da intermodal a posición foi tragar co que sexa, non? Entón, bueno, e para mostra do seu ben facer, ou do seu bon facer, o convenio que veñen de asinar coa Xunta de Galiza para o proxecto piloto de refuxio climático de Avenida Otero Pedrayo. Avenida que, por certo, cuando o Bloque Nacionalista Galego trouxo esta cuestión a pleno, dixeron, bueno, o alcalde, que agora non está presente, gabouse de que eles foran as primeiras en ser quen defendía o soterramento, pero tamén agora son as primeiras que aceptan unha proposta de mínimos, non?, que non resolve a situación da Avenida Otero Pedrayo e que vai en contra do que se está defendendo, non digo só desde o Bloque Nacionalista Galego, que ademais creo que é unha cuestión na que todas estamos de acordo, en que hai que soterrar a Avenida Otero Pedrayo, e non só nós, tamén a universidade e tamén a xente da contorna. Entón, bueno, a borrallenta de Galiza e todo, pois nada, asinamos un convenio para plantar árboles e logo veremos como o alcalde ou Democracia Ourensana se queixa en redes sociais, pero tamén quero lembrar que quen asina responde e quen asina é cómplice. Grazas. Grazas, Erea. Por parte... Espera que lo poñemos. Por parte, neste caso, do Partido Socialista, Natalia. Cuando queiras. Grazas, Aníbal. O certo é que levamos moitos anos falando de transporte ferroviario e desta estación que de todo menos intermodal hoxe en día, no? Entonces, hoxe, quizáis me permito, xa que a iniciativa é do Partido Popular, contar brevemente o que sería a historia, que non é ficción, da estación intermodal de Ourense. Había unha vez unha cidade chamada Ourense que soñaba e anhelaba e botou moitísimos anos agardando a chegada da alta velocidade. Daquelas gobernaba no país o Partido Popular e nós cansábamonos de preguntar a cada novo anuncio cando ía chegar. Eles dicían unha e outra vez que se ía atrasar, que se ía atrasar e que estaba a piques de chegar. Tan a piques de chegar estaba a alta velocidade que tivo que ser cando deixou de gobernar o Partido Popular en España cando chegou, ano 2021, co seu querido don Pedro Sánchez Castejón. Pois sí, foi cun goberno socialista, pero a historia non remata aí. Cando por fin tiñamos, e diso sí que nos gabamos dende o Partido Socialista, un proxecto de estación integrada, excepcional, moderna, do século XXI, e firmada por un arquitecto que eu creo que poucos coñecen como o señor Norman Foster, decidiu o Partido Popular que era mellor cambiala por outra máis cara. E ao final, nin quedou o proxecto inicial, nin tan sequera un bo sustituto. Foi un cambiazo en toda regra. E seguimos. Mentres algúns, quizáis a maioría dos veciños e veciñas desta cidade, especialmente do barrio da Ponte, defendíamos unha intermodal digna para Ourense, o Partido Popular na Xunta de Galicia castigounos cun pendello con horarios, que, por dicilo suavemente, coñecemos como estación de autobuses hoxe en día, non? Agora vén outra parte importante do conto, o trazado da chegada da alta velocidade. Isto hai que volver un pouco máis atrás. O Partido Popular chegou a presentar neste salón de plenos unha chegada da alta velocidade que partía a cidade en dúas e que supoñía un investimento mínimo para que chegara a alta velocidade nun tren de mercancías a Ourense. E defendérona a proposta con moita convicción, pero o Partido Socialista consideraba que esa proposta non era boa e comezou a falar e defender daquelas a posibilidade dunha variante exterior, ca que vostedes non estaban de acordo. Pero aquí sí que cambiou a historia. Cambiamos o trazado, aumentamos a inversión e a variante exterior hoxe é unha realidade. E agora quizáis chega o xiro final do guión, non? Os mesmos, o Partido Popular, que defenderon o tren polo medio da cidade, os mesmos que torpedearon durante anos, e os datos están aí, a chegada da alta velocidade a Galicia, a esta cidade, os mesmos que lle deron o cambiazo ao proxecto de estación intermodal e nos endosaron o pendello, son hoxe os máis urxentes defensores da axilidade das obras ferroviarias e dos grandes investimentos do goberno central en Ourense, da variante e da estación intermodal. Súbense literalmente a calquera tren. Primeiro, colócanse diante do tren. Logo pregúntanse por que tarda. E ao final súbense a el, dicindo que sempre estiveron a favor. Iso, señores do Partido Popular, é defender Ourense? Eu penso que non. Iso podería calificarse de morro político con abono mensual de Renfe. Non se lle pode chamar outra cousa. Hai que ter memoria e hai que ter datos. Hoxe, pedir axilidade a un proxecto, pedir melloras de aparcamento, cando sabemos que ese proxecto de aparcamento da estación intermodal, e o saben vostedes, o deseñou a Xunta de Galicia, é botarlle moito morro. E instar a Adif e ao Goberno Central ahora a que se den présa a algo ao que estiveron sempre en contra, a verdade é que ten moito mérito traelo a este salón de plenos. E continuarei na segunda quenda. Gracias, Natalia. E por parte do grupo de goberno vai a repetir Rafa cuando queiras. Muchas gracias. Responsabilidades. Me hace gracia venir aquí a debatir quién tiene las responsabilidades de lo que está pasando en Ourense. Pues para mí es muy simple. Las responsabilidades son, sobre todo, los partidos políticos que han estado gobernando en el gobierno central. Y lo han hecho muy mal. Y a Ourense no lo defendió nadie, nadie, ni el PP ni el PSOE. Ni siquiera cuando el bloque puede votar de vez en cuando alguna mano, tampoco nos defendió. A Ourense no lo defendió nadie. Y el Concello de Ourense tiene sus responsabilidades, pero mínimas. Y os voy a explicar una cosa. El tren en Galicia, ya lo hemos debatido aquí, siempre fue discriminado. Galicia tenía una orografía compleja y entonces, aparte de eso, a los gallegos tampoco les caíamos muy bien en el gobierno central. Puedo irnos a frases que para mí pasan a la historia, que son, si los gallegos quieren tren, que se lo paguen ellos, que es una frase atribuida al ministro de Fomento de la época, 1862. También podemos hablar, hace poco, Renfe solo dejará los aves matinales en la Gudiña si lo paga Ourense y Zamora. O viajeros al tren, personas y gallegos también. Renfe elimina los Avril en Cataluña por incómodos, pero los mantiene en Galicia. Eso es cómo nos han tratado a todos los gallegos y a los orensanos en particular, desde el gobierno central. Y en el gobierno central, que yo recuerde, habéis gobernado tanto el PP como el PSOE. Pero yo puedo entender incluso que la gente de fuera de Galicia nos maltrate, nos desprecie, nos haga todo lo posible para que nos vaya mal. Lo puedo entender, porque cada uno va por lo suyo. Pero a mí lo que me parece aún peor... hay una cosa muy graciosa, porque en la Diputación se llevó una moción para reprobar a Óscar Puente, el ministro de Transporte, y lo reprobamos. Yo quedé más contento reprobando a Óscar Puente, pero luego me di cuenta de que ni siquiera él sabía dónde quedaba Ourense. Pregunto, me han reprobado en Ourense, pero ¿eso dónde queda, por Dios? Bueno, mira, os voy a decir una cosa. Puedo entender que el gobierno central nos discrimine y nos desprecie, pero lo que más me está doliendo hoy en día es que incluso en Galicia nos sigan discriminando. Entonces, el PP se debería de caer, pone Ana Méndez Careto de jajaja. No, es verdad. Luego te lo demostraré. Pero me fastidia mucho que por culpa de un alcalde de Vigo del PSOE, toda la provincia de Ourense quede fastidiada por el tren. Y dice, Abel Caballero, reivindica que el AVE recortó tiempo por quitar paradas. El alcalde vinculó el ahorro de 26 minutos en el viaje de Vigo a Madrid por unas de reclamaciones que él realizó. Es decir, Abel Caballero tiene cierto peso político. Vosotros no pintáis nada y por eso no os tengo odio. Ni siquiera me caéis mal, porque sois unos pringaos que nadie os hace caso. Y eso es lo malo que tenemos en Orense, que los políticos no valéis pa nada, ni siquiera nos sacáis de un pozo. Sí, te voy a decir una cosa, la estación de tren es muy importante y tendríamos que exigirla mejor, pero también es muy importante que Renfe tenga buenas comunicaciones. Entonces, lo más importante de todo, primero, son buenas comunicaciones, horarios adaptables a las necesidades de los ciudadanos y cosas así. Y luego me molesta mucho porque esta moción la debía de haber traído el PSOE y exigirle a los suyos que hagan bien las cosas. Pero ya sabemos lo que hay, porque también había que traer una moción, que esta sí que me duele, sobre el Chúo, el hospital. Miren, en los presupuestos de la Xunta de Galicia van una partida de 35 millones para arreglar el show, para ponerle esas típicas, ¿cómo se dice? Arreglarlo como se puede poco a poco, porque no nos hacen nada bueno. Y entonces ponen 35, pero se necesitan 55 millones. ¿A usted le parece correcto que nos den menos del dinero que necesitamos para arreglar el Chúo, el hospital, que para mí es lo más importante en esta vida? Yo ya lo digo siempre. Por favor, señor, dame salud, a mis enemigos dales dinero. ¿Vale? Entonces, eso es lo que hay que empezar a exigir. Y vosotros, que sois del PP y estáis en la Xunta de Galicia, es lo que deberíais de exigir. ¿Vale? Entonces, hay otra cosa aún peor, que me gustaría que lo supiera toda la ciudadanía, es que a veces el dinero va en los presupuestos, pero ese dinero, igual que en la estación de tren, que son 111 millones, solo se ha gastado el 2,5%. Pero es que muchos de... Perdona, Rafa, sigue. En los presupuestos, mucho del dinero que está presupuestado luego no se gasta en nada de lo que se dice. Y te voy a poner un ejemplo. En el materno infantil, en el Novoa Santos, no se prevén avances el próximo año. En los presupuestos de 2025 aparecían 5 millones, pero no se gastaron. Se pone el dinero para quedar bien con los ciudadanos y luego no se hace absolutamente nada. Entonces vosotros venís aquí a echarnos en cara, sobre todo a los del PSOE, Algo que vosotros hacéis continuamente. Y luego decís que por qué los ciudadanos están hasta los huevos de todos nosotros. Pues porque sois una pandilla de hipócritas. Pero esto en plan bien y os quiero mucho. Gracias, Rafa. Empezamos co segundo turno. Noelia, Noelia, antes do segundo turno de pasarche a palabra, hai unha enmenda do Partido Socialista, pero queres xa postularte pa ver se aceptades ou non, ou prefieres? Venga, perfecto. Cando queiras. Señora Herea, cuando un partido no tiene peso ni propuestas, pues suele recurrir a la distracción, que es lo que ha hecho usted hoy, que acabó hablando pues de los refugios climáticos en Ourense cuando estábamos hablando del retraso de las obras de la estación intermodal. En el caso del bloque añadiría algo más: cuando un partido está dedicado a aplaudir todas las decisiones que está tomando este gobierno de Madrid, pues entiendo que necesitan desviar la atención. Y señor Cachafeiro, 7 años después de que Democracia Ourensana llegase a este gobierno y ni una reclamación al gobierno central para defender los problemas que tiene la ciudad, ni defender los intereses de los ourensanos, yo creo que ha llegado el momento, como le dije en la anterior intervención, de plantarse y exigir un trato para Ourense que se le está dando a otras ciudades. Y quien tiene que hacer eso es ni más ni menos que el alcalde y el grupo de gobierno. Y respecto al Partido Socialista, después de escucharlo, pues yo creo que es imprescindible hacer un ejercicio de claridad, claridad política y claridad institucional, pero sobre todo claridad con los ciudadanos que están siguiendo este pleno y con los vecinos y vecinas de Ourense que quieren entender quién decide, quién gestiona y quién tiene que dar una respuesta a las cosas. Mire, presentan ustedes una enmienda para modificar un acuerdo que ha traído el Partido Popular. Y querer corregir ese acuerdo que trae hoy el Partido Popular tiene un objetivo muy claro, que es repartir culpas para que nadie asuma responsabilidades. Mire, se apoyan en la cortina de humo de la coordinación institucional, soltó usted por ahí alguna perla. Es que aquí no hay un problema de coordinación institucional, aquí hay un problema de responsabilidad. Ese es el único problema. Empecemos por la estación intermodal. Mire, le explico la cadena. Adif depende del Ministerio de Transportes. El Ministerio de Transportes depende del Gobierno de España, del Partido Socialista. No hay más administraciones que tengan que decidir, señora Benéitez. No hay competencias compartidas. Cuando solo una administración decide, ejecuta y adjudica, la única coordinación posible es consigo misma. Consigo misma. Por eso, cuando el Partido Socialista habla de garantir a máxima coordinación institucional, lo que en realidad está haciendo es evitar asumir una responsabilidad que es exclusivamente suya. Sí, es así, es como se lo estoy contando yo, le he explicado la cadena. Mire, es exclusivamente responsabilidad del Partido Socialista que las obras de la estación intermodal avancen a un ritmo mínimo. Es exclusivamente responsabilidad del Partido Socialista que pasen los meses y que los ciudadanos no vean avances reales. La responsabilidad, reitero, es únicamente del señor Sánchez y del Partido Socialista. Y exactamente lo mismo ocurre con el aparcamiento de la estación intermodal. Vuelven ustedes a apelar a la coordinación. As administracións competentes en mobilidade, Estado, Xunta de Galicia e Concello de Ourense, para resolver a saturación do parking. Es que esto todo es falso. El aparcamiento de la estación intermodal, que, por cierto, la Xunta pagó en un 70% con dinero de todos, su construcción, es una infraestructura estatal. Fue construido con dinero público y su explotación fue adjudicada por Adif a una empresa privada. Esa decisión no la tomó ni el Concello de Ourense ni la Xunta de Galicia. La tomó Adif. Y, por lo tanto, la responsabilidad de que hoy una parte muy importante de esas plazas estén ocupadas por empresas de alquiler de vehículos es exclusivamente de Adif y del Gobierno de España. No quieran ustedes compartirla con nadie. No es una responsabilidad compartida. Y, por lo tanto, venir hoy con ese cuento de la coordinación es no querer dar una solución al problema. Perdona. Acabo muy rápido, vale. Venir hoy con el cuento de la coordinación, repito, es no querer dar una solución al problema real que tenemos los ciudadanos de Ourense. Es querer confundir a los ciudadanos y es intentar repartir culpas donde no las hay, por cierto, muy típico del Partido Socialista, pero los ciudadanos entienden muy bien estas cosas cuando se les explica sin rodeos. Entienden que si una decisión se toma en Madrid, la responsabilidad está en Madrid, no en el Concello de Ourense. El El Concello de Ourense tiene que exigirla a Madrid. Esa sí es su responsabilidad. Entienden que si un parking público deja de cumplir su función, el responsable es quien decidió que esto ocurriera. Y entienden que si alguien decide retorcer la realidad e intenta meter a todos en el mismo saco con ese rollo de la coordinación, lo que busca es que nadie responda a nada. Y eso es lo que quiere hacer hoy el Partido Socialista. Una enmienda que no aporta nada, que vamos a rechazar y que nosotros lo único que le pedimos hoy es que tienen una oportunidad importante para anteponer la defensa de los intereses de los ciudadanos de Ourense a la defensa del Gobierno de España y del Partido Socialista. Lo vamos a ver ahora. Si para el Partido Socialista, para el Bloque Nacionalista Gallego y para la democracia ourensana es prioritario defender al Gobierno de España o es prioritario defender los intereses de los ourensanos. Vale, Muchas gracias. Muchas gracias. Segundo turno para Erea. Sí, señora Noelia, dime que paso parte da intervención dicindo o da avenida Otero Pedrayo, vostede pasou casi a totalidade criticando a Pedro Sánchez e, bueno, a posición do BNG no Congreso, non? Sobre o que se comenta aquí, o Rafa fixo aí unha reflexión que quero rescatar unha parte, que dixo que o máis importante para el era o hospital, se non me engano. Bueno, pois podemos falar tamén da preciosa rotonda que nos deixou feita a Xunta de Galiza co Centro de Saúde da Ponte, por exemplo. Podemos falar do aparcadoiro que desde logo aportou o Partido Popular da Xunta de Galiza, que foi ese carril biciburro que hai na Avenida das Caldas. Pois podemos falar de un montón de cousas, non, de grandes aportacións que veñen feitas desde aí. E tamén rescato unha parte en que o señor Cachafeiro dixo se pone el dinero para quedar bien, referido aos orzamentos da Xunta, e un pouco simpático, non? Porque a ver que fan vostedes cos orzamentos do Concello, se non o mesmo ou peor, non? Que poñen diñeiro en partidas que saben que non van gastar, ou peor, que saben que van gastar noutras, pero facémonos trampas ao solitario. Nada, eu quería rescatar tamén unha cousa que comentou a señora Pérez na primeira intervención, que era a cuestión da variante exterior, que eu creo que é unha cuestión moi importante, como entra o AVE en Ourense, porque, bueno, na actualidade, aínda que dicimos que o AVE chegou a Ourense, a realidade é que entra ata Taboadela, e queda aínda a execución da variante exterior, que é unha infraestructura que, bueno, pois aínda tería posibilidade de facer pois algo transformador nesta cidade. Entón, bueno, eu creo que tamén aí habería que falar de cual é a proposta e de si se pensa facer a liberación de solo e dar cidade para as veciñas ou si, pola contra, se vai seguir perpetuando o modelo de eso, dunha estación que non é intermodal, un proxecto que non ten ambición e que non ten visión de futuro. Grazas. Muy bien. Partido Socialista, Natalia Benéitez. Grazas de novo. E, bueno, vou explicar un pouco o que vén a dicir a emenda de sustitución que plantexa o Partido Socialista. E baséase basicamente en concrecións. O primeiro punto que di a moción do Partido Popular é que se activen inmediatamente as obras. Vamos a ver, señores, o ritmo das obras é mellorable, por suposto que sí, e non nos caen os anillos para dicilo. E pódese facer unha defensa real de Ourense, e da cidade de Ourense e da estación intermodal con lealdade institucional e non dende o oportunismo político como fan vostedes. Non imos aceptar o relato catastrofista de que todo está parado porque non é certo. O primeiro, porque si fora por vostedes xa non estaríamos falando no 2026 nin da estación intermodal nin da chegada da alta velocidade, porque os datos están aí. E no segundo punto, adopción de medidas urxentes para a saturación do aparcadoiro. Miren, a alta velocidade chegou fai máis de 4 anos a Ourense e agora descubrimos que hai saturación no aparcamento da intermodal. E saben por que existe esa saturación? Porque non houbo unha planificación integral, unha planificación na que non só está o Concello de Ourense, que ten competencias en mobilidade, está a Xunta de Galicia, como vostedes saben, está o Goberno do Estado nesa comisión de seguimento das obras da estación intermodal e de integración ferroviaria para Ourense. Xa que as responsabilidades e as competencias son de todos. Ou se non, porque a Xunta de Galicia fixo do centro de saúde unha rotonda. Por que aí arengou as súas competencias de mobilidade para facer iso? Se, según vostede, eso correspondería ao goberno de Pedro Sánchez. Por que executou unha rotonda diante da cafetería La Rotonda antes da súa senda burro bici das Caldas, como dicía Erea? A ver, señores, non descarguen todo na administración que lles interesa porque a goberna outro partido político. Non se poden facer mocións de postureo cando sabemos realmente que non lles preocupa a estación, que non lles preocupan a axilidade das obras. É máis, o que lles preocupa é o titular e falar de Pedro Sánchez hasta para ir a dormir. Nós defendemos Ourense cando gobernaba o PP. Señor Cachafeiro, pode ver miles de mocións que se trouxeron a este pleno por parte do Partido Socialista relativas á estación intermodal e alta velocidade. Defendemos Ourense cando gobernaba o PP e cando goberna o Partido Socialista. E sempre imos a apoiar o que sea importante para Ourense, pero esta moción admitía esos matices. Non podemos aceptar leccións de quen tivo anos neste concello, en outras administracións, para facer cousas e non fixo absolutamente nada. As contas cantan e non enganan a ninguén cos seus contos. E agora apelar a que o goberno municipal dé a cara por Ourense diante das administracións. Señores, só utiliza como arma electoral. Non lle interesa defender a Ourense diante das administracións. O que lle interesa é criticar para sacar rédito político. Non imos a descubrir a pólvora agora. Agora, seamos serios, eu creo que deben aceptar a nosa emenda de sustitución porque concreta ese acordo, esa proposta que vostedes trasladan, e non poden decir con argumentos falsos e demagóxicos aquelo que vostedes non fixeron nada porque saíra adiante durante anos, porque eso sí que a verdade é que é unha pena e o certo é que o Partido Popular debería non utilizar estas armas para rédito político, porque mañá probablemente vostedes. Bueno. Un segundo solo. A alternancia política no noso país di que probablemente vostedes gobernen nun futuro próximo. Entonces, que se van a meter? Debaixo dun cesto e van a dicir o mesmo? Históricamente non o fixeron, ahora tampouco nos van a enganar. Sí, home, sí. E nunca puxeron un euro pa alta velocidade. Pa esos queren. No, é que é triste, joda. En placas na que quitasteis el dinero, lo cargasteis. Rafael, por favor, concluyendo ya este debate. Muchas gracias. Como empezó este pleno el señor alcalde diciendo el movimiento se demuestra andando, y quiero rematar de la misma manera, al menos yo. Mira, señora Natalia, qué bien habla usted. Lo malo es que yo pensé que se estaba dirigiendo al Partido Socialista, a usted misma. Es vergonzoso que todo lo que estemos haciendo aquí ya parece que estamos en precampaña, vaya única y exclusivamente a ver si ganamos votos, que los orensanos nos importan poco. ¿Recuerdan la foto en Peliquín que estaban ustedes allí defendiendo Peliquín? Realmente, al final no sirvió absolutamente para nada, era solamente llegar allí a hacerse la foto, porque ustedes ni siquiera protestan. Pero en el hipotético caso de que ustedes protesten a su propio partido para que Ourense vaya mejor, les voy a decir una cosa, no sé qué es peor, porque no les hacen ni puñetero caso. Qué triste estar en un partido y no pintar nada, ser unos pringaos. Y eso va por todos ustedes de Orense, porque yo lo único que sé es que cuando gobernaban sus partidos en el gobierno central, Orense no mejoró nada. Y yo lo único que sé es que dice que la señora Noelia, responsabilidad, responsabilidad. No, nosotros hemos pedido, el señor alcalde ha pedido muchas veces poder hablar con el presidente de la Xunta de Galicia y él bien que lo desprecia. Despreciar al alcalde de la tercera ciudad de Orense es muy fuerte. No, no, no ponga esa cara. El movimiento se demuestra andando y lo recalco. Mire, lo primero que hay que hacer es no engañar a los ciudadanos, que gracias a Dios ya son más inteligentes que nosotros, mucho más que nosotros. Eso es lo peor de la política, que los políticos se ha degradado tanto la política que ya los ciudadanos son mucho más inteligentes que nosotros. Mire, aquí lo único que importa, igual que cuando en la política mundial, es la fuerza. Entonces, hoy que estamos gobernados por Puigdemont y por Junqueras, porque es así, que son ellos los que mandan y los que deciden cómo tiene que ser la política nacional, ¿vale? Aquí lo que manda es eso, la fuerza. Y entonces no nos venga con que, no, es que vamos a hablar con unos, vamos a exigir con otros. Eso son chorradas, a ustedes no les hacen ni caso, a nosotros tampoco, y no nos hacen ningún caso. Y sobre todo, porque los partidos nacionalistas como los suyos, está lleno de gente que lo único que quiere es trepar en el partido y le importa un bledo los orensanos. Entonces, cuando estén ustedes verdaderamente preocupados por los orensanos y no por trepar en sus partidos políticos y en sus chollos mediáticos, entonces sí, cuando tendremos posibilidades de que Orense vaya un poquito mejor, un poquito, porque tal y como está España, a nosotros no nos hace caso ni nadie. Gracias. Muy bien. Entonces la enmienda que no la aceptan tenemos que votarla por separado. Vale, entonces la enmienda es del PSOE. Vale, ¿votos a favor de la enmienda del PSOE? PSOE. Voto a favor y el BNG. Votos a favor de la enmienda del PSOE, nadie más. Abstenciones, nadie más. Y votos en contra, Democracia Ourensana y Partido Popular. Con lo cual queda rechazada esta y tenemos que pasar a votar la moción. Vale. La moción entonces es del Partido Popular. ¿Votos a favor de la moción del Partido Popular? BNG, PP y Democracia Ourensana. ¿Votos en contra? Ninguno. Y abstención, PSOE. Muy bien. El punto 4.5, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á construción dun novo estadio no Couto e a transformación do actual nunha cidade deportiva. Señor Luis Seara, do BNG, 5 minutos, por favor, cando queira. Moitas grazas. Ben, estes días, especialmente logo da eliminatoria da Copa do Rei entre a Ponte e o Athletic Club de Bilbao, estase a incrementar o debate en relación coa situación do Estadio do Couto, xa non só pola lamentable imaxe que demos ao resto do Estado, senón porque o estado do terreo de xogo, ademais de dificultar a práctica do fútbol, pon en risco a integridade física dos xogadores. Cando ao remate dun partido de fútbol, tanto o adestrador como os xogadores din que á marxe do resultado o máis salientable foi que non houbo lesionados, está mandando unha mensaxe á que deberíamos prestar atención e reaxir con rapidez. O Estadio do Couto non é un simple campo de fútbol, é parte da memoria histórica da cidade. E é unha mágoa que parte desa memoria, e refírome aos moitos trofeos gañados ao longo dos anos de existencia de Club Deportivo Ourense, estean durmindo o sono dos xustos nun armario dunha sala do Paco Paz. Ao longo destes máis de 75 anos de historia, o Estadio do Couto ten sido escenario de importantes xestas futbolísticas, partidos históricos que aínda perduran na memoria das persoas. A min venme á cabeza aquela eliminatoria contra a Real Sociedade que fora absolutamente épica, non? Por aquí tamén pasaron mitos e lendas do fútbol, como Alfredo Di Stéfano, como Eusebio, como Johan Cruyff, quen, por certo, disputou aquí en España o primeiro partido de fútbol logo de asinar co Fútbol Club de Barcelona no ano 73. Pero, sen dúbida, o feito máis sobranceiro é que o Estadio do Couto foi a casa de Clube Deportivo Ourense durante os anos da súa existencia ata a súa lastimosa e imperdoable desaparición no ano 2014. Hai moita xente que non o coñece, pero o Clube Deportivo Ourense marcou un fito ata de agora aínda non superado por ningún clube deportivo, que foi o de gañar todos os partidos dunha mesma tempada, aínda que lastimosamente ese ano non ascendemos porque quedamos eliminados no play-off. Poderíamos continuar enumerando momentos, partidos e xestas memorables, como aquel ascenso á segunda división no ano 93-94, pero tamén feitos luctuosos como o pasamento do falecido Lito durante un adestramento no campo do seminario, e cuxa lembranza mantívose viva durante moitos anos cun monolito no propio estadio, monolito retirado durante a última reforma e aínda non reposto, o que ademais dunha nula sensibilidade supón unha enorme falta de respeto á familia de Lito e tamén á familia de Clube Deportivo Ourense. O estadio, propiedade da Xunta de Galiza, presenta múltiples e numerosas deficiencias estruturais, espaciais, patoloxías constructivas, problemas de accesibilidade e iluminación, entre outras, ao tempo que resulta pouco operativo e funcional tanto para deportistas como para o público en xeral, chegando ao absurdo desde que a bancada de preferencia non se pode ver unha parte do campo, e tamén que as persoas con mobilidade reducida teñen que situarse na zona baixa da tribuna nun espacio aberto que cando chove pois xa se poden imaxinar. Pese ás diferentes reformas e lavados de cara realizados nos últimos anos, non se solventou ningún dos problemas antes enunciados, que son problemas estructurais. Deficiencias na accesibilidade, na iluminación, na sinalética, na megafonía, que é unha auténtica tortura para as persoas que acudimos a cotío campo de fútbol, ou mesmo na distribución dos espazos, por exemplo, que fan que sexa necesario abordar a construción dun novo estadio no Couto. Un novo estadio que sexa cómodo, accesible, moderno e funcional, máxime cando a día de hoxe soporta unha importante e continua actividade ao ser empregado por os dous clubes máis sobranceiros de Ourense neste momento, que son a Unión Deportiva Ourense e a Ponte. A nosa proposta é unha proposta ambiciosa, pero necesaria, que, por certo, non é a primeira vez que se fai. Hai que lembrar que no ano 99 xa se plantexara aquel proxecto de Ourense cara ao novo milenio, e no 2005 o de Auria Verde, proxectos con similitudes e diferenzas, nas que o que se plantexaba era o traslado do Estadio do Couto para outros terreos da cidade. Nós creemos, pola contra, que o Estadio do Couto ten que estar no xa remato, no barrio que lle dá nome e seguir a ser a referencia que históricamente foi. Di o refraneiro que a terceira vai a vencida, pois agardemos que desta vaia. Moi ben. Vamos dar turno ao Partido Socialista, decir que María tuvo que ausentarse do pleno, bueno, porque ten un compromiso, digamos, ligado ao tema laboral. Ela non ten dedicación exclusiva, ela traballa nun concello, é interventora nun concello de Galiza, bueno, pois tamén ten compromisos, tuvo que ausentarse, tendo en conta ademais que no pleno de hoxe ahora mismo quedan mocións e non hai temas vinculantes de calado. Eu tamén teño que ausentarme ahora un segundiño, tamén vai presidir Aníbal. Entón agora PSOE, por favor, cando queiras. Bo día a todos e a todas. O Couto, unha vez máis. É certo que temos un estadio que dá vergoña, vergoña para a cidade de Ourense e tamén para o deporte ourensán. Evidentemente, esta instalación non pode seguir nestas condicións. Enfádanos, dóenos, frústranos, pero esta non é unha historia que vén de agora. O debate de necesitamos un estadio novo? Sí. Imos a ter un estadio novo? Dubido, al menos nun futuro próximo. E dicir outra cousa creo que sería mentira, ademais xogar coa ilusión de moita xente. Esta moción está moi ben, por suposto estamos de acordo con todo o que din, faltaría máis. Conseguir todo isto que explicaron os compañeiros do Bloque Nacionalista Galego sería espectacular, pero creo que hai que baixalo un pouco a terra. Xa se falaba dun novo estadio ubicado en Benposta hai máis de 20 anos. Levamos dúas décadas co debate do novo estadio, ademais cun proxecto e todo. Neste tempo non se moveu ningún fío nesa dirección, co cual dudo moitísimo que o que non se fixo en 20 anos poida facerse agora. A verdade é que o estadio non pode esperar. Aínda que digo que oxalá ter unha cidade deportiva e un estadio novo, un estadio digno, que respete aos clubs que fan uso del, que tamén respete a nosa afición e, por suposto, a todos os que utilizamos este espazo moi a miúdo. Tamén digo que non sei se deixar a localización no propio barrio da Ponte, o sea, perdón, no barrio do Couto sería a mellor opción ou non, creo que eso habría que avalialo de maneira técnica. Pero por que digo que me parece afastada a idea dun novo estadio? Primeiro, porque a Xunta acaba de enterrar unha millonada de cartos neste estadio e non creo que estén dispostos a facer un proxecto deste calado e moito menos en Ourense, aínda que de verdad que oxalá fose así. E doutra banda, porque o noso alcalde Jácome, evidentemente un proxecto así tería que estar liderado polo Concello de Ourense e, sinceramente, non creo que este señor vaya a hablar con ninguén nin a exixirlle a ningunha administración nada. Entre outras cousas porque lle pode o orgullo, aínda que sexa a costa da cidade. Ademais de que temos un alcalde que é campeón olímpico en perder financiamento a outras administracións, e cada vez que fala de fútbol públicamente é para decir estupideces ou racistadas, para pedir que exixan á Xunta de Galicia o arreglo do céspede non dixo ningún. Entón, entendo que as prioridades están claras e el esconder non se esconde. Non sei cando poderíamos ter un estadio novo, pero teño seguro que mentras Jácome sexa alcalde non vai ser posible. Aparte de que non deixaría nin que a Xunta nin que ninguén cólguese ningunha medalla de esto nin de nada, porque senón non podería seguir rentabilizando chorar porque somos a Cenicienta de Galicia, que efectivamente o somos, e grazas ao Partido Popular, pero senón el quédase en campaña electoral, coa cual creo que isto non vai poder producirse porque el prefire ser parte do bloqueo para logo venderse como unha solución a cousas que logo nunca chegan. Doutra banda, tamén é mala época para falar de obras que realiza a Xunta de Galicia en Ourense, porque gustaríame aproveitar que estamos falando da nefasta reforma que fixeron no Estadio do Couto para recordar que volveu caer o teito no hospital, que visitamos un colexio na Carballeira que tamén cae a cachos e que o único que non lle cae é a vostedes a cara de vergoña. Quero lembrar tamén que a última vez que falamos do estadio no Couto nese salón de plenos foi a raíz dunha moción do Grupo Municipal Socialista que trouxen eu persoalmente, cunha lista de deficiencias tras a reforma que se podían solucionar tamén a raíz de que o PSOE en Galicia presentou unha emenda aos presupostos da Xunta neste eido, e saímos de aquí cunha serie de compromisos por parte do Partido Popular, en concreto o señor Jorge Pumar, e non volvimos a saber nada sobre o tema. Tamén é verdade que nese momento o céspede non estaba como está a día de hoxe. É máis, o señor Pumar dixo que era un céspede digno dun equipo de primeira división, seguro que o lembra, e a verdade é que hoxe é un campo lunar, falta o rover de Marte por alí. Entón, se na súa quenda pode darnos algún tipo de nova información, estaríamos agradecidas. Moitas gracias. Gracias, Alba. Remata o teu primeiro turno e por parte do Partido Popular vai a ser Ana Méndez quen vai a tomar a palabra cando queiras. Caches, non vai poder ser co meu compañeiro, vai ter que falar comigo. Ben, en primeiro lugar, queremos deixar totalmente claro dende o Partido Popular que, evidentemente, compartimos plenamente a importancia que ten o deporte para esta cidade e, en particular, o peso simbólico, histórico e social que representa o Estadio do Couto para Ourense. Con respecto á moción do Bloque Nacionalista Galego, o primeiro punto di que instan ao goberno local do Concello de Ourense a levar a cabo as modificacións que sexan precisas no PXOM, actualmente en trámite, co obxecto de incluír a construción dun novo estadio. Ben, a min, a verdade é que alucíname un pouco que o Bloque Nacionalista Galego veña agora con esta moción para un novo estadio, unha cidade deportiva, e non presentara alegacións ao respecto antes da aprobación provisional do PXOM no ano 2019. Agora traen vostedes esta moción que é un brindis ao sol de cara á galería cando saben que o PXOM está a punto de remitirse á Xunta para a súa aprobación definitiva. Ademais, o PXOM, vostedes saben que se aprobou en maio do 2019, vostedes nese momento non tiñan representación municipal, pero se tan importante era este proxecto para vostedes, puideron facer alegacións e non presentaron absolutamente nada. Con respecto ao punto 2, que instan ao Goberno local do Concello de Ourense a impulsar a sinatura dun convenio de colaboración coa Xunta de Galicia e o desenvolvemento das actuacións precisas para dotar a cidade de Ourense dun novo estadio para a práctica do fútbol. Ademais, falan vostedes na súa moción de que a Xunta de Galicia dispón xa hoxe en día dunha parcela de 10.000 metros cuadrados coa posibilidade de ampliala con outros 27.000 metros cuadrados máis, ben sobre nova ubicación, sobre unha nova construcción do estadio de fútbol do Couto. Levamos moitos anos falando, pero a min gustaríame saber exactamente a vostede, señor Seara, que lle gustan tanto as fotografías, onde están os 10.000 metros cadrados que di vostede e ampliables a outros 27.000. Para, como dicía a compañeira do Partido Socialista, para poder facer unha cidade deportiva, hai que expropiar os particulares que figuran pois nas áreas de reparto e os polígonos correspondentes. Con respecto ao punto 3, antes de ir ao punto 3, sí é certo que, evidentemente, aquí hai outra cousa. Sí que lles dou a razón no sentido de que este concello, este goberno, ten que colaborar coas outras administracións que hai, porque o papel do Concello de Ourense, está aquí o señor Aníbal, en materia deportiva, pois a verdade é que é prácticamente inexistente. E xa sei que vostede vai dicir que fai o que pode cos cartos que ten, pero máis aló da concesión de algunhas de subvencións nominativas aos clubes, pois non teñen un proxecto de cidade en materia deportiva e non hai pois planificación de infraestructuras, ningunha aposta decidida pola mellora das instalacións municipais. Tamén é certo que si o alcalde lle interesara, supoño que lle daría máis cartos para poder facer isto no Consello Municipal de Deportes. E con respecto ao punto 3, si me deixa continuar, que me queda poquiño tempo, sí, sin problema. Grazas. Instar a Xunta de Galicia a que con carácter urxente acometa as obras necesarias para a reposición inmediata do céspede do Estadio de O Couto. A Xunta de Galicia está sempre eleva todo este tempo en contacto directo, permanente e fluido cos dous clubes que utilizan o Estadio do Couto, sempre con diálogo, coordinación e acordo tanto coa UDO como o clube Ourense Club de Fútbol. E para o principal problema de... Espera, sigue. Gracias. Logo despois na segunda intervención. O principal problema desta instalación, nós sabémolo todos, é a sobrecarga de partidos que hai polo feito de que hai dous clubes que disputan os partidos oficiais no mesmo estadio. A 11 de xaneiro do 2026, na tempada 25-26, no estadio do Couto xa se xogaron 25 partidos. 25 partidos cando no estadio do Lugo se xogaron ata agora 9 partidos, no estadio do Ferrol 11 partidos, no do Ponferrada 10 partidos, no do Racing de Santander 12 partidos, é dicir, todos eles teñen o céspede en inmellorables condicións e debemos insistir en que esta cuestión é clave tendo, pois eso, dous clubes nos que a administración pública se fai cargo do mantemento do céspede, cousa que non sucede no resto de estadios donde é o clube o que se fai cargo do mesmo. Polo tanto, o problema do céspede vai seguir existindo, pero xa lles podo dicir con datos concretos e non con intencións xenéricas que a empresa encargada dos traballos confirmou que o cambio do céspede comenzará o domingo 18 de xaneiro, inmediatamente despois do partido do Ourense Club de Fútbol co Osasuna, que se disputa ás 12 do mediodía. Para isto é froito dun acordo acadado cos clubes e para facer posible esta actuación, os propios clubes xa están a xestionar alternativas, que eu, si quere, xa as digo na segunda quenda. Gracias, Ana, por a túa intervención. Volve ao Estadio do Couto, como non podía ser menos. Había yo comentado eu ao alcalde non fai moito que xa hai un exemplo claro, e sobre todo máis que claro, o gran temor que temos os políticos, eu acabo de chegar a isto, pero sí que é verdade que é o gran temor que temos, imaginade os que levades un montón de tempo, é que a crítica poda ser recurrente en algo que estamos facendo mal. Que o estadio do Couto, que o arreglo do céspede se iba a traer e que probablemente antes do pleno, cando ti anunciaches que ibas traer esta moción, eu casi o tiña claro de que iba a ser así. Luis, sobre o papel, a moción, de feito empezou Alba os dous primeiros minutos e medio, hasta que cambiou o discurso, estaba a punto de dicir o que dixo Alba, prácticamente era o que iba a dicir eu. Despois xa non, evidentemente, despois xa non, Alba. Pero ves cun proxecto ambicioso, moi ambicioso. Dentro de unos días, na Diputación Provincial, o Partido Socialista anuncia que hai que instar, eu é que o verbo instar ponme enfermo, pero bueno, que hai que instar, ponme enfermo por a pérdida de tempo que supón, pero bueno, que hai que instar a Xunta de Galicia ao soterramento de Otero Pedrayo. Por a nosa parte, estamos encantados de instar á propia Xunta de Galicia do soterramento de Pardo de Cela, porque creemos que sería un antes e un despois da cidade de Ourense. Por non falar do tema que saca Alba de que temos que instar a Xunta de Galicia a que o hospital por o menos este ao nivel da do resto de provincias galegas. Entonces non podemos engañar a xente, neste caso do fútbol, a xente do deporte que nos está escoitando, en darlles ou ofrecerlles a posibilidade de que haya un mínimo de porcentaje de posibilidad de que esta infraestructura que ti pides, tanto de Ciudad Deportiva como do campo do Couto Novo, vaya a ser unha realidade. Solo hai unha posibilidade de que eso exista. E xa como estamos en período, como dicía Rafa fai un pouco, pouco menos que electoralista, para que o soterramento de Pardo de Cela, de Otero Pedrayo, para ter un hospital decente, para que o campo do Couto sexa un multiusos como merecen os ourensáns, a única posibilidade é acompañar ao meu compañeiro Armando Gea con dous ou tres, e que si Ana Pontón ou Besteiro quere ser presidente da Xunta, a reclamación dos ourensáns sean atendidas a este nivel de ambición. Outra cousa é que nos fosen soltando migallas. E no caso do Partido Popular igual, que si Rueda quere ser presidente da Xunta de Galicia, que o grupo ourensán sea decisivo alí con eles, e entonces o campo do Couto ten que ser eso que está pedindo Luis Seara. Mentres eso non sexa así, e por eso anuncio a abstención, porque nunca votaríamos en contra dunha moción destas características, anuncio a abstención nosa porque é irreal, porque é neste momento, cando esa situación que eu vos digo da noso poder de decisión de un grupo de ourensanos decidindo na Xunta de Galicia, mentres eso non sexa viable, isto é prácticamente todo o que pedimos na Xunta de Galicia. E por añadidura, voume á moción anterior, empezou Noelia, hai que dicir basta xa. Claro, ela dicio porque lle interesa co Estado. Ahora, nós dicímolo, o sea, dicímolo porque nos interesa que a Xunta de Galicia. Ao final, voume á reflexión que o meu compañeiro Rafa fai en voz alta, é que non, eu estou seguro que, mira, coñezo aos sete representantes do Partido Popular, e gracias a Dios, despois de 2 anos e medio, coñézovos a todos. Ningunha posibilidad tedes, porque cando eles chegan onde a Rueda, eu estou seguro de que Campo do Couto, como tú planteas, e todas esas reformas que acabo de nombrar, xa non me vou a reiterar, serían os primeiros en aplaudir cas orellas a que lle fixesen caso. Pero hai compañeiros, pero está Diego Calvo, que é da Coruña, que acaban de cesar a Lete ou marcha a Lete, Marta Míguez no seu momento fai unha labor extraordinaria na Secretaría Xeral, non se contempla que un ourensán vaya alí a tomar decisións, non, unha tía ou un tío, neste caso Roberto García de Coruña, non vaya a ser o demo. Cando estábamos mirando, que vou a falar ahora 2 minutos solo do campo do Couto, porque eu o que viña a solicitar aquí é, eu teño compromiso, que dice Alba, e que o goberno de Jácome, que a Jácome non lle interesa. Nós estamos á expectativa, o que pasa é que hai que marcar e temos que ir cos tempos. A min non só me preocupa o fútbol, sabedes que estamos a punto de liderar a ver unha mesa de traballo para ver as inquietudes da cidade en infraestructuras deportivas a través de Expourense, que vai ser donde eu vou a ter esa voz directa, porque se non é que non se enteran e non temos a posibilidade de que nos reciban. Vou intentar, unha vez que saque ese grupo de traballo, reunirme co novo secretario xeral para o deporte e falarlle do campo do Couto e das infraestructuras deportivas necesarias, porque son necesarias para a cidade, son necesarias para a provincia de Ourense, e téñennos que escoitar. Teñen que facer? Pois probablemente non. Porque en 44 anos de autonomía de Galicia nunca se fixo nada ambicioso en materia deportiva para axudarnos con pulmón económico. Nós claro que temos, eu teño o compromiso do alcalde de ter un diñeiriño aí pa no momento en que nós teñamos que aportar a un convenio ou que sea, pero dentro das nosas posibilidades, dentro das posibilidades que ten un concello que manexa 100 millóns de euros, respecto a unha autonomía que manexa 14.000 millóns de euros. É que os ourensanos sempre nos dicen, no, é que a ratio por habitante, ostra, pero é que por a ratio por habitante sempre vamos ser unha merda. Porque se durante 44 anos metes máis diñeiro en Coruña porque son máis, eles van ter un montón de diñeiro para facer un montón de cousas. E aquí, como a ratio por habitante é un pouquiño menos, pois nada, vamos a arranxar o que falabades, unhos árboles por aquí, e as outras historias por aí. Esa é a nosa realidade hoxe como ourensáns. Esa é a nosa realidade e é o poder que temos hoxe como ourensáns. Eso sí, temos que dicirllo, e temos que intentar obligalos, e tiñades que axudar todos, e isto neste caso porque está o Partido Popular mandando alí, tiñades que axudar todos a ter un pouquiño máis de forza e a non pensar neste caso en vós mismos, senón nos ourensáns. E se hai que tomar algunha, non sei, Rueda ten que darse conta de que é presidente da Xunta de Galicia por os ourensáns. É verdad, non me bracees, Noelia, porque é así. Hoxe, Alfonso Rueda é presidente da Xunta de Galicia porque vós tedes, traballaredes non sei como, ben, mal ou regular, pero sí que é verdad que os números electorais sálenvos. E gracias a iso é presidente da Xunta de Galicia. Amigo, pois entonces pa Ourense, proxectos ambiciosos. Falo dous segundiños do campo do Couto, na segunda quenda prácticamente non vou a falar. Entonces, o campo do Couto é o que viña a dicir Luís. Hai que sentarse co secretario xeral, hai que sentarse se fai falta co vicepresidente da Xunta que leva a materia deportiva ou con Alfonso Rueda. É dicirlle que é o peor campo de Galicia, pero o peor campo en estructuras. Isto levábalo dicindo eu cando nos consellos municipales os xoves me dicías é que tes que instar á Xunta de Galicia. Eu falaba todos os días co delegado da Xunta de Galicia en Ourense e as deficiencias xa as ven, que tontos non son. Pero non, isto non vai de arreglar deficiencias, isto vai de unha estructura nova. O céspede, Ana, acáboche de... Eu xa o sabía ayer, cando me chama o delegado da Xunta de Galicia pa pedirme os permisos para que os trailers traigan os tepes. Agora estamos expectantes para ver que tepes, porque eu, como viña ca moción preparada, agora hai dúas alternativas, que se cambie o tepe todo e que non se cosa con un híbrido, co cual salimos do paso e a ver como, ou que se cosa con un híbrido que nos pode garantizar que ese campo de fútbol vai estar en perfecto estado cun bo mantemento durante 3, 4 anos aproximadamente, porque todo o que non igual é volver a facer exactamente o mismo. E esa é a realidade. Vamos a ver que presupuesto van a dedicar e se o van a facer ben e como merecemos. E respecto, e acabo, e respecto ao campo novo, claro que sí, é que téñenos que facer un campo novo. O que pasa é que eu abogarei e o que lle vou a defender ao secretario xeral para a Xunta de Deportes da Xunta de Galicia é que ese campo novo pódese facer como se está facendo Balaídos, pois sencillamente por fases, por proxectos bianuales que presuposten e que capen un diñeiro cada 2 anos. Este ano, pois tiramos a preferencia e levantámola con X diñeiro. E en anos sucesivos, en proxectos bianuales, un fondo, outro fondo e a grada de tribuna. E acabar tendo un estadio multiusos pa beneficio de todos os ourensáns. Nada máis. Imagino que Puga xa che estaba dicindo que si é moi cómodo falar, pero bueno, é que os ourensáns teñen, bueno, igual imagino demais entonces. Venga, moitas gracias, Luís, cando Baixo un minutiño, sí. Cuando queiras. Bueno, a verdade é que dixo cousas verdadeiramente interesantes, non? A primeira é o recoñecemento explícito de que vostedes son uns pagafaltas. É dicir, do Partido Popular nada se pode agardar e, por tanto, eses proxectos ambiciosos aos que aspiramos algúns só poden chegar da man do BNG como alternativa ao Partido Popular e apoiados por vostedes. Bueno, pois, eu creo que é un avance importante. Do PP nada. É unha lectura, pero bueno, está no, ben. No, non é unha leitura, é o que dixo literalmente. Non sei se o pensan así o resto dos seus compañeiros de grupo, pero dixo clarísimamente, non? Falábase aquí de que hai que baixar os pés á terra. Por que non podemos aspirar a ter un estadio novo, unha cidade deportiva? Por que temos que renunciar a soñar, non? En un Ourense mellor e facelo posible. Mire, unha noticia que creo que é de onte ou de antonte, Lugo anuncia unha cidade do deporte no barrio de San Fiz. Pabillón con tres canchas, campos de fútbol e rugby e máis servizos. O Concello anuncia que este mes sairá a licitación a redacción do proxecto por 300.000 euros. Por 300, dices? O proxecto, a redacción do proxecto. O sea, en Lugo poden pensar en unha cidade deportiva. En Ourense temos que renunciar porque aquí, como moito, facer unhas rotondas na avenida Otero Pedrayo, unha merda que lle chaman refuxio climático, que nin é refuxio nin climático, ou, bueno, desfacer o campo e facelo por fases para ter exactamente o mesmo, non? No. Eu creo que temos que pornos de acordo, e a mí non me vale o que se está dicindo aquí, porque dá sensación, escoitando a voceira do Partido Socialista, que non entendí moi ben. Sí, pero no, no, pero sí, o Partido Popular foi bastante máis explícito, nada, pensar na posibilidade dun estadio novo, dunha cidade deportiva que é o que plantexa o Bloque, pois xa nada de nada, hai que renunciar, porque non, porque o sino dos ourensáns é a resignación. Temos que conformarnos co que nos dan. Como vamos a aspirar nós a ter un estadio novo? Pero a quen se lle ocorre? Non, home, as esmolas, as esmolas. A vostedes eso non lle vai mal, porque alimenta ese discurso, claro, bueno, é que nos tratan mal, é que non nos dan nada. Non, eu creo que esta é unha oportunidade fantástica, como noutros proxectos, para que todos nos poñamos de acordo, absolutamente todos. Cal é o problema de que saia un acordo deste pleno dicindo que Ourense quere un estadio novo e que aspiramos a ter un estadio novo no futuro? Eu creo que ningún, porque se renunciamos a eso, desde logo, eu creo que é mellor que nos vayamos para a casa. Eu digo con toda a franqueza, non? Decía a portavoz do Partido Popular que o problema do terreo de xogo, que é do pouco que se fixo ben da reforma, do pouco que se fixo ben da reforma. O problema non é a sobrecarga de partidos. En Balaídos leva máis de 30. Eu non sei se ten ido a Balaídos, bueno, son unha auténtica alfombra. A mesma empresa que fai o mantemento do Estadio do Couto é a que fai o mantemento do Estadio do Lugo e do Depor. O problema aquí foi que durante o verán non se fixo o mantemento, entroulle un fungo á planta e non é recuperable. Por máis que lle boten ahora. Perdón, espera. Sigue un ratiño. Por máis que lle boten agora sílice con semilla, que o único que fai é que haxa alí milleiros de pombas, non? No, é que ese foi o problema. O problema, bueno, pois, e agora estamos pagando as consecuencias. Eu falaba antes de que xa non é a lamentable imaxe que trasladamos ao exterior, xa non falaba antes do que eso dificulta a práctica do fútbol, senón da integridade das persoas que xogan aí. E outro día decía clarísimamente o adestrador e os xogadores. Pero soñemos, ou polo menos teñamos esperanzas de que algo máis podemos facer en este Ourense, porque senón botémonos a manta e, bueno, e o que veña, non? No, eu creo que é o momento, Aníbal, de que nos poñamos a camiseta, a mesma camiseta, e que xoguemos todos para o mismo equipo. Nós estamos dispostos a facelo. Nós temos unha camiseta. Esta camiseta. Pero a min vasme sacar as lágrimas se me sacas esa camiseta. No, esta camiseta é a que representa a todas e todos os ourensáns. Aquí está a memoria histórica da cidade e, por tanto, nós temos que ter respeto por esta camiseta. Temos que ter respeto por esta camiseta. Por tanto, eu o que pido é que de aquí saia un acordo unánime no que se demande a construción dun novo estadio do Couto. Renunciar a eso é renunciar ao futuro do Ourense. E nós, desde logo, non estamos dispostos. Gracias, Luis. Era por parte de Alba, perdón. Cuando queiras, Alba. Bueno,. Pois, señora Ana Méndez, por suposto, gustaríanos saber que alternativas están barallando cos diferentes clubs sobre esta suposta sobrecarga de partidos no terreno de xogo, sobre a situación na que nos atopamos os ourensáns con respecto ao resto de estadios de Galicia. O que di o señor Aníbal é certo, pero a verdade é que nós queremos deixar de ser a cenicienta de Galicia e vostedes non, porque lles renta máis seguir chorando, esta é a realidade. E señor Seara, estou completamente de acordo, eu non dixen non a un novo estadio, por suposto, pero o certo é que o estadio do Couto non pode esperar e necesitamos actuacións urxentes xa, e non quita que, por suposto, queramos un novo estadio, por suposto, e vamos a apoiar a moción e dixen que estábamos perfectamente de acordo. Nin o estadio, nin o campo son de primeira división, pero o que si é de primeira división é a nosa afición. E cando unha afición de primeira enfádase, sobre todo cando se rin de nós, o que pasa é que ensinamos os dentes e non deixamos de loitar. Todos aquí sabedes seguro, e podo dicilo orgullosa, que son da Unión Deportiva Ourense, que somos moito máis ca un club, moito máis ca un equipo, moito máis que unha directiva, moito máis incluso que a mellor afición que podería ter o equipo da cidade. Somos unha familia, somos unha piña. E o estadio é practicamente como a nosa casa, porque estamos alí domingo si e domingo tamén. E levamos meses sentindo vergoña cada vez que visitamos o estadio do Couto, porque o sentimos como noso, e efectivamente é noso, e por eso imos defendelo. A imaxe deportiva de Ourense é nefasta a día de hoxe e nisto estamos todos de acordo, estou segura. E súmome ao que dixo o compañeiro Luís, en que deberíamos estar todos a unha, non podería ser de outra forma, tanto o Bloque Nacionalista Galego como, por suposto, o PSOE. Tamén estou segura que o señor Aníbal, e non é Jácome, e lle doe tanto como a nós esta situación. Referíame antes ao señor Pumar, porque sei tamén que el podería, se tivese a oportunidade, faría moito máis por todo isto, porque sei tamén que é un gran aficionado do fútbol ourensán como somos nós. Así que decía o señor Seara, soñemos, por suposto, pero mentras soñamos cun estadio novo e un día lograrrémolo, estou segurísima, hoxe necesitamos actuar aquí e agora. Necesitamos vestiarios seguros, accesos adaptados, a megafonía funcional e, por suposto, o máis importante, un céspede que sexa seguro para poder seguir loitando no deportivo e tamén no social. Entón, por certo, tamén gustaríame dicir que usamos o hashtag en redes sociales o Couto Digno xa para dicir que xa basta de esperar. E pedirlles, por favor, que sí, que vale, que avancemos, que as cousas sucederon así e agora estamos neste punto, de acordo. Pero non máis excusas, non máis compromisos sen cumprir, e podemos facelo entre todos sen pelexarnos por quen leva o mérito e quen vai logo poder vender que arranxou o estadio do Couto. Dáme igual quen sexa. Hoxe podemos empezar por un acordo unánime refiríndonos ao estadio do Couto e seguir por moitas outras cousas que necesita Ourense. E nada, un segundiño que quería dicir que, por suposto, por en valor a necesidade de recordar a nosa historia, a historia do Club Deportivo Ourense, se fose posible... Un segundiño. Espera, así, xa che dou ahora. Se fose posible poder volver a pintar o Superman co escudo na fachada, tamén sería moi importante para nós, e que si temos un estadio novo, xenial, pero mentres tanto ao Couto hai que meterlle en man de maneira urxente e que non necesitamos unha mega estructura nin un Santiago Bernabéu, que con un estadio digno xa conformámonos de momento. Moitas gracias. Grazas, Alba. Ana, é o teu turno cuando queiras. Gracias, Aníbal. Pero vamos a ver, tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego, en que momento me escoitaron a min ou na miña intervención que nós non nos gustaría ter un novo estadio para a cidade de Ourense? Eu non sei en que momento dixen, porque eu, por máis que repaso a miña intervención, non lin en ningún momento que dixera iso. Eso, punto primeiro. Punto segundo, eu alucino porque vostede, señora concelleira, crese en adalide, que a min parece, eu, de verdade, como vostede leva tantos anos sendo aficionada do Ourense, da UDO, e que está alí, pois, noraboa, moi ben. Que pasa? Que a xente que non levamos toda a vida non temos a capacidade para defender a UDO e o Club Deportivo Ourense? Porque eu, dende que son concelleira... Cal é a risa? Ah, perdón. Porque eu, si é certo que antes non iba ao Estadio do Couto, non iba ver o fútbol, non era o meu deporte, pero dende que sou concelleira síntome moi orgullosa de ir ao fútbol e son a primeira que anima e que está a favor dun novo estadio. Entón, a ver, non é que vostede santa por levar toda a vida no Couto. En calquer, a partir de aí, quen narices está facendo as melloras no campo do Couto? Porque que eu saiba, as melloras estanse facendo gracias á Xunta de Galicia. Estou falando eu non a interrumpín a vostede. Señor Aníbal, a min a verdade é que me decepciona porque ata agora sempre vostede o primeiro era a defensa do deporte, pero hoxe na súa intervención vostede convertiuse nun mitineiro. E xa se ve que agora xa asumiu as características do líder e xa fala exactamente igual que el. Vostedes, como goberno, teñen dereitos, pero que vostedes teñen moitas obrigacións que non levan a cabo, nin unha sola obrigación das que deben. Canto aportaron vostedes para algún arranxo do Estadio do Couto? Canto? Pero ou cando? Cando? Despois me contesta. Por que non lle pide vostede ao seu xefe que lle quite ou que lle dé parte do orzamento do Concello para axudar tamén? Porque xa lle, como lle volvo a dicir, ten dereitos, pero tamén ten obligacións. De todos os xeitos, para rematar a miña intervención, nós ímonos abster porque nós, claro que queremos un estadio novo para Ourense. Claro que o queremos, eu son a primeira que o quere. Pero xa lles digo, señora concelleira que me preguntaba antes, simplemente para rematar, como lle comentaba, a empresa encargada dos traballos confirmou que o cambio do céspede comenzará o domingo 18 de xaneiro, inmediatamente despois do partido, repito, do Ourense co Osasuna, que se disputa ás 12 de mediodía. Para facer posible esta actuación, os propios clubes deron... Perdón, Ana, que non che se escoita. Cando queiras. Gracias. O Ourense xogará o partido do 25 de xaneiro fronte ao Cacereño en Monforte de Lemos ou en Xinzo de Limia e a Unión Deportiva Ourense fará o propio co encontro do 1 de febreiro fronte ao Burgos en Xinzo de Limia ou en Barbadás. A actividade no Estadio do Couto reiniciarase con normalidade a fin de semana do 8 de febreiro. Aquí ten todos os datos e vaise repoñer o céspede. E, señor Aníbal, primeiro era o problema que había que repoñer o césped. Agora xa, como iso se vai facer, agora xa empezamos con outra diatriba de tema de como vai ser ese céspede. Asuman vostedes como goberno municipal algunha cousa que, de verdade, algunha obligación. Asuman por algunha vez na súa vida algunha obligación. Gracias. Eu, Ana, sabes do aprecio mutuo, que sei que é mutuo que nos temos, pero, como dizo o alcalde, que dices que estou collendo moitos recortes del, estou flipando co que me estás dicindo. É que estou verdadeiramente flipao que nos digas aquí a ver canto ten apostado o Concello por axudar na reforma da Xunta de Galicia, cuando Lete anuncia, ou do Couto, Cuando Lete anuncia 30 millóns de euros pa Pontevedra directos pa axuda do centro de alto rendimento, dándolle un exactamente igual aos nenos e nenas e adolescentes que fan deporte en Ourense, deporte de base, e gállase de que pasamos en non sei cantos anos de 80 deportistas de élite a 300. Eso está moi ben, pero pa ter deportistas de élite hai que ter deporte de base. E non enterres 30 millóns, enterres entre comillas, que eu son un defensor do deporte de élite, 30 millóns de euros en Pontevedra e me veñas dicindo a min, o pobre, que se me entenda ben, concelleiro de Deportes de Ourense, que canto aporta el pa que unha instalación da Xunta de Galicia, que meten aí, enterran perfectamente usado ese término por parte de Alba, 2.700.000 euros, e vesme a min a reclamar que canto hai aporta que temos que aportar nós. O que teñen é que pensar en Ourense, o que tedes desde a Xunta de Galicia é que pensar en Ourense, pero moito máis, pero a todos os niveis. O ámbito deportivo non deixa de ser un ámbito así de pequeniño. Hai cousas bastante máis importantes co ámbito deportivo. Luis, solo 2 minutos. Por que, como foi a túa frase? Por que non podemos aspirar ou por que non podemos soñar? E ocúrresme unha frase moi... Podemos ter ilusión, pero non ser ilusos. O que temos é que pelear cousas que se podan facer. Eu ese proxecto que che digo de ir grada por grada, pois ao mellor pode ser que si entre todos montamos este ruido do que ben fala Alba e todo eso, pode ser que nos podan ter en conta. E pode ser que eso se encaixe de algunha maneira. Ostra, pois é que desde Ourense reunínme co presidente do Consello Municipal de Deportes e resulta que me dice, oye, por que non vamos grada por grada e en 8 anos temos ese estadio novo? Eu non digo facer unha reforma deste, eu digo tirar, derruir e empezar a construir de cero. Eso é o que lle temos que pedir á Xunta de Galicia, porque dicirlle hoxe, oye, temos aquí un proxecto precioso, 25 millóns de euros. Vamos, pero se tiña aquí un dato demoledor. Creo que nos últimos presupostos da Xunta de Galicia presentastes, porque a verdade é que currades de carai, os do Bloque neste caso, creo que foi o Bloque, casi 600 enmendas. Aprobaron vos cero. Van ahora a aprobar que veñamos aquí os soñadores de Ourense a que poñan 20 millóns deses 25, aínda que desde o Concello e a Diputación aportásemos 2,5 cada un, por poñer un exemplo. Quero dicir, temos que ir con realidades. E iso é o que estamos intentando facer. Repito, nós, cando teñamos que poñer, ahora nesta reunión que vou ter en Expourense, po polideportivo de Ximnasia, pa outro polideportivo, vamos a mirar que é o que se necesita, pois nós, do noso remanente de tesorería, que pa iso está, pois sacaremos para deportes, pero tendo claro o que queremos e tendo claro que nos van a axudar, porque que se non estamos mortos, porque se non igual empezamos e non damos acabado. Esa é a realidade e iso é o que merecen realmente os ourensáns, pensar dese xeito. O meu lenguaje non verbal era demoledor a favor cada vez que estabas falando, porque tes toda a razón, nin máis nin menos. Acabo o debate neso. Temos toda a razón, pero non ter ilusión, que a ilusión, o sea, pero non ser ilusos. Temos que ter moita ilusión, temos que pelear por o noso, saber donde temos que pelear por o noso, pero sabendo hasta donde podemos chegar e ogallá nos escoiten. Bueno, pois xa sometemos a... É que non hai alusións nin nada. Por... No, simplemente había aquela canción No me llames iluso. Mira, sí que sería bo que para o futuro non pase o que acaba de pasar aquí. E o digo sin acritude. Acabamos de ter un Consello Municipal de Deportes. O normal tería sido que a información que dá a portavoz do Partido Popular a dera o presidente do Consello Municipal de Deportes no Consello Municipal de Deportes. Pois escoita, porque, mira, foi onte a última hora pa pedirme permisos pa os trailers. Pasóuseme completamente e pídovos mil disculpas. E recoñecendo que tes toda a razón do mundo que houbese sido de eu no Consello Municipal de Deportes, que xusto coincidía, houbese dito algo de eso, claro que sí. Toda a razón e, repito, mil disculpas por a miña parte. Sometemos a votación entonces a moción, votos a favor da misma, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, e abstencións de Partido Popular e Democracia Ourensana. Perdón que cerraba o micro. Pasamos á seguinte moción. Espera un segundo, a ver onde teño. A moción 4.5, que é unha moción que presenta o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á construcción dun... No, perdón. 4.6, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a denominación dunha vía pública en recoñecemento ao doutor Luis Rodríguez Míguez, figura clave de saúde pública e do termalismo en Ourense. Quen vai a defender esa moción? Ana, de novo, espera que che dou un minutiño máis. Cuando queiras. Ben, gracias, Aníbal. De novo, a verdade é que me doe un pouco que non este todo o mundo pendiente desta moción, porque creo que é o suficientemente importante. O Grupo Municipal Popular traemos a este pleno unha moción que fala de memoria, recoñecemento e identidade de cidade. Unha proposta que en ningún caso busca polémica nin confrontación, senón poñer en valor a traxectoria dunha persoa que contribuíu de maneira decisiva ao progreso sanitario, científico e social de Ourense, o doutor Luis Rodríguez Míguez. E como Concello de Ourense conta cun regulamento de honras e distincións que ten como finalidade recoñecer publicamente a aquelas persoas que pola súa traxectoria vital, profesional e humana deixaron unha pegada fonda na nosa cidade, entendemos que o doutor Luis Rodríguez Míguez cumpre con ese criterio. Para os que non o saiban, o doutor Míguez foi licenciado en Medicina pola Universidade de Santiago de Compostela. Iniciou a súa carreira exercendo a medicina rural, algo que xa fala dunha vocación clara de servizo público. E posteriormente orientou a súa traxectoria cara á sanidade pública e á docencia universitaria. No ano 1973 accedeu por oposición ao Corpo Médico de Sanidade Nacional e en 1978 asumiu a Xefatura Provincial de Sanidade de Ourense, cargo que exerceu durante dúas décadas ata 1998, converténdose na máxima autoridade sanitaria provincial da época. Durante este tempo, impulsou unha profunda modernización da saúde pública en Ourense. Apostou polas políticas preventivas, pola vixilancia epidemiolóxica, pola promoción da vacinación, pola saúde alimentaria e pola farmacia sanitaria. Tamén colaborou co desenvolvemento da Escola de Enfermería e participou en estudos epidemiolóxicos de grande relevancia, como os vinculados á síndrome tóxica. Falamos, en definitiva, dun profesional rigoroso, comprometido e cunha visión moderna da sanidade ao servizo das persoas. Mais se hai un ámbito no que a súa figura resulta especialmente simbólica para Ourense é, sen dúbida, o do termalismo e da hidroloxía médica. Luis Rodríguez Míguez foi un firme defensor das augas mineiro medicinais como recurso sanitario, científico e tamén como motor de desenvolvemento económico. Entendeu antes ca moitos que o termalismo non era unha cuestión do pasado, senón unha oportunidade de futuro para a cidade e para a provincia. Grazas ao seu labor, Ourense situouse no mapa como referente científico e académico do termalismo a nivel galego, estatal e internacional. De feito, organizou durante anos cursos e xornadas especializadas como os cursos de hidroloxía médica do Carballiño e as xornadas galegas de termalismo, que converteron Ourense nun punto de encontro de profesionais, investigadores e especialistas. Promoveu ademais a proxección exterior do termalismo galego, establecendo vínculos de cooperación con Portugal e con outros ámbitos internacionais. Por iso, esta moción demostra ademais que o termalismo sempre foi unha gran potencia en Ourense, a pesares de que hoxe este abandonado. Foi así hai décadas e segue a selo hoxe. O problema é como se coida e como se xestiona actualmente. Non fai falta ir moi lonxe para comprobalo. Abonda con saír deste salón de plenos e camiñar uns metros para atoparnos coa piscina termal das Burgas, situada no corazón da cidade, pechada e co centro de interpretación das Burgas tamén pechado. Un contraste evidente entre o que defendían persoas como o doutor Rodríguez Míguez e a situación actual. Entendemos, entón, que adicar unha rúa ao doutor Luis Rodríguez Míguez non é só un xesto simbólico, é unha maneira de reivindicar unha forma de entender Ourense ligada á saúde, ao coñecemento, á ciencia e ao termalismo como eixo estratéxico da cidade. É tamén unha chamada a non esquecer que temos recursos únicos e persoas que loitaron por poñelos en valor. Para rematar, quero destacar que no ámbito académico. Desenvolveu unha destacada labor como profesor titular de Medicina Preventiva e Saúde Pública na Universidade de Vigo, deixando unha fonda pegada humana e profesional recoñecida pola comunidade universitaria. A súa produción científica inclúe libros, artigos e relatorios que seguen sendo referencia como Ourense Termal ou Estudio histórico bibliográfico del termalismo, obras que axudaron a consolidar o prestixio do termalismo ourensán. Fruto da súa dedicación e do seu traballo, ao longo da súa vida recibiu numerosos recoñecementos, entre eles a Medalla de Ouro do Carballiño, a Medalla de Ouro da Facultade de Ciencias de Ourense, o ingreso na Real Academia de Medicina e Cirurxía de Galicia para a cadeira de Hidroloxía Médica, creada expresamente para el, e, a título póstumo, a Medalla de Ouro da provincia. Dende o Grupo Municipal Popular agardamos que esta proposta conte co apoio unánime da corporación, porque recoñecer a Luis Rodríguez Míguez é recoñecer o mellor da historia recente de Ourense e apostar por un futuro no que a cidade volva creer no seu potencial. Grazas. A continuación, por favor, é o BNG. Ruth Reza, cando queiras. Bo día a todos e a todas, moitas grazas. Pois é verdade que Míguez foi unha figura clave no impulso do termalismo en Ourense e tamén da hidroterapia como eixo do desenvolvemento en Ourense. Era unha persoa recoñecida a nivel académico e tamén moi querida por toda a sociedade ourensá. Teñan, por suposto, que dende o Bloque Nacionalista Galego van ter o apoio nesta moción para este recoñecemento para Míguez, pero non queríamos deixar pasar a oportunidade para lembrarlle ao grupo de goberno que do ano 2019 teñen enriba da mesa, froito do traballo do Consello Municipal de Igualdade, pois esperando tamén 34 mulleres que forman o rueiro femenino para poder ter un espazo público nesta cidade, porque ben é certo que as mulleres sempre estiveron relegadas ao espazo privado e polo menos un recoñecemento que teñan no espazo público, porque si ben de cada 100 rúas que teñen nome de home hai unha con nome de muller. E, polo tanto, conten co apoio do Bloque Nacionalista Galego para que unha rúa desta cidade pois reflexe o cariño que tanto a comunidade académica como a sociedade ourensá lle tiñan a Míguez. Nada máis. Partido Socialista. Cando queira. Bo día, señor alcalde, compañeiros e compañeiras da corporación. Nesta miña primeira intervención vamos debater, non debatemos só o nome dunha rúa. Con esta proposta estamos a falar de cal é a cidade que queremos ser e dos referentes o que lle demos agradecer e somos. <clears throat> Porque se falamos de Ourense, Ourense é saúde, Ourense é auga, Ourense é coidado. E poucas persoas encarnaron mellor esa identidade que o doutor Luis Rodríguez Míguez, ou como lle chamaba a xente, o doutor Míguez. Para comezar, quero facelo dende o persoal, porque moitas veciñas e veciños desta cidade non coñeceron o doutor Míguez polos seus cargos nin polo seu extenso currículum, nin polos seus méritos académicos, que foron moitos, senón por algo moito máis sinxelo e máis profundo, pola súa vocación de servizo, pola súa maneira de entender a medicina como un compromiso por e para a xente. Dende a sanidade pública, dende a prevención, dende a docencia, defendeu unha idea moi clara, que a saúde non é un privilexio, que a saúde é un dereito e que as institucións públicas teñen a obriga de protexela, anticiparse e coidala. <coughs> Así nolo facía saber a quen, coma min, tivemos a sorte de coñecelo e telo como docente. Alá polo 2021, cando certa terminoloxía casi non era coñecida, Foi el quen introduxo o concepto de vila termal, tan manido na linguaxe institucional. Ensinounos a definición de saúde como estado de benestar físico, psicolóxico e social, no que agora tanto se insiste. Era unha pregunta de examen sempre, como para non memorizala, claro está. Luis Míguez foi moito máis que un docente brillante. Foi un pioneiro xa que vía en Ourense un tesouro do que outros pasaban por riba, sendo o gran defensor da incorporación dos tratamentos balnearios na saúde pública, como xa se fai en Alemania ou Francia. Por todo isto, convertiuse, habería que dicilo con letras mayúsculas, no pai do termalismo. Durante décadas, dende a Xefatura Provincial de Sanidade, impulsou unha modernización profunda da sanidade pública de Ourense, apostando pola prevención, a vacinación, como xa decía a compañeira Ana. Isto, compañeiros e compañeiras, é falar de políticas públicas incluso antes de que se usara ese linguaxe. Pero se hai algo que de maneira indiscutible une o seu nome a esta cidade é o termalismo. O doutor Míguez entendeu antes que a moita xente que as nosas augas non eran só pasado, nin folclore, nin unha postal. Era futuro, ciencia, desenvolvemento sostible e tamén dignidade para un territorio que durante moito tempo foi esquecido. Grazas ao seu traballo incansable, Ourense comenzouse a mirar a sí mesma con orgullo, a situarse no mapa científico, sanitario e académico do termalismo, dentro e fóra de Galicia, dentro e fóra do Estado. E fíxoo sen estridencias, sen protagonismos, sen buscar recoñecementos. Fíxoo pola convicción tranquila de quen sabe que servir ao público é unha forma de ética. Dende o Grupo Municipal Socialista creemos profundamente na memoria democrática, no recoñecemento a quen constituín benestar colectivo dende as institucións públicas, dende a universidade, dende o coñecemento e dende o compromiso social, dende a lealdade e dende o respeto. Por eso vamos a apoiar esta moción e loitaremos para que o máis pronto posible conte con esa rúa o noso pai do termalismo. Gracias. Hablaré yo en este tema. Cuando fue el tema este de la medalla de oro que le dimos al liceo, pues esos días estuvo en España la hija del doctor Míguez, que es el doctor que tratamos en esta moción. Y entonces la hija me propuso este tema, ¿no? Y le dije que nosotros teníamos la idea de actualizar el Rubeiro, aparte de que efectivamente tenemos que hacer una actualización e incorporar más nombres femeninos, pues también habíamos dicho un tema que habíamos también comunicado, creo que a través de las redes sociales, que algunas calles de Orense merecerían, yo creo que algunos cambios, porque hay calles tremendamente importantes que la gente todavía no las conoce, ¿no? Es decir, es increíble, pero posiblemente la mitad de los orensanos no sabe dónde está la calle Pardo de Cela, ni Xesús Pousa, cuando son calles vitales, ¿no? Entonces, si bien es cierto que no están realmente, estamos honrando a ciertas personas, pero en cierto modo realmente no lo estamos consiguiendo, porque ya digo, la mayoría de la gente no sabe ni quién es Pardo de Cela, ni Xesús Pousa, ni realmente dónde están esas calles, ¿no? Entonces yo creo que necesitamos una reconfiguración, necesitamos hacer algo en ese sentido y hay que cambiar el Rubeiro. Y no que estoy diciendo esto que haya que quitar el nombre de Pardo de Cela y Xesús Pousa, pero sí que se puede darle nombre ese a otra calle y poner nombres que sean mucho más memorizables o que sea. Hay calles, por ejemplo, que son nombres que aunque mucha gente no sabe quién es la persona, no sabe nada de su vida, sí que la calle la conoce perfectamente, porque ya lleva muchísimas décadas, pero otros realmente no. Y bueno, no sé hasta qué punto hay que pagar el precio de esperar ver a décadas a que la calle sea famosa. Bueno, el caso es que esta persona, Alejandra Juno, me dijo de si le podíamos poner a su padre pues una calle. Y le dije yo, pues hombre, sí, Podríamos poner una calle, a lo mejor una plaza, pero yo creo que cualifica para que esta persona tenga una calle, ¿no? Entonces, un asesor nuestro le dijo a Alejandra Juno, es muy importante, no sé por qué le dijo eso, que hables con la oposición porque ellos son los que lo pueden frenar y tiene que llevar consenso de todos, pero realmente no es así, yo creo que con la mayoría absoluta llega, con la mayoría llega, ¿no? Pero es fundamental, le dijo a Alejandra Juno, que hables con la oposición de este tema. Entonces se dirigió al Partido Popular, además creo que en el mismo liceo, y le propuso el tema al Partido Popular, y el Partido Popular creo que dijo en el momento que sí, hablaba allí con Santalices, creo que Santalices conocía al difunto doctor Míguez, y le dijeron que sí, no hay ningún problema, no sé si habló también con el BNG y con el PSOE, ¿no? No habló con el BNG. Bueno, pues solamente se dirigió al Partido Popular y le dijimos nosotros, pues mira, hablad con la oposición. Y se dirigieron, ¿con el PSOE también? Sí, vale. Pues habló también con el PSOE, ¿no? Vale, pues nada, pues no hay ningún problema, te habla con el PP, habla con el PSOE, tal, vale, no hay problema. Y como suele decir, y está aquí, que el otro día de repente vemos que el PP presenta una moción sobre este tema. Hombre, nos quedamos un poco de piedra. Nos quedamos de piedra por dos cosas. Número uno, porque coño, que pocas ideas tienes, que tienes que andar cogiendo, copiando temas que te dicen y que realmente no son exclusivos ni porque se le haya ocurrido al Partido Popular. Y número dos, qué feo queda, ¿no? Que algo que se supone que lo tenemos que llevar entre la mano de todos y que realmente la idea partió de la hija, nos lo dijo nosotros, nosotros le dijimos que sí, le dijimos vete a hablar con el Partido Popular y de repente el PP presenta una moción, para luego decir esta idea es nuestra y además está acreditado, ahí tiene la moción, está acreditado, fue nosotros que presentamos. Me parece un detalle feo, feo por deslealtad y luego criticable porque demuestra que no tenéis muchas ideas, ¿no? Entonces, es lo que tengo que decir en este sentido. Vamos, nosotros por supuesto vamos a apoyar este tema, pero me parece un detalle feo, nada más. Vamos ya con la segunda ronda, por favor. Partido Popular cuando quiera. A min o que me parece non feo, sino bastante rastrero é que vostede faga semellantes comentarios nesta moción. De calquera xeito, agradecer tanto ao Bloque Nacionalista Galego como ao Partido Socialista o apoio nesta moción na que, por suposto, creo que estamos todos de acordo, presente que na presente. Vostedes non, vamos, só faltaría que votaran en contra. Non lle viría nada ben a vostede, señor alcalde. O único que vou usar un momentiño na miña segunda intervención é para reiterar a importancia desta moción na que estamos todos de acordo, non só para reivindicar a figura do doutor Rodríguez Míguez, para reivindicar a importancia do termalismo para Ourense e para reivindicar a todas as persoas que loitan nesta cidade polo termalismo. Gustaríame tamén mencionar a unha persoa que é compañeira nosa, compañeira do Partido Popular, a que lle teño un afecto, lle temos un afecto personal moi importante, que é a nosa compañeira Marita Souto, que creo que tamén a coñecen todos vostedes, doutora en Ciencias Químicas, unha persoa que ademais é un referente internacional tamén na hidroloxía médica e no termalismo científico, que dedicou e dedica a súa carreira sempre ao estudio das augas termais e mineromedicinais, especialmente na provincia de Ourense, impulsando o seu recoñecemento pois tamén como recurso terapéutico e patrimonial, e sirva tamén esta moción como recoñecemento á súa labor. O doutor Rodríguez Míguez, desgraciadamente, non está entre nós, adicarlle esta rúa creo que é algo pois suficientemente relevante, pero, repito, estamos facendo un recoñecemento á importancia que ten o termalismo para a cidade de Ourense. Grazas. BNG, que se ara? Sí. Nada, simplemente decir que co BNG non se puxo en contacto ninguén. Nós, evidentemente, valoramos a relevancia da figura que hoxe se trae a aprobación neste pleno, pero tamén, bueno, á hora de valorar o papel. que colectivos e persoas a título individual están facer en relación co termalismo relacionado coa saúde, pois tamén me gustaría destacar o importante papel que desde o Colexio de Enfermería se está a xogar xa desde hai moito tempo en relación coa investigación dos beneficios da saúde en relación co termalismo. Por favor, PSOE. Olaya. Olaya. Simplemente añadir que por o nome do doutor Míguez a unha rúa non é un xesto simbólico baleiro. É unha maneira de dicirlle ás xeracións futuras que esta cidade honra a quen a cuidou, que Ourense non esquece a quen traballou por unha sanidade pública forte, polo recoñecemento compartido e por un desenvolvemento vencellado ao territorio e ás persoas, a quen amosou o seu compromiso coa provincia e coa cidade de Ourense, asumindo como propio o seu progreso sanitario e a valorización do seu patrimonio termal. Dicía que hoxe non falamos só dunha rúa, falamos de valores, de saúde pública, de ciencia, de cooperación, de compromiso, falamos de Ourense. <clears throat> E dende esta ollada, dende esa coherencia, dende o respeto institucional, o PSOE vai a votar a favor, porque recoñecer a quen tanto deu por esta cidade é sinxelamente un acto de xustiza. Grazas. Bueno, pues nada más. Yo ya he dicho lo que tenía que decir y en aras de en esta moción que es todo consenso y buen ambiente, pues en aras de embarrar un poco el tema, lo que quisiera decir es que no solo el Partido Popular demuestra no tener ideas propias, sino que el BNG también, porque ya estaba mirando la campaña 2027 y ya la primera cosa que anuncian es soterrar a Avenida Otero Pedrayo, que mira que non levamos xa décadas reclamando todos os partidos que se soterre Otero Pedrayo, non teñen outra idea. Despois foi o Partido Socialista o que semana despois tamén dixo que había que soterrar Otero Pedrayo, pero cando estaban no bipartito non fixeron nada por facelo na Xunta de Galicia. Me hace gracia a mí el señor Seara, que hoy viene del hombre sándwich, con estadio novo xa por delante y por detrás. Y también lo que decía antes, incluso, bueno, en la moción pues ya le contestó Aníbal, pero me hace gracia, me recuerdo también que el tema de una ciudad deportiva en el Couto había sido nuestra primera idea en el año 2015, está en el programa electoral de Democracia Ourensana en el año 2015. Lo que quiero decir es que no tienen ideas originales de cero, señor Seara. Pero bueno, hay que luchar. Y luego lo que me decían antes, no se olvide, que dijeron ustedes, me mandan aquí un detalle sobre... ¿eh? No hay ninguna hemeroteca que diga eso, estás mintiendo, ¿no? Mira, No, estoy mirando aquí que lo que sí que ponen las hemerotecas es lo que antes negasteis. Antes negasteis que nunca nadie del bloque fue condenado y, hombre, recuerda, por ejemplo, sin ir más, el señor Carballido no fue condenado por prevaricación, por inhabilitación. ¿Eh? No está, no. Bueno, lo mandan aquí, bueno. Entonces, de la hemeroteca está mal. Bueno, venga. Bueno, pero se trata, tenía que embarrar el debate. Pero sí, está en la hemeroteca, pero bueno. Bueno, pues nada más. Sí. Ustedes gobernaron en la Xunta 2005-2009. Non fixeron nada, por Ourense. Bueno, pues nada, vamos a votar. ¿Votos a favor? Unanimidad. Pues mociones de urgencia no hay nada y simplemente ahora vamos a hacer ya ruegos y preguntas antes de levantar la sesión, si les parece, vale. Bueno, pues nada más. BNG. Por favor, Erea Blanco. Recentemente asistimos á sinatura do convenio entre a Xunta e o Concello para pór en marcha o que chaman o Plan Piloto de Refuxio Climático na avenida Otero Pedrayo. E a nós chámanos a atención como é posible que estando todas as forzas políticas a favor do soterramento, pois Partido Popular e Democracia Ourensana decidan malgastar cartos en proxectos que teñen dubidosa viabilidade. Entón, preguntámonos por que razón asinou vostede ese convenio e non reclama o soterramento da avenida Otero Pedrayo. Bueno, pues básicamente tiene que ver con manzanas traigo, que te ven unha cousa con outra. O sea, vamos a ver, el hecho de que la Xunta de Galicia nos dé una limosna, realmente es una limosna, 300 y pico mil euros, y nos plante unos árboles en unas zonas verdes, Non obstaculiza ni impide que se pueda soterrar Otero Pedrayo e, desde luego, non ten nada que ver. Non se quere dicir algo el ingeniero. Explícale, por favor. Explícale que non saben. No, básicamente la plantación de árboles en la margen derecha en el carril de servicio de Otero Pedrayo es compatible con que se pudiese hacer un futuro soterramiento, nada más. Sí, pregunta número 2. Na Escola Municipal de Música levan tempo sen cubrirse as baixas do profesorado, pese a que se sabía das mesmas con bastante antelación, como por exemplo é o caso do profe de batería que informou antes do Nadal que marchaba, e as clases de linguaxe musical das que soamente se están a impartir unha das 5 que existen. Entón, a pregunta é por que motivo non se están cubrindo as baixas na Escola Municipal de Música que permita ás usuarias seguir co normal desenvolvemento das clases. Contesta Tamara, por favor. No caso do profesor de percusión xa está solicitada para cubrir esa praza dende que se constatou a baixa do anterior profesor. Muy bien. Tercera pregunta, por favor, Benega. Está previsto levar a cabo algún tipo de reestruturación ou reorganización dos centros cívicos e, de ser así, en que vai consistir? Tamara? Noa? Tú? Pois sí, sí. No tengo constancia de ninguna reestruturación del servicio todavía. No vamos a cambiar nada. Se le intentará avisar con antelación suficiente. Se intentará avisar como con la antelación de los yanquis cuando fueron a por Maduro. Por favor, la 4. Ah, sí. Con respecto ao PXOM, como van pasando os meses, en teoría eso iba a estar para xa, a pregunta concreta é se nos pode informar de cal é a situación a día de hoxe, da aprobación definitiva. Sí, Fran, por favor. El equipo redactor está trabajando en las correcciones que nos pidieron la Xunta. En cuanto esté el documento listo para mandar, pues se enviará a la Xunta de vuelta. Sí, 5. Bueno, imos ahora ca Avenida de Portugal, unha obra que efectivamente é complexa, pero os prazos en principio deberían estar xa a punto de rematarse. Hai algún tramo que aínda non está comezado, curiosamente, non? Entón, gustaríanos saber tamén a que se debe, primeiro, a baixa actividade que hai de execución en algúns tramos e cando está previsto a finalización de toda a obra. Moi bien, pois le contesta Fran. Pues de momento estamos sobre el plazo previsto y la ejecución va sobre, en principio no hay grandes retrasos. Ahora puede que haya alguna afectación ahora con este mes de diciembre, pero en principio vamos más o menos sobre plazo, sí. Y última pregunta del BNG, por favor. Un rogo, xa que na recentemente estreada senda peonil, na zona de paso polas Burgas, no treito que transcorre debaixo da ponte que comunica a traseira da Praza de Abastos con Carriarico, non hai ningunha iluminación e, polo tanto, agora, xustamente no inverno, cando oscurece, que é unha zona con moi pouca visibilidade, e ao coincidir xusto debaixo da ponte, pois provoca inquedanza entre a xente que por alí camiña. Entón, o que lle rogamos é que se fagan as xestións ca Xunta ou que, de motu propio, o Concello dote de luz este pequeno treito da senda, non? Bueno, tomamos nota. ¿Quieres dicir algo, Fran? No. Muy bien. Gracias. Partido Socialista, por favor. Un segundiño. Cristina, cuando quieras. Vou facer eu todas as preguntas e un rogo final, vale? Solicitamos en primeiro lugar información sobre a nova localización do parque canino en Barrocas e a confirmación de que a Xunta mantén o financiamento. La Xunta dice que mantiene el financiamiento y nos han dicho desde varios, incluso el mismo el colegio Barroso nos dijo de varias parcelas, que estamos mirando si son compatibles o no, y ahora en urbanismo tendremos que decidir a ver si lo hacemos en el propio barrio o no. Pero bueno, me llama la atención una cosa, ¿no? Que desde que se hizo esa obra, muchísima gente en Barrocanes, eso es solamente una curiosidad, no tontería, ¿eh? Muchísima gente nos dijo que no quería el parque canino en esa ubicación concreta, pero muchísima gente, y nadie a favor, nadie nos dijo que lo quería allí. Casi todos eran que no lo querían allí, ¿no? Y cuando lo anunciamos en redes sociales, todos los comentarios era de que lo querían allí. O sea que realmente es increíble el sesgo que hay. en un bando a otro. Está claro que es muchísimo más fiable la información de los vecinos de Barrocanes que los comentarios de redes sociales. Por eso lo que quiero decir es, en este caso, es las redes sociales, que parece que no tienen nada que ver con la realidad, porque el 100% era de comentarios de que querían el parque allí. Bueno, cuando quieras, por favor. Segunda. Sí. Cando se vai colocar a estatua de Carlos Casares de Buciños diante da Sala Valente despois de anos agardando? Pois primeiro hai que pagala, entón... Era o que iba a preguntar. Primeiro hai que pagala, estamos neso. Vale. Bueno. Ten previsto o grupo de goberno algunha actividade ou acto para conmemorar o ano oteriano adicado a Otero Pedrayo? Pois creo que non, porque xa a Xunta de Galicia fai dabondo nese tema. Xa, pero bueno, é un ourensán ilustre, eu coido que sería bueno, pero, a ver, nós creemos que... Xa. Xa. Bueno, é unha pena. El mirador de quen é? De Vicente Risco ou Otero Pedrayo? É unha pena. A ver, nós creemos que máis alá de certos actos simbólicos que xa che digo, que moitas veces se perden e que realmente porque creemos que a Xunta fai dabondo, creo que nós o paso que damos neste ano, se se pode facer, de Otero Pedrayo, é facer o mirador que queremos facer ao lado da casa de Otero Pedrayo, que é un mirador tremendo para o que é toda a zona de Santa Cruz, e é realmente o que vamos a acometer, é un mirador que anda sobre 40.000 máis IVA, creo que costa, non? E nosotros creemos que eso sí que realmente é un acto de honra importante. Ben. O 4? Sí. Hai entidades do terceiro sector na cidade que aínda van cobrar no 2026 a subvención que lle correspondía do 2022 por parte do Concello de Ourense, ao quedarse escaso o presuposto que tiña proxectado para elo. Cando cobrarán os dos anos posteriores as asociacións que tamén cumprían cos requisitos? Idea, cuanto antes, que non tengo ni idea. Cuanto antes. Non te podo dicir nada máis. La 5? Nada, por último, a última, non temos un rogo, e é que a Orquesta do Conservatorio de Música clasificouse para a final nacional do primeiro concurso de orquestras de conservatorios que terá lugar o 18 de abril, se mal non recordamos. Polo tanto, rogamos que se organice unha recepción institucional máis alá do resultado e que se convide os grupos da oposición. Sí, pero... Para telos en conta. Sí, que los convidemos aquí a venir. Sí. Bueno, vale. Pues tomamos nota de eso, vale. A quien que compete a educación, ¿no? A Tamara. Muy bien. Partido Popular, por favor. Sí, señor Javier Rodríguez Nova. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Un ruego. Mire, estuve este fin de semana allí para comprobarlo, porque me lo había comentado algún vecino. Yo sabe que vivo cerca del baño de Outeiro, que está en posesión del Ayuntamiento de Ourense, el edificio que diseñó Gulías o tal, y que somos nosotros los responsables de ese edificio porque fue expropiado en su día por el ayuntamiento, e independientemente de la sentencia judicial que no se ejecutó, tenemos nosotros la posesión. Han entrado ocupas en ese espacio. ¿En su casa no? No, en mi casa no, en el balneario de Outeiro. Vale. No, todavía no lo he invitado a mi casa, señor alcalde, para que me la ocupe. Entonces, me refiero, aún encima estos ocupas están generando actos vandálicos por la zona del Progreso, en vehículos, robos o tal. Entonces, sabe usted, y si no lo sabe, se lo digo yo, que hace tiempo incluso ese edificio sufrió un acto vandálico que desapareció una de las bañeras que son insustituibles. Entonces, solo ya por la protección, por el hecho de que ese edificio es un edificio emblemático, modernista, que está en posesión del ayuntamiento, yo creo que deberíamos actuar lo antes posible para desalojar a la gente que hay ahí. Rompieron la cadena de la última puerta, la que está allí en el patio al fondo del todo, y han entrado y se han posesionado, ¿no? Y le pido que si por favor puede actuar cuanto antes, mucho mejor. Muchas gracias. ¿Algo más del Partido Popular? Sí. Noelia, por favor. Bueno, no sabemos si, desconocemos si va a haber una reestructuración en los centros cívicos, pero lo que sí sabemos, aparte por una junta de gobierno, es que las actividades dirigidas a niños y a mayores y los programas de envejecimiento activo y la gestión de los centros cívicos ha pasado de estar en servicios sociales a la Concejalía de Participación Ciudadana. Y lo que queríamos saber es a qué obedece ese cambio y si esa decisión pues va a tener alguna repercusión en los trabajadores, a corto, a medio o a largo plazo. No, básicamente que entendimos que era una mejor optimización por el tema de que la concejalía que llevaba participación ciudadana, pues también que llevara el centro cívico, nada más. La 3, por favor. En el Partido Popular también había solicitado ahí atrás una actuación por parte del Concello, una casa en ruinas que hay en la Rampa Zaragoza, que está en una situación totalmente insalubre y por la que muy cerca suben niños a un colegio y queríamos saber si se ha avanzado algo en ese tema. Sabíamos que se estaba con él, pero queríamos saber si se ha avanzado. No. Sí, estamos en ello, me dice. Ya, pero, alcalde, llevamos en ello 3 meses. 3 meses, sí. Muy bien. Vale. Y por último, un ruego por mi parte, que es que hemos denunciado que en muchas zonas del puente hay años que hay árboles que no se podan y que estamos en el mes de enero, que nos demos un poco de caña y que vayamos a esas zonas y actuemos, que después no lleguemos al mes de marzo y que nos digan que ya no pueden podar. Hagan una revisión de todos los que están sin podar durante años y si no, pídanos a nosotros que le pasamos un listado. Un inventario. Bueno, pues nada, que se levanta la sesión y buen fin de semana. Ah, perdón, quería, señor Pumar, por favor. Sí, es una pregunta. En el anterior mandato se adjudicó el contrato de mantenimiento de zonas verdes. A día de hoy está ya en precario, está caducado. Y me gustaría saber cómo está el nuevo procedimiento, si está ya en marcha, porque según escuché y según pregunté en algunas juntas de área, me parece que se va a ampliar las zonas de mantenimiento, se va a ampliar el número de personas que están trabajando y nos gustaría saber cómo está la previsión a día de hoy. Sí, el concejal delegado. La información es lo que se te comentó en Junta de Área y el estado del pliego es que están acabados a falta de informe jurídico de contratación para salir a licitación. Muy bien, pues nada más, se levanta la sesión. Gracias.